Bueno, bos días a todos e a todas. Imos a dar comezo á sesión ordinaria do Pleno do Concello 23 de 2017. Punto primeiro, aprobación dos borradores das actas ordinarias do 27 do 1 e 20 do 2 de 2017. Abrimos un turno de intervención, se hai alguén que teña que opinar algo sobre esta cuestión, se non, danse por aprobadas. E pasamos ao punto número 2, que é unha declaración institucional do Concello de apoio ao manifesto do Día Internacional do Pobo Xitano 2017, que presentou a Fundación Secretaría do Xitano e que fixemos nosa todos os grupos municipais. Por lo tanto, paso a ler esa declaración que di así: o día 8 de abril debería ser un bo día no longo viaxe da humanidade. O 8 de abril celebramos o Día Internacional do Pobo Xitano. É un bo día para facer escala nesa longa viaxe, deterse á beira da historia, escoitar o seu rumor e mirala aos ollos coa coraxe da memoria que vai ao rescate da esperanza. Esa mirada da memoria profunda contanos unha historia dun pobo maltratado, perseguido case sen descanso, sen poder tomar alento, ás veces ata o límite, un medo máis aló do medo, un horror máis aló do horror, como ocorreu no holocausto nazi, do que foron vítimas centos de miles de homes e mulleres, nenos e anciáns, persoas xitanas polo feito de selo. É un bo día para que esa memoria da dor nos sirva para reactivar o tempo presente. Facer balance, miralo tamén ao presente con coraxe aos ollos. Facer as preguntas que un pobo se fai cando está en pé, compartilas con toda a sociedade. Compartilas con fraternidade, solidariamente, pero sen ocultar ou disfrazar a realidade. Comprobar en que medida a atmósfera está contaminada aínda de racismo, como a linguaxe está intoxicada por formas de xenofobia, e como en moitas ocasións a discriminación na práctica únese ao oprobio, a invisibilidade e a desconsideración. E a ignorancia que existe sobre a realidade do pobo xitano e sobre a súa historia e a súa cultura. É a verdadeira causa dos prexuicios que, por desgraza, aínda condicionan a mentalidade de moita xente. O 8 de abril é un bo día para gritar en romanés dosta, que significa xa basta. O pobo xitano é parte sustancial do Estado español, das súas comunidades, cunha pertenza de séculos. É parte constitutiva de Europa. Máis de 12 millóns de persoas que poboan os seus días e as súas noites, que viven e soñan, que coñecen e aman o manuscrito da terra, que son en verdade cidadáns do mundo, que comparten o agasallo da súa cultura, ese patrimonio sublime, ese latexado entrañable da historia íntima da humanidade. Desde 1971, o pobo xitano ten un himno que comeza como un andar. Helen, Helen, andei, andei un longo camiño. É unha bandeira que ten como símbolo a roda dun carro, outra metáfora da vida como un continuo recomenzar. O 8 de abril é un bo día para seguir e recomenzar o camiño. O Día Internacional do Pobo Xitano como un día de compromiso para xitanos e xitanas e para as institucións e a sociedade inteira. Un bo día para acabar coa suspensión das conciencias, un bo día para limpar as miradas de prexuizos, un bo día para limpar a linguaxe de mezquindades, un bo día para por freo cunha democracia efectiva ás injusticias que supoñen unha derrota da humanidade. É un bo día para que os dereitos recoñecidos poidan ser exercidos. Os dereitos do pobo xitano, que son todos e cada un dos dereitos que como cidadáns lles corresponden. Os dereitos están para exercelos, e se un pobo non pode exercelos, é toda a sociedade a que está a ser privada, a que sofre esa sustracción. É inaceptable que se presente como normalidade un decorado de cartón pedra, que se chame realidade a unha pantalla virtual. Se o cai detrás, cando cae o decorado e apágase a pantalla,
é a inclemencia, a maleza social, o prexuízo, a discriminación, o estigma, a mancha da injustiza como un espello que reflite a cegueira de quen non quere vela. O día 8 de abril é un bo día para seguir erguidos o longo camiño andado, dereito a dereito, liberdade a liberdade. Un bo día para comprometerse en superar os obstáculos á educación, facer da escola e de todo o ensino un espazo querido e amable, onde realizarse como persoas e onde sexa respetada a propia identidade. Un bo día para que se deixe de falar de chabolismo en España e cada familia xitana teña un fogar e unha vivenda digna. Un bo día para que se incremente a formación dos traballadores e traballadoras xitanas e se poña en fin a discriminación no emprego. Un bo día para garantir a atención en todos os niveis da sanidade pública. O 8 de abril, Día Internacional do Pobo Xitano, é un bo día para unirnos e compartir a bandeira coa roda da esperanza. Firmado Manuel Rivas. Ben, pasamos logo ao segundo punto, perdón, ao terceiro punto do día, que está xa consensuado previamente, unha declaración institucional. Sí. Sí. Proposición do Grupo Municipal de Benegá de apoio á indicación xeográfica protexida ISP Ribeiras do Morrazo. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión Informativa de Economía e Facenda determinou favorablemente por unanimidade o presente asunto. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Gulías Torreiro. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Presentamos esta moción coa vontade de que se siga votando favorablemente, tal como aconteceu sempre que se trouxo a pleno algunha moción deste tipo. Por facermos un pouquiño de historia, eu creo que a ninguén se lle escapa a importancia deste sector, non só como un sector básico da nosa economía, senón como un sector estratégico para o pobo galego e, por suposto, tamén para o noso concello e outros concellos aos que se refire esta moción. Xa dende fai moito tempo esta corporación unanimemente apoiaba a solicitude de paralización do reparto de dereitos de viñedo e revisión do rexistro vitivinícola, o que facía pensar ou facía reflexionar a Xunta sobre o tratamento que lle estaban dando ao sector neste último tempo. Mais alá tamén se expresou cun acordo desta corporación municipal o apoio ao recoñecemento da ISP, da Indicación Xeográfica Protexida, como unha vía tamén de desenvolvemento do sector e, como non, cun impulso do que este representa no noso concello. Mais estes esforzos que se fixeron dende os concellos, na maior parte deles, en particular dende o Concello de Pontevedra, pois non foi correspondido pola Xunta de Galiza, non? Con un atraso de 3 anos, no 2016, iniciaba este expediente para que fose informado positivamente no Goberno do Estado e máis tarde a aprobación definitiva na Unión Europea. Pero, aínda así, dende este Concello seguimos reclamando que a Xunta tomase as rendas do proceso, que se informase positivamente dende o Goberno do Estado e fixemos algunha campaña tamén coñecida por todos e por todas vós a favor da visibilización, do recoñecemento e da importancia do sector. Destaca neste sentido a campaña Facer País, que mesmo se desenvolveu o ano pasado, ou seguimos insistindo na visibilización da campaña. Sí que é certo que hai que recoñecer a Xunta de Galicia que tras esta iniciativa de presentarmos nos concellos mocións, sabedes que aquí foi un dos primeiros concellos no que rexistramos esta moción para impulsar este proceso e para garantir que os productores e que as produtoras puidesen producir neste ano 2017 baixo a etiquetaxe da ISP. A Xunta de Galicia, a Consellería do Medio Rural, viña de publicar unha orde pola que se concedía a protección nacional transitoria á indicación xeográfica protexida Ribeira
beira do Morrazo. Parécenos positivo que a Xunta, por fin, recoñece a importancia deste sector, pero necesitamos que este compromiso que cumple, como digo, este obxectivo que parece garantido de etiquetar nesta campaña 2017, pero o que reivindicamos é que esta aprobación deixe de ser transitoria. Isto só vai acontecer coa aprobación definitiva por parte da Comisión Europea, por parte da Unión Europea. Para isto, compre que tanto o Goberno do Estado como a Xunta de Galiza presionen para que, por unha vez, os intereses dos galegos e das galegas non sexan moeda de cambio, sexan intereses prioritarios. E, aparte desta aprobación definitiva, tamén demandamos algunhas cuestións que nos parecen imprescindíveis para garantir a continuidade da produción. Estamos falando da actualización do censo vitivinícola, estamos falando da creación de canles de apoio á produción para paliar o abandono dos viñedos, estamos falando da plantación de castes autóctonas tan importantes para conservar o que nos diferencia e o que nos fai único e tamén o que nos fai país, e tamén a creación de adegas de colleteiros, a difusión e o coñecemento. É por iso que pedimos o voto favorável para esta moción, como veo acontecendo con este tema, para poder, dunha vez por todas, que a IXP teña unha aprobación definitiva por parte da Unión Europea e garantir aos produtores e ás produtoras o seu dereito á produción digna. Mais nada. Moitas grazas, señora Bulías. Algunha intervención, señor Rei, ten a palabra. Bo día. Mantemos o voto favorable a esta proposición da Comisión, pero cremos que é preciso facer un pouco de historia e recordar que arredor do ano 2000 a última ampliación territorial da denominación de orixe Rías Baixas alimentou en Pontevedra, Poio, Morrazo, Vilaboa ou Redondela a ilusión de que tamén os nosos concellos puidesen incorporarse a esa denominación. Había aquel ano, no total da zona, unhas 2.000 hectáreas de viña, das que unhas 500 eran de castes autóctonas de primeira calidade, como Albariño, Caíño ou Espadeiro. Porén, a Administración galega deixou pasar esas case 2 décadas sen ningún apuro e iso levou a que se fose perdendo bastante superficie estes anos, en paralelo ao esmorecemento da tradición e o corte de cepas por falta de expectativas. Malia ese atraso, saudamos agora a campaña prol da indicación xeográfica protexida Ribeiras do Morrazo e queremos que compre darlles o noso apoio ás persoas e asociacións de furancheiros, produtores e adegueiros que a impulsan. Foron e son eles os que, fronte á pasibilidade das diversas administracións da Xunta de Galicia, apostaron por conseguir un selo de calidade para a súa produción e máis por conservar e potenciar unha tradición vitivinícola con arraigo entre nós. En cambio, as administracións, maioritariamente gobernadas polo Partido Popular nese período, fixeron que levemos moitos anos perdidos a causa da arbitrariedade política con que se ven xestionando o desenvolvemento da denominación de orixe Rías Baixas. Desde Marea Pontevedra queremos que chegou o momento de salientarmos que no noso concello perdura unha longa tradición vitivinícola. Esa tradición maniféstase na existencia de importantes superficies de viñedo en moitas parroquias, no cultivo e na elaboración de viño de autoabastecemento ou na existencia de alrededor de 20 furanchos. É unha realidade que nos induce a pensar que cun axeitado apoio institucional as viñas poden xogar un papel importante no desenvolvemento económico rural, na conservación da paisaxe e mesmo na prevención de incendios forestais. Xa que logo, cando ao voto a favor da moción, queremos emprazar o Goberno municipal a unha maior implicación e ambición en todo o que ten que ver coa inserción do Concello de Pontevedra na cultura do viño, mesmo sin renunciar a que Pontevedra e a súa contorna poidan ocupar un lugar máis destacado dentro do valor universal do viño galego, no enoturismo, nas rutas enolóxicas ou na maridaxe coa gastronomía. Aspectos todos eles con gran potencial de desenvolvemento no noso municipio. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rei. Señor Iván Puentes, ten a palabra. Moitas gracias, bo día. Simplemente para anunciar o noso voto favorable a prol desta iniciativa que, consideramos que é interesante e relevante tanto para os produtores para poder
asentar un modo de vida e, sobre todo, para tamén xerar actividade económica no ámbito do noso Concello e da nosa comarca. Por lo tanto, todo apoio e o voto favorable. Moitas grazas, señor Moreira, ten a palabra. Grazas, señor presidente. Moi bons días. Ben, efectivamente, como xa fixemos no ano 2014, en 19 de febreiro, apoiando unha proposta para o recoñecemento desta indicación xeográfica protexida, entendemos que esta moción agora chega un pouco tarde. Creo que xa debería de caer porque, como vostede xa recoñeceu, xa o pasado 10 de marzo xa saliu publicada no Diario Oficial de Galicia unha orde da Xunta que recoñece xa a esta denominación, a esta indicación xeográfica coa chamada protección transitoria. É verdade que a Unión Europea ten os seus tempos de tramitación, mentras non se resolva, pois o Goberno galego ten a potestade de concederse esa protección transitoria. Esa protección está xa concedida. Polo tanto, esta moción, no fondo, que ven a retirar un asunto que xa veu este pleno, que foi expresar ese apoio. Se hai que reiteralo, o reiteramos, pero non somos máis de feitos, non de tantas mocións, pero, polo tanto, benvida a seña, imos a dar a noso apoio, e agora o único que falta é agardar o paso definitivo, que é o recoñecemento definitivo por parte da Unión Europea, pero xa o positivo que xa a partir deste ano estáse traballando para que xa a colleita deste ano se poda comercializar. E creo que xa é unha boa nova que é posible gracias a esta protección transitoria que xa ten sido concedida. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Señora Gulías, brevemente. Máis nada que agradecer o apoio dos grupos que así o manifestaron, tamén foi así na comisión. Simplemente dicirlle ao señor Moreira que eu creo que a moción, na súa parte resolutiva, como ben puido de ler, fai referencia expresa ao apoio por parte tanto da Xunta de Galiza como do Goberno do Estado español para acelerar os trámites e o que é transitorio se convirta nunha realidade. E vostede, que acaba de recoñecer que son homes e mulleres de feitos, agardo que o feito, neste caso, sexa máis breve co anterior, porque lle recordo, e así está tamén na parte da exposición de motivos da moción, que tiveron que pasar máis de 3 anos para que a Xunta se puxera a tirar da IEXP, porque durante este tempo os concellos fomos os que fomos tirando do carro. Entón, agardamos que os feitos sexan unha realidade e non mera retórica como nos ten acostumado o Partido Popular. Temos o asunto a votación. Votos en contra da proposición, ningún. Abstencións, ningún. Votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Punto número 4. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular solicitando a reparación de danos e realización de melloras no Parque Amalia Álvarez. O señor secretario ten a palabra para ler o dictamen da comisión. A Comisión de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servizos, na súa sesión de 14 deste mes, ditaminou favorablemente a iniciativa coa abstención do representante de Marea Pontevedra. Moitas grazas, señor secretario. Señor Abeigón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Buenos días, señoras y señores concejales, compañeros de esta corporación, funcionarios del Ayuntamiento, medios de comunicación y, como no, a todos los asistentes al pleno de hoy. La moción que nuestro grupo trae hoy al pleno lleva por título Reparación de daños y realización de mejoras en el Parque Amalia Álvarez. Y es resultado de atender a la petición que los vecinos del entorno nos han hecho llegar. Para ser más precisos, de las calles Filgueira Valverde, Poza dos Canos, Joaquín Costa 12 de Novembro y de la travesía de Airiña. En la conocida como Unidad de Actuación 18, que es frecuentada especialmente por niños y personas mayores que lo utilizan como espacio de esparcimiento y recreo desde hace poco más de un año que fue inaugurado por el señor alcalde. Cuando explicamos esta moción a los medios de comunicación in situ, un periodista me preguntó si los desperfectos que denunciábamos obedecían a la falta de mantenimiento o podían deberse a acciones vandálicas. Mi respuesta fue que las deficiencias del parque no se le pueden achacar únicamente a la falta de mantenimiento. Es posible que el temporal sufrido en aquellas fechas haya afectado,
por ejemplo, pues el estado de los árboles. Y por otro lado, también le respondí que es posible que exista algún desperfecto causado por algún que otro salvaje suelto que no respeta nada. Pero un buen mantenimiento del parque es indudable que incidiría positivamente en que el estado de conservación del Parque Amalia Álvarez fuese mejor y este no se hace. Para terminar y comentar tras la correspondiente visita que hicimos al parque, los desperfectos, las quejas y las carencias son: hay bancos totalmente destrozados y otros con maderas sueltas y rotas. A causa del temporal pasado, como dije, hay unos árboles centrales que permanecen casi tumbados, zonas verdes ajardinadas del perímetro descuidadas y sucias. La barandilla pasamanos se encontraba rota y con puntos de anclaje en mal estado, ya la han reparado, quedó perfectamente reparada. En diferentes partes del parque no hay, por no decir en casi toda su totalidad, es fácil encontrarse excrementos de perros, en algún momento parece un campo de minas. Se reclama que en un extremo del parque se instale una valla de madera de las que los fabricantes denominan pipicán para uso de los perros. Y, por último, también se solicita una zona de carga y descarga en la calle Filgueira Valverde y la instalación de algún parque de juego infantil. Por lo que elevamos al Pleno para su debate y aprobación la propuesta de que la Junta de Gobierno ordene el arreglo inmediato de estas deficiencias y proceda a realizar las mejoras que reclaman los vecinos de la zona. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Abeigón. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. Estamos de acordo coa maioría dos puntos que aquí expuseron, pero con respecto aos pipicáns, consideramos que para que sexan funcionais hai dous aspectos que cremos que se deben cumprir. Por unha banda, que existan usuarios que fagan usos deses espazos e, por outra, que teñan un mantemento perfecto. En Pontevedra se existiron eses espazos. Entón, nos preguntamos, deixaron de existir porque non se facía uso deles? Había un mantemento axeitado deses pipicáns? Nesta cidade pode que sexan necesarios. Habería que ter unha localización axeitada e, sobre todo, un mantemento exquisito para evitar o malestar da veciñanza. Imos votar a favor porque estamos de acordo coas propostas, pero, por favor, sexan moi rigurosos coa planificación, ubicación e mantemento destes pipicáns. Moitas grazas. Grazas, señora Moreira. Señora da Silva Méndez, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Iba a ser moi breve, e máis, tiña pensado non intervir e simplemente agradecerlle o rogo presentado nesta moción e manter o voto de votación da comisión, pero como en varias ocasións fixo vostede referencia ao respecto, respecto merece a memoria das persoas. E Amalia Álvarez foi unha persoa que dedicou toda a súa vida a este país, que fixo un traballo que é un exemplo de dignidade, e non hai dereito a que se traia unha moción facendo referencia a un parque que leva o seu nome en español. Un mínimo de respeto, esta moción debería estar en galego, por todo o que significa a memoria da María Álvarez. Mantemos o voto favorable á comisión e tomamos nota do rogo, como lle decía. Señora Abeigón, ten a palabra. Bueno, en primer lugar, quiero reivindicar mi derecho a poder expresarme en castellano, porque estamos en una... Bueno, en cualquier caso, repito, yo respeto que ustedes se manifiesten en el idioma que quieran y les ruego el mismo respeto para mí. Lo único que ustedes me podían alegar respecto a esta moción es que se presentase por la vía de ruego. Es lo único que yo le encuentro cierta coherencia. Y no lo hice porque el 30 de mayo del 2016, este concejal que les está hablando presentó un ruego en representación del Ayuntamiento en el Consejo Escolar del que formo parte, del Colegio Manuel Vidal Portela, para que atiendan unas peticiones en el citado Consejo Escolar, y la respuesta del señor alcalde fue: tomo nota, solución ninguna. El 1 de julio del 2016 presenté otro ruego para que atiendan y den solución al ruego que presenté en el pleno anterior, y la respuesta del alcalde fue: tomo nota, solución ninguna. El 29 de agosto del 2016 volví nuevamente a presentar otro ruego para la necesidad que tienen los vecinos del entorno de Tafisa para que se adecenten dichos terrenos, y la respuesta del alcalde fue: tomo nota, solución ninguna. El 29 de septiembre del 2016 volví a presentar otro ruego para que se ejecuten los acuerdos plenarios tras el caos que se vivió en el pabellón de deportes por las escuelas deportivas. La respuesta del alcalde fue: tomo nota,
solución ninguna. 27 de enero, lo mismo, tomo nota, solución ninguna. Y el 20 de febrero de 2017, tomo nota, fue la respuesta del alcalde, y solución ninguna. Si me lo permite el señor secretario, yo sugiero que en la próxima convocatoria del Pleno este punto se titule «Ruegos, tomo nota». Miren, ustedes el día 10 de febrero del año pasado, coincidiendo con el 110 aniversario del nacimiento de Amalia Álvarez Gallego, han recibido un homenaje en la ciudad en la que vivió, se dio un homenaje en la ciudad en la que vivió y murió en el año 2001 doña Amalia, donde han decidido dedicarle un parque a su memoria, a la viuda de don Alexandre Bóveda, y durante el homenaje instalaron una placa con su biografía. Hasta aquí todo muy bien. Pero es que además se plantaron varios magnolios, que es uno de los árboles favoritos de doña Amalia, y se celebró un recital de música y poesía. Y ¿saben lo que les digo? Que el poema es ver cómo está un año después el estado de conservación del parque, porque ni una mano de barniz le han dado al mobiliario allí presente. Y los árboles favoritos de doña Amalia están como están, es decir, de pena, y este sí que realmente es un poema. Las obras, cuando se hacen, hay que prever que requieren mantenimiento y que requieren personal. En este caso, el personal no es necesario, pero el mantenimiento sí. Y, concretamente, no estaría por demás que también se aleccionara a alguno de los dueños de los perros que allí acuden. Esto no se le puede alegar o achacar al Gobierno, pero sí es cierto que el Gobierno podría dar la orden a la policía local para que de alguna forma hubiera mayor vigilancia, y seguramente alguno de los dueños, cuando fuese sancionado, probablemente recogiese los excrementos de los perros. En cualquier caso, ya para terminar, decir que esta moción que el Grupo Popular trae al Pleno, independientemente de que la apoyen o no, que en este caso han dicho que sí, pero siempre poniendo alguna observación, ha servido para que subsanen las deficiencias que allí los vecinos demandan. Y prueba de ello es que aquí tengo dos recortes de periódico, uno del diario Pontevedra, de fecha del 15 de marzo, donde el señor Bará reconoce la necesidad de actuación ahí, avanzando que su departamento tramita una mejora para la plaza como pedía el PP. Y después también tengo otro de La Voz de Galicia, donde se va a intentar mejorar las medianeras y las fachadas de dicho parque. Bueno, les recuerdo que tanto el señor alcalde como la señora concejala de Bienestar, doña Carmen Fouces, destacaron en esa inauguración, y leo textualmente: o único que garantiza é que non se caiga no esquecemento. Esquecer, no se preocupen, que los vecinos no se van a esquecer de que el parque está en un mal estado y que tienen que arreglarlo de forma inmediata. Esto es todo. Muchas gracias. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta ningún, abstencións ningunha, votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e presentes na sala. Pasamos ao punto número 5. Proposición do Grupo Municipal de PSOE en relación á construción dun campo de fútbol de herba sintética na parroquia de Salcedo. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural deste mes ditaminou desfavorablemente a presente proposición cos votos a favor dos representantes do PP cos votos en contra dos representantes do Grupo Popular e do Grupo do BNG e os votos favorables de Ciudadanos, PSDG, PSOE e a abstención de María Pontevedra. Moitas grazas, señor secretario. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todas e a todos. A necesidade de un campo de herba sintética na zona sur da cidade é algo indiscutible, que está asumido por todos e por todas. E sobre eso vense traballando xa dende o pasado mandato. A opción que se barallaba e que parecía razonable dentro da súa dificultade, porque estaba conformada por terreos de carácter privado, era a de construir o campo nas inmediacións onde está hoxe o Colexio de Cabanas e o Pabillón. Xa digo, non era tarea fácil, porque os terrenos son de titularidade privada e, ademais, hai un número importante de propietarios, polo que poñeros de acordo sempre é un problema, non? É complicado. Íase avanzando nesta alternativa cando, nos traballos para realizar os informes arqueolóxicos, apareceu un petróglifo
O que evidentemente fai que haxa que desbotar esta opción e comenzar a pensar en outras. En este senso, o Goberno municipal indicou ou anunciou que se está barallando a posibilidade de construir ese campo de fútbol no sitio onde está o existente hoxe en día, no Casal. Aos socialistas eso parecenos unha opción, pero non nos parece a mellor opción. Hai que entender que a necesidade de un campo de fútbol non se circunscribe á necesidade de que haxa un campo de fútbol para a parroquia, senón que é un campo de fútbol para uso por parte de todos os cidadáns do Concello. Si se vai a investir no entorno de 1 millón de euros nunha infraestructura, non será para a utilización privativa por parte dun clube, senón para ofrecer unhas instalacións aos clubes da cidade e do Concello e liberar da presión aos máis que saturados campos da Xunqueira. Por lo tanto, a ubicación onde se coloque o campo é importante no sentido de que debe ter un bo acceso e debe estar o máis centrada posible tanto na parroquia e tamén o máis cercana posible ao casco urbano, de onde parten a maioría dos rapaces e das rapazas que practican fútbol. Estas premisas se cumprían nos terrenos de Cabanas, pero non nos cumpre o terreno do Casal. Está alonxado do centro da parroquia e do propio casco urbano. O acceso, con non ser malo, tampouco é unha maravilla, se ten que soportar o tránsito diario dos vehículos dos pais e das nais dos rapaces e das rapazas que poden xogar ali dos diferentes equipos. E está nun sitio illado, o que favorece a actuación dos amigos do Valleo, tal como xa ven ocurrindo con certa normalidade, desgraciadamente, agora. Os socialistas propoñemos outra solución, que non é nova, porque xa se barallou no seu momento. E máis, en realidade, foi a primeira opción que se barallou. Como decimos na moción, hai uns terreos da Diputación que están cedidos á misión biolóxica e que esta non utiliza e que poderían cumprir esta función. Están situados no lugar do Cruceiro, a escasos 300 metros do centro social e moi cerca tanto do colexio como do pabillón. Estes terreos, como xa dixen, se barallaron no seu momento como alternativa e incluso a Deputación chegou a presentar unha proposta de campo de fútbol. E dende o propio Concello se solicitaron informes acerca da idoneidade urbanística que foron favorables. E o certo é que cando parecía que se podía chegar a un acordo para sacar adiante este campo, o anterior presidente da Deputación retirou a oferta e foi nese momento cando se decidiu avanzar na opción de facelo en Cabanas. Pero a posibilidade existía e existe. Basta con retomar os contactos coa Deputación, agora moito máis proclive a chegar a acordos co Concello, afortunadamente, e basta con retomar o anteproxecto que xa existía. Esta ubicación só ten ventaxas con respecto á proposta polo Goberno. Está centralidade na parroquia, proximidade ao casco urbán, fáciles accesos e unha Diputación disposta a colaborar. Se facemos as cousas ben, a finais deste ano poderíamos estar vendo avances neste sentido. Por iso pedimos o voto favorable e animamos ao Goberno a poñerse a traballar nesta opción. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Señora Moreira, ten a palabra. Grazas. A localización que propón o PSOE no Cruceiro está prevista no planeamento urbanístico sendo zona de equipamento. Nesta parte máis central pode ser máis útil e ter un maior uso. Por estar máis próximo para a veciñanza, isto tamén redundará na súa conservación. A idea de facelo en Cabanas descartouse pola existencia de petroglifos. Mais é importante e fundamental que se sexa consecuente co gasto, e non compartimos que se gaste 1 millón de euros en campos de herba sintética. Debe haber unha racionalización da inversión deste tipo de instalacións. Precisamos ter un estudo xeral de necesidades e mantementos destes equipamentos deportivos, xa que teñen un custe elevado, non só na súa instalación, senón tamén na súa conservación. Hai unha excesiva inversión puntual e sen planificación, cando existen outras prioridades, como son as familias sen servicios básicos, o abastecamento de auga, o transporte público e para cubrir necesidades de alimentación, pago de vivenda, vestimenta
en servicios sociais que redundarían no beneficio de toda a cidadanía. Nos preguntamos se hai algún virus nesta Deputación Provincial, xa que todos os que entran por ali lles entra a febre da herba sintética. Nos imos abster. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Abeigón, ten a palabra. Gracias de nuevo, señor alcalde. En el pleno del mes pasado, señor Fernández, don Agustín, he de confesarle que me quedé decepcionado al comprobar que únicamente Ciudadanos y el Partido Popular votábamos a favor de regularizar la situación del pabellón de deportes de Salcedo con la Sociedad Cultural Deportiva de Salcedo. Cuando vi su moción me di cuenta de que el trabajo que habíamos realizado no había resultado en vano, pues al menos conseguimos que usted tuviera remordimientos de conciencia por no apoyarla y eso nos trae a esta moción hoy para resarcir el daño que ha causado con su voto en contra a los vecinos de la parroquia de Salcedo a la cual usted pertenece. Su moción, señor Fernández, don Agustín, y se lo digo sin absoluta ironía, tiene algo bueno y es el de reconocer la necesidad de construir un campo de fútbol en la citada parroquia. Lo que sucede, señor Fernández, es que la ubicación de su propuesta no coincide con la de los vecinos, porque consultados estos nos han trasladado que la mejor ubicación es en Cabanas, al lado del colegio, del pabellón, por las sinergias que se puedan crear entre los tres centros, siendo esta ubicación, la de Cabanas, una petición muy demandada y muy necesitada por los vecinos. Por lo que, dado que su propuesta no coincide con el interés público y social y la demanda de los vecinos de la parroquia de Salcedo, lamentablemente nos vemos obligados a votarla en contra. Grazas, señora Begón. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Estou aquí un pouco sorprendido, abrallado incluso, diría, porque a proposta do PP agora é a que defende o PSOE, e o PP non a quere, pero si o PSOE. Bueno, a verdade é que non se entende isto moi ben. Eu prefería que fósemos un pouco máis serios. Ben está que agora o Partido Socialista faga propostas e demostre este interese para que o Concello dote as parroquias e o Concello inteiro desta instalación deportiva. Incluso parecenos ben que adapten os feitos a unha especie de realidade paralela. Esquezan, por exemplo, os máis de 12 anos que a Sociedade Cultural e Deportiva de Salcedo leva traballando para que o campo de fútbol se ubique en Cabanas. Ou esquezan algúns feitos importantes como as súas emendas ao orzamento, a emenda 4 e a emenda 12, que sumadas propuñan retirar 1.400.000 euros de instalacións deportivas que, digo eu, que de terse aprobado, a ver como levábamos a cabo esta proposta. Incluso, alá vostedes, ou ben está, ou que vostedes queiran, con que agora fagan súa esta proposta de que o Concello se meta a facer o campo en Cabanas, cando, no seu momento, a proposta do Partido Socialista foi que o faga a Diputación, que o Concello aí non ten nada que pintar. Ben está todo isto. Ímolo pasar por alto. O que si non podemos pasar por alto é que o interese do Goberno Municipal e das entidades representativas da parroquia de Salcedo é que aquela parroquia conte con un campo de fútbol que poda ser utilizado por todos os veciños do Concello. E a historia demostra que non está ben poñer todas as mazas no mesmo cesto. Así que nós non podemos apoiar esta moción, dada a dificultade que ten atopar un terreo na parroquia de Salcedo ou en calquera outra que sirva para poñer en marcha un campo de fútbol. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señor Fernández González, ten a palabra. Bueno, vamos a ver. Hai mocións que poden parecer que son máis ou menos importantes, non? Pero que unha vez debatidas teñen a virtude de poñer ao descoberto as carencias dun goberno. E este parece ser que é un deses casos, non? Porque a través de unha moción que non debera levantar moito debate, descobrimos que reina unha certa descoordinación no seu goberno, aparte de un importante grado de descoñecemento da historia dos anteriores gobernos, non? Porque, escoitando o señor Gómez, a conclusión a que se chega é que moito non falan entre vostedes.
e moito menos co alcalde. Non deben falar moito con o alcalde, deben estar xa nesa fase de reinos de taifas que é o paso previo á decadencia dunha forma de gobernar. A ver, porque esta moción non é nova, nin siquiera é original. Esta moción recolle un proxecto que se presentou e se estudiou no mandato anterior e coa que o alcalde estaba de acordo. O señor alcalde estaba de acordo. Ata tal punto que se pediron informes urbanísticos. Se pediron informes urbanísticos para facela, porque esta era a primeira opción. A opción de Cabanas veu despois, cando esta fracasou porque o señor Louzán negouse a facela porque perderan as eleccións en Pontevedra, simplemente por eso, non? Pero esta opción barallouse, se pediron informes urbanísticos, foron a Comisión de Urbanismo, deuse conta na Comisión de Urbanismo, e todo o mundo estaba de acordo, incluído o señor alcalde. Tense falado desto nas reunións da Xunta de Goberno do mandato pasado. Non sei se vostede estaba ou non estaba. Por lo tanto, home, falar non ten cancelas, pero convén que falen tamén entre vostedes para poñerse de acordo e que non digan cousas que non son certas e que mostran un grado de descoordinación dentro do goberno que, home, dá unha mala sensación. Dá unha mala sensación. Cabanas é consecuencia do cambio de atitude do señor Louzán. Non era a primeira opción. En Cabanas non se pode facer agora porque apareceu un petróglifo, por lo tanto non se pode facer o campo. E hai outra opción, non é certo que non haxa terreos, que haya dificultade en buscar os terreos xa están ali, xa foron ofertados no seu momento. Hai incluso un dibuixo de un campo de fútbol feito na Diputación, e a Diputación ofertounos para facer ese campo de fútbol, e logo se retirou esa oferta por cuestións que só o señor Louzán sabe. Por tanto, non hai nin dificultade para encontrar os terreos porque xa están, é simplemente chegar a un acordo coa Diputación, nin dificultades de financiamento porque aínda reducindo a partida a metade, a partida orzamentaria, hai cartos para facer ese campo de fútbol. E o de Ponte Sampaio, porque se hai algo no que ten razón a compañera de Marea, é co que falta é previsión e planificación. Aí dolle toda a razón. Falta previsión e planificación. Non é unha cuestión de poñer cartos nos orzamentos, sino de saber para que e logo executalos. Cousa que vostedes fano bastante mal. Por lo tanto, hai os terrenos, hai os cartos, hai a posibilidade de conveniar coa Diputación, como se conveniou en Cerponzós e Santa María de Xeve, por certo, que ainda están sin facer. Pero cartos hai, por lo tanto, o que non entendo moi ben, ou o que non entendemos moi ben, é por que esa actitude favorable ao campo de fútbol no Cruceiro que manifestaron no mandato pasado por boca do alcalde, agora se cambia en un voto contrario para facer o campo de fútbol no Casal, donde todos estábamos de acordo que non era o sitio máis axeitado, incluído o propio equipo de Salcedo, que, por certo, o campo non se fai para un clube de Salcedo, o campo se fai para o Concello, para todos os clubes do Concello. Outra cousa que algúns teñan máis prioridade que outros. Pero faise para todos. Non se olviden vostede de eso. Nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Señora Beigón, ten a palabra. Bien, yo después de escuchar al señor Gómez Junqueira y al señor Fernández, la verdad es que cuando escucho a ambos me dan ganas de chorar. Y no sé si chorar de alegría o chorar de tristeza. De tristeza porque cuando pienso, señor Fernández, que usted fue concejal de deportes, hace tan solo de esto un año y pocos meses, podía haber tenido la ocurrencia que tiene ahora de dejar resuelto el tema del campo de fútbol de Salcedo. Y de chorar de alegría porque cada vez que hablan ustedes dos en materia de deportes, pues pierden votos. Señor Fernández, nosotros le argumentamos nuestra intención de voto y usted quiere seguir debatiendo, pues vamos a seguir haciéndolo y viendo lo estéril que resultó su gobierno cuando usted fue concejal en el bipartito y las acciones de gobierno que actualmente se están tomando en materia deportiva. Mire, los primeros interesados en que se haga un campo de fútbol nuevo en esta ciudad somos nosotros, que ya hemos demostrado nuestra apuesta firme por el deporte.
fíjese, si nosotros queremos que se construyan campos de fútbol en nuestro municipio, que cuando nos enteramos, por ejemplo, que se va a construir un campo de fútbol, por citar un sitio en Zamora, hasta nos ponemos contentos. Y ya no le digo si esto pasara en Cangas o pasara en Pollo, en algún ayuntamiento limítrofe o en Ogrove, donde pudieran ir nuestros equipos que desgraciadamente tienen necesidad. Y esto demuestra que en estos concellos, sea en Zamora, sea en El Grove, sea Ogrove o sea en cualquier otro sitio, si quieren pueden, menos en uno, que es en Pontevedra. Los vecinos de Salcedo han estudiado bien y han trabajado bien esta opción y quieren la ubicación en Cabanas. Tanto, primero porque tienen los accesos y el aparcamiento, tanto del pabellón como los espacios muertos que quedarían al lado del monte. Y si se quiere hacer, hay posibilidades técnicas. Esto va por ustedes, los señores del Gobierno. Donde dice que habría que hacer un campo, donde dice que habría que hacer el campo, no habría que hacer un campo de fútbol, habría que hacer dos. Uno para aparcar y otro para jugar. Construirlo allí sería una pena por la categoría de la finca donde usted propone. Y segundo, porque la protección paisajística, yo creo que en este caso, y así también lo han entendido los vecinos, prima sobre el campo. Ese no es el lugar más recomendable. Usted me gustaría saber, señor Fernández, con cuántos vecinos habló de Salcedo. Yo, se lo voy a decir yo, no habló con ninguno. Me gustaría saber también con cuántos clubs habló de Salcedo. Y también se lo voy a responder yo. No habló con ninguno. Y me gustaría saber cuántos apoyos tiene usted para esa propuesta. Y aquí el dato sí cambia. Aquí hay que decir que usted cuenta con un apoyo, el suyo. Ese es el único apoyo que tiene. Por eso es recomendable que hable con los vecinos, que los escuche y que sepa y que tome nota, como hace el alcalde, tomar nota. La construcción del nuevo campo de fútbol en Cabanas es el emplazamiento que sería ideal porque resulta el epicentro de la parroquia. Es una deuda moral que tiene el Ayuntamiento de Pontevedra, señor Xunqueira. Con una parroquia, pues Salcedo ha hecho 3 campos de fútbol. Ha hecho el primer campo, que es el de Cabanas de abajo. Ha hecho el segundo campo, que es el de Cabanas de arriba. Y el tercero es Odocasal. Y los 3 los han pagado los vecinos. Por favor, no les tomen más el pelo y busquen soluciones. Hagan los 5 campos que han prometido, que les recordaré que su compromiso se encampañó a hacer Ponzón, Salcedo, Sebe, Pontesapallo e Lourizán. Y no unifiquen el de Lourizán con el de Salcedo, porque esto no es su compromiso. Y cuando usted habla de seriedad, señor Xunqueira, le recordaré que la seriedad pasa por cumplir la palabra. Ya para terminar, decirle al señor Fernández que culpar de esta situación al expresidente de la Diputación, que formaba parte del Partido Popular, de que en la parroquia de Salcedo no haya un campo de fútbol de hierba sintética, lo único que va a generar entre los vecinos es desconfianza. Y una vez que se pierde el crédito, este no se recupera. Por eso tomen nota ambos y, por favor, den una solución a este problema ya. Muchas gracias. Gracias, señora Beigón. Señor Fernández, quere falar por alusións? Sí. Pero brevemente, que isto de verdade é... Moi brevemente. Solo dúas cousas. Primeiro, que parece que alguén todavía non se enterou de que apareceu un petróglifo en Cabanas, e, polo tanto, non se pode facer o campo ali, inda que se intente, porque o petróglifo non se pode utilizar de punto de penalti, nin de cousas así, non se pode utilizar ese terreno. E segundo, igual xa non pertenece ao Partido Popular, o señor Louzán, non? Pero esta idea se ven barallando dende que ele era presidente da Diputación. Tampouco se pode decir que agora que si non hai terrenos, que si non se falou, está falado. É que se vostedes recurren incluso á página web da Sociedade Cultural Deportiva Salcedo do ano 2012, se falaba, el pasado 23 de marzo se celebrou na Diputación de Pontevedra el acto de presentación del proyecto de campo de hierba sintética que se ubicará en as proximidades de la misión biológica. E sale aquí o señor Louzán, co presidente do club e cousas así. Entón, bueno, parece que igual hai que facer un pouco de historia e rememorar as cousas e
e ter clariño o que se vota no seu momento. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Se non hai máis intervencións, sometemos o punto a votación. Votos en contra da moción. Abstencións. 2. Votos a favor. 4. Rexéitase por maioría da corporación. Pasamos ao punto número 7. Perdón, o 6. Proposición do Grupo Municipal Marea Pontevedra para instar ao Goberno da Xunta de Galicia a manter o uso únicamente sanitario e de exclusiva xestión pública do Hospital Provincial. O señor secretario ten a palabra para ler o ditamen da Comisión. Señor secretario. A Comisión de Mobilidade e Infraestructuras, Obras e Servicios dictaminou desfavorablemente a proposición cos votos a favor do representante de Marea Pontevedra en contra dos membros do Grupo do Partido Popular e abstencións dos restantes concorrentes. Moitas grazas, señor secretario. Señor Rei, ten a palabra. Existe unha emenda. Sí. Podía. Escutemos. Ten a... O Concello non faría ben despreocupándose do Hospital Provincial. Primeiro, porque na actualidade goza dun emprazamento moi céntrico e un equipamento moi importante para os cidadáns. E segundo, porque foi construído inicialmente a súa parte de maior valor arquitectónico polo propio Concello que fixo o esforzo de expropiar os terreos, pagar o proxecto e adxudicar e liquidar as obras. Todo iso por bastante máis de medio millón de pesetas das década dos anos 90 do século XIX. E o Concello xestionou ese hospital directamente ata a súa transferencia en 1928 á Diputación. En 120 anos de actividade ininterrompida, beneficiouse do bo facer de varias xeracións de profesionais e foi gañando en utilidade conforme en España ia consolidándose o sistema sanitario público. Con todo, o seu papel pasou en certa maneira a subordinarse o da residencia sanitaria de Montecelo a raíz da apertura desta en 1973 e non deu atopado un encaixe plenamente satisfactorio nin sequera tras a súa transferencia en 1996 ao Servizo Galego de Saúde. Cando a Xunta de Galicia opta por dicirlle adeus a 8 anos perdidos, que son os da aposta pola construción dun hospital en Montecarrasco, é o momento de traballarmos xuntos por unha solución optimizadora do sistema sanitario público que dé a resposta na nosa área de influencia ás demandas da sociedade, que son as demandas polas que esta se mobilizou masivamente contra a política de portas giratorias abertas á súa privatización. Facéndonos eco dese clamor social expresado tamén nunha iniciativa legislativa popular que referendaron máis de 11.000 sinaturas, apoiamos de xeito decidido a ampliación de Montecelo, financiada íntegramente con cartos públicos e garantindo o mantemento da súa xestión tamén pública. A respecto do Hospital Provincial, vemos con preocupación a suxestión ou ameaza da Xunta de Galicia de convertelo en todo ou en parte nunha residencia da terceira idade con 120 prazas. É evidente a necesidade de ampliar en Pontevedra as 100 prazas públicas do establecemento de Campolongo e mesmo como solución de urxencia podería estudarse e conveniarse a reapertura do asilo de anciáns pechado vai haber en maio 5 anos e con 160 prazas, aínda que iso pensamos que non eximiría o actual goberno galego da obriga de impulsar un centro de nova construción na capital da provincia ou na súa contorna. En todo caso, o Hospital Provincial debe seguir conservando a función para que naceu e mantivo ao longo da súa centenaria historia, só que buscando unha coordinación con Montecelo para que é fundamental recoller as achegas de colectivos profesionais e cidadáns implicados. É o que fai o Grupo Municipal de Marea Pontevedra presentando ante este pleno a proposta de instar o Goberno galego a manter o uso únicamente sanitario e de exclusiva xestión pública do Hospital Provincial de Pontevedra. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rei. Señora Rei Martínez, ten a palabra. Gracias y buenos días.
Yo estoy totalmente a favor de que el Hospital Provincial mantenga en exclusiva su gestión pública. Ahora bien, ¿uso exclusivamente sanitario? No. No deberíamos obviar en ningún caso que puede prestarse una atención sociosanitaria. No deberíamos descartar el convertirlo en una residencia pública. Para mí no es una idea descabellada. El envejecimiento de la población es un hecho y que hacen falta plazas públicas también. Podría ser una solución de urgencia. Se habla del asilo, de conveniar, pero es que el asilo es una propiedad privada. Lo que habría que hacer es comprarlo si es que lo quieren vender. Impulsar un centro nuevo, por supuesto que sí, pero hay presupuesto hoy por hoy para hacerlo. Por todo ello, no podemos votar a favor cuando en la propuesta se dice uso exclusivamente sanitario. Pero además es que este tipo de decisiones no deberían ser políticas. Tienen que ser los técnicos y los colectivos de profesionales los que prioricen qué necesidades son más urgentes y, una vez analizadas, que propongan qué uso es el más conveniente para el hospital provincial. Eso sí es política responsable. Gracias, señora Rey. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias de novo, señor alcalde. Bueno, nós xa anunciamos o noso voto favorable á proposta presentada polos compañeros de María Pontevedra e propoñemos, ademais, presentamos en tempo e forma unha emenda que esperemos que asuman relativa a garantizar a continuidade da unidade de doazón de sangue nas dependencias do hospital, por resultar, entre outras cosas, moito máis cómodo para os doantes que ter que desplazarse ata Montecelo no futuro. O noso voto favorable é un voto en coherencia porque a proposta xústase en todos os termos á iniciativa legislativa popular recentemente presentada por un número importante de colectivos, entre os que se atopa o Partido Socialista. Por lo tanto, neste sentido, evidentemente, nada máis que decir que vamos a apoiala e supoño que cando se debata no Parlamento a iniciativa legislativa popular contaremos co apoio de Marea en este asunto. En todo caso, ao fío desto, hai que ter en conta que a esta moción é aplicable aquelo de largo me lo fiáis, amigo Sancho. Porque estamos a falar dunha moción cuxo contido de concretarse verémola alá polo 2023 ou 2024, unha cousa máis ou menos así, porque será sei sorte, porque está condicionada á realización das obras de ampliación de Montecelo, que por virtude dos seus pseudosocios de goberno, señor Rei, están recollidas nun convenio no que non se fixaron prazos, nin para empezar, nin para executalas. De feito, houve moita presa en asinar o convenio en precampaña electoral e, dende entón, xa levamos uns cuantos meses sin noticias do máis mínimo avance. E nin siquiera temos noticias de que dende o Concello se estean a dar pasos para asinar un convenio coa Diputación para que esta asuma non só as obras que lle poden corresponder, senón que colabore coas obras que lle corresponden ao Concello, que non son poucas nin baratas. 6 meses e nada de nada. Bueno, logo hai algún concelleiro de goberno que se di que na oposición traballamos pouco. Eu entendo, somos conocedores e participamos de que a nova situación de Marea fai complicado presentar iniciativas solventes. E polo que vexo, no pseudoacordo estableceuse que as propostas que presenta Marea non deben afectar ao goberno municipal. Eu non o critico, líbreme Dios de criticalo, só constato o que parece un feito. Trátase de non molestar os pseudosocios de goberno. Supoño que é unha das peaxes que ten que asumirse por apoiar uns orzamentos que asignaría Donald Trump. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Agustín Fernández. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Dende o Partido Popular nos opoñemos a esta limitación de usos en canto ao futuro do edificio do actual Hospital Provincial, porque o que se dixo en principio pero falta definir concretamente que se vai facer co Hospital Provincial, era que sería usado como centro para enfermos crónicos, pero é verdade que este edificio é bastante grande e, efectivamente, pode dar acobillo a unha nova residencia que falta fai en Pontevedra. En todo caso, sorpréndeme a posición de
Marea, cando na súa moción, e mesmo aquí o dixo o seu portavoz, están de acordo en conveniar co antigo asilo. O antigo asilo que hai que recordarlle que é un asilo, unha residencia privada. Eles sempre falan de que non hai que privatizar servizos e agora está suxerindo que se privatice un servicio que entendemos que debe ser un servicio público. Chama a atención, eu creo que eso, unido a que firman os orzamentos de Donald Trump, unido a que fan un pacto co BNG, queren formar parte do goberno ou ter un pacto de gobernabilidade e o primeiro que fai o BNG é prorrogar 2 contratos privados tan criticados pola Marea como son o contrato de abastecemento de agua ou o contrato liso, eu creo que están vostedes descoñecidos, señores das Mareas de Podemos. A verdade é que moito teñen cambiado e a nos teñen desconcertados. Entendo, eso sí, a súa preocupación polo feito de que cerca preto dos lugares onde se levan a cabo as convencións da Marea e das súas confluencias, haxa preto un centro sanitario. Creo que isto é importante, posto que non sabemos se as convencións das Mareas son convencións ou son rins de loita libre, polo que temos visto estes días. Nós, señor Rei, o que queremos é que se deixe traballar aos que saben desto, se está facendo un plan funcional para ver cales son os usos que se necesitan para o Gran Montecelo, se vai aproveitar o edificio do Hospital Provincial, deixemos os que saben que definan cales son os usos, que os propoñan, pero, desde logo, nós non abogamos por limitar ese uso porque estaríamos probablemente perdendo oportunidades. E mesmo a oportunidade de que se faga unha residencia no centro de Pontevedra creo que é unha boa iniciativa e creo que non hai que poñer cortapisas de ningún tipo porque todos son servizos públicos. E teña vostede seguridade de que non se vai privatizar un edificio público como é o Hospital Provincial. Por lo tanto, anunciamos o noso voto en contra. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Señor Moreira, máis que desconcertados, están fastidiados, por decirlo así, sin que quede mal sonante para a acta. Vamos a ver, obviamente, será que ser o plan funcional que se está elaborando que ten que contar co criterio de profesionais, lóxicamente tamén do Concello, de colectivos de usuarios e demais, o que determine os usos das distintas instalacións que neste momento ten o Sergas en Pontevedra, non exclusivamente o Hospital Provincial. E tamén é certo que isto vai para moitos anos e parece que o PP conseguiu o obxectivo que pretendía, que era facernos creer que van facer unha residencia no hospital ou querernos facer creer que van facer unha residencia en Pontevedra, que é unha demanda que existe. Tamén é certo que nós defendemos que o hospital ten que manter o uso público e así fixemos na comisión unha proposta de enmenda para acordar no pleno desta corporación, para darlle tamén, porque é o que vai defender o Concello no plan funcional, que teña uso exclusivamente público, preferentemente sanitario ou sociosanitario. Seguimos mantendo a posibilidade desa enmenda porque nós o que queremos é que o Hospital de Pontevedra non lle pase o que lle pasou ao Hospital Xeral de Compostela, o de Galeras, que había unha plataforma en defensa do uso exclusivamente sanitario do Hospital de Galeras e o Hospital de Galeras hoxe, co voto favorable de todos os grupos da corporación, agás o de Pontevedra, perdón, o do BNG, aprobou o 19 de xaneiro deste ano unha modificación do plan na que non só ten que ser un equipamento público, sino que fan ese edificio compatible con uso comercial, hoteleiro, residencial e de oficinas. E nós non queremos que ese sexa o futuro do Hospital Provincial, queremos que siga sendo un equipamento público. Ademais, o día seguinte de aprobarse definitivamente esa modificación do plan, a Universidade de Santiago, que era a titular, por lo tanto era de titularidade pública ese edificio, vendeuno, porque esa modificación exixía a inmobiliaria que comprou o edificio, vendeuno a unha inmobiliaria e neste momento xa non é que non sexa un equipamento público o uso, é que ademais é de titularidade privada. Nós non queremos que eso, repito, lle pase ao Hospital de Pontevedra e por eso facemos esta proposta de enmenda. Pensamos que as peticións que hai na iniciativa legislativa popular están ben, apoiando a iniciativa legislativa popular non hai por que coincidir co 100% das súas propostas. Esta iniciativa ten despois un trámite parlamentar no que se poden facer achegas por parte dos distintos grupos, pero eso facemos aquí tamén un chamamento á responsabilidade. Queremos garantir que o hospital manteña uso público, especialmente sanitario e sociosanitario. Desde logo,
no que do BNG dependa, nunca lle vai pasar ao Hospital Provincial o que lle pasou ao Hospital Xeral de Compostela. Ademais, neste momento, xa ten outros usos, porque ten uso universitario, que está a Escola de Enfermería. Deixemos que avancen os traballos de plan funcional, intervimos, como Concello temos a obriga de intervir e de facer propostas para ese plan funcional, os distintos grupos tamén poden e deben facer achegas, así como os usuarios e os profesionais, pero non poñamos unha limitación desta categoría, porque a historia demostra que, aínda que houve esas intencións en outros sitios, despois o futuro non foi así, como lle pasou ao Hospital de Galeras, que ademais xa fora motivo dunha amplia recalificación para facer vivendas con anterioridade aos terreos que ali había. Polo tanto, nos pretendemos sempre ser coherentes coas nosos posicionamentos e coas nosas propostas, porque teñen consecuencias no futuro, e o igual que mantivemos a postura que defendimos desde sempre en Compostela sobre o uso público de Galeras, é a proposta que facemos aquí. Do contrario, de non aceptarse esa emenda, anunciamos o voto en contra da moción. Moitas grazas, señora da Silva. Señor Rei, ten a palabra. Perdón. Ben, gustaríame empezar cun consello ao Partido Popular que intente organizar as súas convencións e congresos preto de dependencias de instituciones penitenciarias. A respecto de cousas que se dixeron aquí. Nós non é que defendamos a recuperación do asilo de anciáns, que sabemos que non é público e ten uns propietarios que son os que son, senón que se invoca a urxencia de ampliar o número de prazas en Pontevedra, esa é unha opción que evitaría, ademais, que os espazos infrautilizados acabasen no abandono ou na ruína. A respecto de por que adiantamos esta moción a este tempo, cando é algo que se terá que decidir pasados uns aniños, nós estamos pensando xa nesto porque se falou disto, se lanzou un globo sonda ou a intención da Xunta de Galicia de ir á ubicación no Hospital Provincial dunha residencia da terceira idade. Marea preocúpalle o sistema sanitario público, a realidade do sistema sanitario público en Pontevedra, e por esa razón, nas enmendas ao orzamento da Xunta de Galicia deste ano, pedimos que a partida que había para a ampliación de Montecelo, que era únicamente de 1 millón de euros, pasase a 10 millóns de euros. En todo caso, agradezolles ao PSOE que tivesen a bondade de cambiar de opinión a respecto do que votaron no ditame da Comisión, posto que a súa abstención sumada do bloque posibilitaba que a dereita tombase o que os colectivos pro sanidade pública e con eles boa parte da cidadanía de Pontevedra reclamaron en movilizacións históricas en unha iniciativa legislativa popular que contou con máis de 11.000 sinaturas. O que resulta difícil de entender é que o BNG manteña aquí agora un voto que, sumado ao do Partido Popular, vai impedir consagrar algo que é un compromiso adquirido por todos os que participamos na plataforma SO Sanidade Pública e na iniciativa legislativa popular mantemos. O texto articulado da lei que se propón nesa iniciativa legislativa popular únicamente ten 2 artigos con 2 puntos e que eu saiba é algo que apoiamos Marea, que apoiou o PSOE e que apoia tamén o Bloque Nacionalista Galego. O segundo artigo di mantemento do uso sanitario do edificio do Hospital Provincial. E no seu primeiro punto non pode ser máis terminante. O edificio do Hospital Provincial manterá o uso sanitario unha vez que o novo Hospital de Pontevedra entre en funcionamento. E no seu segundo punto explicita: así, tras as necesarias obras de adaptación, no edificio do Hospital Provincial situaránse os servizos sanitarios como os seguintes: Servizo de Urxencias Extrahospitalarias, Unidade de Saúde Mental Comunitaria,
un novo centro de atención primaria, servizo de rehabilitación extrahospitalaria, centro de orientación familiar, centro de atención integral a drogodependentes, camas para atención de enfermos crónicos e hospital de día para persoas dependentes, así como outros de nova creación que sexan precisos para unha atención de calidade. É evidente que unha unidade de doazón de sangue como a que propón nunha emenda de adición ao Grupo Socialista está entre as posibilidades que se deixan abertas na letra da iniciativa legislativa popular, pero nos queremos honrar con esta moción o espírito desa iniciativa e esperamos que a dereita non a free, polo menos, neste pleno. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rey. Señor Moreira, ten a palabra. Señor Agustín, perdón, Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Brevemente, a ver, é que acaba creo que explicar tamén meridianamente o compañero da Marea, é dicir, todos estamos apoiando unha iniciativa legislativa popular que non é nada ambigua, fala de usos sanitarios. Por que? Non foi unha cuestión que surdiu así porque sí, senón por que se puso con tanta claridade. Porque se trataba, nesta iniciativa legislativa popular, de pechar a porta a posibilidade da utilización dos usos non sanitarios, porque se trataba de pechar a porta a posibilidade da privatización. E neso coincidimos todos os que defendemos a iniciativa legislativa popular. Por lo tanto, non entendo moi ben a proposta do BNG de falar de usos preferentemente sanitarios ou sociosanitarios. Non o entendo, porque na iniciativa legislativa popular precisamente se pechou esa porta claramente. Por tanto, me sorprende, non? Como tamén me sorprende gratamente que agora retomen o argumento da posibilidade de utilizar de forma patrimonial un edificio que tiña uso sanitario, como xa dixemos nós en agosto, cando se asinou o convenio, e dixemos, ollo que pode pasar isto, ante as risas do señor Mosquera. E agora resulta que o que nós dixemos, poñendo precisamente o exemplo de Galeras, resulta que agora é utilizado por aqueles que antes dixeron, esos son tonterías. Pois resulta que non son tonterías e que agora o están utilizando vostedes, porque o problema é ese. E o problema é que no convenio, que con tanta presa se asinou, hai cousas que quedan no aire e que son perigosas. Por tanto, eu non acabo de entender moi ben cal é a posición do BNG nesta situación, porque hasta fai uns días estábamos recollendo firmas para un ILP. Entón, a ILP está moi clara. Uso sanitario. Uso sanitario. Porque o anuncio que fixo recentemente o señor Núñez Feijóo de creación de 7 residencias geriátricas con 900 plazas, das cuales 120 irían para Pontevedra, se construirían en terrenos públicos, pero de xestión privada. De xestión privada. E entón, claro, evidentemente, estamos permitindo que se abra a porta á privatización dun edificio público como é o do Hospital Provincial, deixando, ademais, sin espacio, probablemente, aos servicios sanitarios que na ILP se indica que queremos que vayan aí e que foron relatados aquí polo compañero de Marea, por lo tanto non nos vou a repetir. Por lo tanto, non entendo moi ben cal é a postura, neste caso, do BNG. Si entendo a do PP, a do PP entendo perfectamente. A do BNG, últimamente, tamén me ten un pouco sorprendido. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Que entende perfectamente, o sei, señor Fernández, o sei porque vostedes foron os que aquí privatizaron, digo como din vostedes, o servicio de axuda no fogar, un servicio de atención a dependientes, no que existe un copago dos usuarios, pero no que se presta o servicio por unha empresa privada. Por certo, unha desas grandes multinacionais nas que vostedes, cando pisaban moqueta co BNG, non dubidaron en ningún momento en adxudicar este servicio. A pesar de que logo se demostrou que neste servicio, esta empresa multinacional estaba lle cobrando ao Concello de Pontevedra e aos usuarios, as persoas dependentes e as súas familias, servicios non prestados, porque eran servicios en días festivos que non se prestaron. Afortunadamente, os servizos da Xunta de Galicia detectaron eso, pero non olvidamos
non convén olvidar que quen privatizou este servicio foi o seu grupo municipal cando estaba no goberno. E, señor Rei, permítanos discrepar, imos votar en contra da súa proposta, porque, insisto, non compartimos que se poida limitar a posibilidade de usos sanitario ou social ou sociosanitario, e discrepamos con certo risco, non sabendo que corremos o risco de coñecer como resolven vostedes as súas diferencias, como vimos este fin de semana en Pontevedra, cunha marea, pero non cunha marea de ideas, sino cunha mareas de patadas e mareas de puñetazos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bueno, xa na primeira intervención argumentamos a nosa posición respecto desto. Eu agardo que hai que recoñecerlle a habilidade ao señor Feijóo, presidente da Xunta. Estábamos aquí falando dunha residencia da terceira idade que non existe, que non hai visos de que vai a existir pronto, estamos falando de anos, e conseguiu que cando o PP o que fixo foi reconocer o erro de intentar facer Montecarrasco, dar para atrás e facer o que a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública sempre dixo co alcalde de Pontevedra ao frente, porque aquí hai unha chea de desmemoriados, que se faga Montecelo e que se faga un plan funcional para todas as instalacións que dependen dos Sergas nesta área sanitaria, no Concello de Pontevedra en concreto, pois estamos aquí falando dunha residencia da terceira idade que eu agardo, e xa o dixen outra vez falando deste tema, que non sexa o noso compañeiro Alberto Ubiña o que a vexa inaugurar, porque como xa se estaba falando destas cousas cando ele estaba en atención pediátrica, probablemente ese seriátrico segue cando ele xa este en edade e nós andaremos a outras cousas, obviamente. É unha demostración de optimismo aquí tamén, non? Hai un problema, é que o hospital non ten uso exclusivo sanitario. Ten a universidade, haberá que chegar a acordo con ela, porque ali está a Escola de Enfermería, da Deputación, bueno, pero a universidade tamén terá algo que decir, obviamente, pero que ademais está o arzobispado tamén polo medio, porque ali hai unha capela e dan misa a diario. Cuidadito, que eu sei de algúns que para mover unha capela dunha planta para outra pasaron un chollo que nin Dios nun edificio público. Bueno, aparte desta broma, o que é obvio que non ten exclusivamente uso sanitario, o que é obvio que temos que ter un posicionamento común de toda a corporación para que sexa equipamento público e para privatizalo como se fixo co de Galeras, que o PSOE votou a favor. Houbo que modificar o plan xeral. Para darlle eses usos. No plan xeral de Pontevedra está salvagardado o uso público. É un equipamento público. Polo tanto, non teña medo por aí, que a non ser que se poñan de acordo entre todos para facer esa modificación, impulsala e aprobala, do bloque, desde logo, non vai salir. Xa somos coherentes con o noso posicionamento, pero tamén é certo que fiar a tan longo a exclusividade do uso sanitario, cando pode haber outros socios sanitarios que se inclúan, non parece unha postura moi seria. E quero dicirlle, señor Fernández, que vostedes mesmos na comisión manifestaron dúbidas ao respecto. Simplemente quero dicir eso. Nos seguimos mantendo a nosa proposta de enmenda. Creo que sería interesante que houvese un posicionamento unánime da corporación neste tema. Creo que con esa enmenda se podería acadar e de non ser así, vamos votar en contra. Ten a palabra o señor. Estábamos dudando, porque hai unha emenda que presentou o Partido Socialista e hai unha emenda tamén presentada en comisión, que é unha emenda que se aceita, se votaría tamén. Señor Rei, ten a palabra. Ben, nós como propoñentes aceptamos a emenda de adición que propón o PSOE, que o fixo por escrito. Esta emenda in voce do Bloque Nacionalista Galego non a imos aceptar porque a
plataforma SOS Sanidade Pública, a iniciativa legislativa popular e os compromisos que adquirimos con todos os colectivos que promoveron esa iniciativa legislativa popular nos obrigan a manter que o uso do Hospital Provincial de Pontevedra sexa público e de exclusiva xestión privada. E iso fará que cando entre en funcionamento o plan funcional pois concentre o Hospital Provincial a atención ambulatoria, a atención primaria, todo aquilo derivado da saúde pública, que aquilo para o que pode cumprir mellor a súa función dado o emprazamento co que conta na actualidade. Moitas grazas. Entón, sométese o asunto a votación coa incorporación da emenda do Partido Socialista. Polo tanto, incorporando a emenda do Partido Socialista, sométese a votación, votos en contra da proposta. 12 e 6, non? 18, abstencións. Ciudadanos tamén votou? 17. 12 e 6, 17. 17, digo 19, perdón. Abstencións, ninguna. Votos a favor, 5. Rexéitase por maioría da corporación. Pasamos ao punto seguinte, que é o punto número 7, proposición do Grupo Mixto Ciudadanos para facer máis xusto o imposto municipal de plusvalías e dotalo de maior seguridade xurídica. Señor secretario, ten a palabra. O presente asunto ditaminouse na Comisión de Economía e Facenda deste mes desfavorablemente, a proposición presentada cos votos en contra do BNG a favor do Grupo Mixto Ciudadanos e abstencións dos restantes. Existe unha emenda presentada polo Grupo do Partido Municipal, perdón, do Partido Popular, Grupo Municipal do Partido Popular, que debería ser admitida tamén in voce por parte da autora da proposición. Moitas grazas, señor secretario. Señora Rey, ten a palabra. Gracias. Para exponer los motivos de esta moción voy a empezar con un ejemplo. Una vecina compra una vivienda en el año 2009 por 230.000 euros. Durante 4 años paga su hipoteca, pero al finalizar esos 4 años es despedida y aunque inicia una búsqueda activa de empleo, no lo consigue y se le acaba la prestación. Ante esta situación decide vender su vivienda y el problema con el que se encuentra es que ya no vale lo que le costó. Vende su vivienda por 162.000 euros y con esta venta y los ahorros que le quedaban consigue cancelar su hipoteca. Pierde todo su patrimonio y tiene que empezar de cero. Ahora su ayuntamiento le reclama 3.178 euros, un impuesto a las pérdidas. Esta injusticia es la que el Tribunal Constitucional acaba de declarar nula en un ayuntamiento de Guipúzcoa. No es aplicable de inmediato a la normativa general, tal y como pone también la enmienda del Partido Popular, pero es exacta a las normas forales. Esperamos, aún así, un pronunciamiento similar a esta decisión del Constitucional, ya que además tenemos que sumarle las ya dictadas por los tribunales de justicia. Ya es de por sí preocupante que los órganos forales, el Gobierno y la Fiscalía General del Estado aceptasen como constitucional esta norma. No es aceptable que se tribute por pérdidas como si fuesen ganancias. Hay que adaptar la ley de haciendas locales. No solo los vecinos de Guipúzcoa tienen derecho a que sus minusvalías no sean tratadas como plusvalías. No olvidemos, además, que la plusvalía es un impuesto potestativo y que los ayuntamientos pueden reducir y cobrar o no. En resumen, es legal, pero no es justo. Por eso debemos prepararnos para atender las justas reclamaciones de los vecinos y vecinas afectadas. Debemos ser previsores y, sobre todo, responsables. Así lo dice, por ejemplo, Francisco de la Torre, inspector de Hacienda del Estado, Susana Radío, concejala socialista, la Diputación de Castellón, presidida por el Partido Popular, o como ya lo han acordado en el Ayuntamiento de Santa Cruz de Tenerife, Almería, Segovia e incluso Salamanca, que dando un paso más allá, ya anunció que devolverá las cantidades cobradas si ha habido pérdidas en la transmisión.
Pero además hay un informe del secretario general del Pleno de Córdoba donde dice que considera prioritario y muy aconsejable que por el área de Hacienda, al objeto de proteger y garantizar los legítimos derechos e intereses de los ciudadanos, se proponga la creación y puesta en funcionamiento de una oficina municipal de atención al contribuyente, al objeto de informar, asesorar y aclarar todas aquellas cuestiones y dudas que la ciudadanía pueda plantear al respecto. Estoy segura de que en este ayuntamiento, si solicitamos un informe a los servicios jurídicos, sería exactamente igual a este. Por todo ello, instamos a que haya un acuerdo y que con la enmienda transaccional que presenta el Partido Popular, el Ayuntamiento de Pontevedra inste al Gobierno a estudiar con la FEM la modificación del impuesto sobre el incremento de valor de los terrenos de naturaleza urbana, de conformidad con el contenido del informe que emita la Dirección General de Tributos y a la luz del pronunciamiento del Tribunal Constitucional que pueda realizar con carácter general en relación con este impuesto. Instamos también al Gobierno municipal a que, una vez que sea modificada la Ley de Haciendas Locales, adapte la Ordenanza Municipal número 2.1 para que el cobro de plusvalía municipal se ajuste a la capacidad económica real del contribuyente. Tengo que pedir disculpas porque nosotros en la moción pusimos la Ordenanza 2.01 en lugar de la 2.1. Entiendo que se entiende perfectamente. E instar al Gobierno municipal a estudiar la posible devolución de lo cobrado injustamente a aquellos contribuyentes que no obtuviesen plusvalías con la transmisión de inmuebles situados en el término municipal de Pontevedra, así como arbitrar las medidas necesarias mediante las cuales los afectados puedan reclamar las cantidades satisfechas en concepto de impuestos sobre el incremento de valor de terrenos de naturaleza urbana en los casos en los que no se produjo tal incremento. Moitas grazas, señora Rey. Señor Rey, ten a palabra. Ben, a respecto desta proposición de Ciudadanos, parece claro que a quen lle toca mover ficha é o Ministerio de Facenda e desde aquí está ben instarlle a que o faga, como se di no primeiro punto da parte resolutiva da moción. O asunto deriva de dúas sentenzas do Tribunal Constitucional do 16 de febreiro deste ano sobre normas forais de Guipúzcoa e Áraba. Nesas sentenzas declárase contrario a dereito que o imposto de plusvalía se lle cobre ao contribuinte deses territorios cando se producen perdas na venda do inmoble. Nestes anos da crise non é algo inhabitual. O cálculo non se está facendo sobre o valor do mercado, que baixou claramente, senón sobre o valor catastral que se mantén. Aí está o conflito porque pode haber, de feito, hai moitos propietarios que deben liquidar o imposto mesmo cando perden diñeiro coa venda. Nos últimos 4 anos foi o que lles pasou a 5.600 persoas da provincia de Pontevedra. As sentenzas do Constitucional non invalidan por si soas o tributo, pero parecen deixarlles a porta aberta aos contribuintes para recuperaren o diñeiro. O que ocorre é que Facenda tería antes que reformar este imposto recollendo as sentenzas do Constitucional. A partir de aí sería cando deberan actuar os concellos. Os concellos, claro está, que o veñan cobrando porque é un tributo de aplicación voluntaria, aínda que case todos os grandes, entre eles o noso, o veñen cobrando. O que non parece lóxico é adiantármonos nas posibles devolucións como se pide nos puntos 2 e 3 desta proposición. Non o van facer en Ourense con alcalde do Partido Popular, nin en Vigo e Lugo con alcaldes do PSOE, nin na Coruña con alcalde da Marea Atlántica. Como a eles, cremos que o prudente é que Pontevedra agarde a que mova ficha a Facenda. Moitas grazas, señor Rey. Señor Moreira, ten a palabra. Perdón. Señora Castro, ten a palabra. Bueno, nos imos votar a favor tamén desta moción despois da sentencia do Tribunal Constitucional resolvendo o recurso ás cuestión de inconstitucionalidade destes preceptos da Lei Foral de Guipúzcoa e de Áraba. Unha resolución que era previsible polo insusto do imposto e que previsiblemente estenderase tamén a resolución cando se resolva a materia respecto á regulación estatal. Polo tanto, acorde coa proposición non de lei plantexada polo noso grupo no Congreso, entendemos que urxe o Goberno cambiar esta regulación da Lei de Facendas Locais para evitar que, por mor da desidia, sígase perxudicando tanto os administrados
como as finanzas locais sexa un novo ataque á autonomía financiera dos concellos. Entendemos tamén que é necesario acordar nos concellos as adaptacións da normativa estatal do imposto, unha vez esta sea modificado, a fin de evitar a súa aplicación automática nos casos nos que non se produxo o incremento do valor que constitúe o feito impoñible do mesmo. E tamén é necesario abogar por unha reforma global do imposto que permita que a forma de cálculo da cuota tributaria reflicta dun modo máis fel o incremento do valor dos terreos, así como establecer mecanismos que permitan atender as reclamacións dos contribuíntes do modo máis eficaz posible, evitando así a judicialización dos procesos. Moitas grazas, señora Rei. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Castro. Sí, gracias, señor presidente. Ben, como se ten dito aquí, é importante resaltar que esta sentencia non é aplicable por si ao resto de concellos. É verdade que é probable que o Tribunal Constitucional se volva a pronunciar xa con carácter xeral nos próximos meses, posto que por parte do Xulgado do Contencioso Administrativo número 22 de Madrid se ten plantexado esta cuestión tamén ante o Constitucional, pero creo que é prudente non poñer o carro diante dos bois e agardar a que haxa un pronunciamento definitivo que afecta a todos os concellos e a normativa da Lei de Facendas Locais. Nese sentido, a Federación Española de Municipios e Provincias xa ten emitido unha circular na que recomenda esperar o informe que emita a Dirección General de Tributos. E, a súa vez, a FEN xa ten negociado co Goberno a reforma da financiación local, xa se ten nomeado e creada a Comisión de Expertos que vai empezar xa con carácter inmediato este estudio e, polo tanto, consideramos convinte, de aí a nosa emenda, non precipitarnos e non xerar alarma social sin motivo. Por tanto, se se admite a nosa emenda, votaremos a favor da proposta. Se ben, non hai que olvidar que é outro tipo de solución, se o Goberno quixera, porque este é un imposto non de obrigado a implantación polos concellos, senón que é de carácter potestativo, e, se o Concello tivera ben ter en conta esta sentencia e considerara que realmente é injusta, se quere ter na súa man deixar en suspenso a aplicación deste imposto posto que é de aplicación potestativa. Pero, en todo caso, se se acepta a emenda, nos anunciamos o noso voto a favor á proposta do Grupo Mixto. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Señor González Carballo, cando lle dea, ten a palabra. Moitas gracias. Bos días. Vamos a ver, como xa reiteradamente se ten dito, esta é unha sentencia que afecta a unha normativa foral da Diputación de Guipúzcoa. Por tanto, só esa sentencia só é aplicable esa legislación, non o texto refundido da Lei de Facendas Locais. En todo caso, é difícil votar con tanta previsión, porque no apartado 1 dice que instar ao Goberno Central a modificar a lei en consonancia co exposto na resolución do 16 de setembro do 2017. Claro, eu ainda non sei que vai a pasar o 16 de setembro do 2017, entón, por tanto, non podo opinar do asunto. Por tanto, creo que non há lugar. Casi mellor esperamos ao 17 de setembro do 17, así un pouco porque saibamos o que dice a resolución do Constitucional. E, en todo caso, aclarar unha cuestión. Unha cousa é que a implantación sexa potestativa, xa se leva aquí na época do Partido Popular, xa había tal imposto, e outra cousa é a discrecionalidade. Como vostedes saben, evidentemente, non cabe aplicacións discrecionais en materia tributaria, só faltaría, porque entonces chegaríamos a uns extremos bastante fastidiados. En todo caso, decir que nos parecería correcta unha redacción do seguinte estilo e, digamos, utilizando sobre a base que propón o Partido Popular, dice, o Concello de Pontevedra insta ao Goberno a modificar, non a estudiar, o Goberno tal, insta a modificar, o texto refundido da Lei de Facendas Locais no relativo ao imposto de plusvalía,
non a modificar o imposto de plusvalía, senón a modificar a lei no que se refire ao imposto de bens de incremento do valor dos terreos de naturaleza urbana. Previa negociación coa FEN e sen menoscabo dos intereses dos concellos. Con isto que quero dicir? Que evidentemente se garanta a financiación, como se elimina o imposto, pero que non pase como outros impostos históricos que se eliminaron ou se reduciron os suxeitos pasivos e resulta que isto implicou que se minguara, digamos, os ingresos dos concellos. Repito, a idea é iso, instar a que se modifique a lei no relativo ao imposto de plusvalía e sen menoscabo dos intereses dos concellos. Creo que pode recoller o sentir xeral e, evidentemente, unha vez que aparezca a resolución judicial, non antes, evidentemente. Pero, bueno, e esa era a cuestión. Non hai máis palabras solicitadas? Ahora sí, antes non. Dalle. Aceptamos cualquier tipo de enmienda para que salga adelante esta moción. Lo que sí me gustaría es saber en qué momento Marea se ha olvidado de priorizar a los vecinos y a las vecinas. Parece que se olvidan de sus propios principios, porque las primeras mociones que se presentaron sobre el impuesto de plusvalía lo hizo Izquierda Unida, que yo creo que están dentro de las mareas. Se presentaron en varios ayuntamientos pidiendo el reembolso del coste del impuesto sobre el incremento de valor de los terrenos de naturaleza urbana a las familias obligadas a entregar su vivienda habitual a los bancos. Y si hubiesen leído esas mociones presentadas por personas que integran Marea, verían que piden exactamente lo mismo que pido yo en esta moción. Instar al Gobierno, a la Asamblea de la Comunidad de Madrid, hay otros en el Ayuntamiento de Brunete, instar al alcalde. Es decir, lo pedían antes ya de que hubiese una sentencia. Grazas, señora Rey. Señor Moreira, ten a palabra. Para que se lea como quedaría entonces a redacción definitiva do texto da proposta. Un momento. Ahora, vamos a ver. O punto sería, é dicir, eu recollendo un pouco a transacción que presenta o Partido Popular, sería un punto, eu creo que así abordamos a cuestión, e aclararía algo máis que eso de estudiar en función do informe, que senón parece así moi, pouco claro, non? Eu diría algo así como o Concello de Pontevedra insta ao Goberno a, se quere así por ser máis tal, propor a modificación do texto refundido da Lei de Facendas Locais no que atinxe ao incremento do valor dos terreos de naturaleza urbana previa negociación coa FEN e sen menoscabo dos intereses dos concellos. Insisto neste último, que isto que non implique que se elimina ou se regula e os concellos nos quedamos sen menos ingresos. Creo que é de sentido común. Entendo que acepta a proposta a señora Rey, non? Vale. Sometemos a votación, non? Sí, se refería ao imposto, non? Porque a lei se comeu aí incremento de valor, dixo imposto. Sí, se refería ao imposto, que antes xo dixera así. Procedemos a votación, votos en contra, ningún, abstencións, ninguna, votos a favor, apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a conciliación e corresponsabilidade. Ten a palabra, señora Teso. Señor secretario, ten a palabra. Gracias. O presente asunto ditaminouse na Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural
desfavorablemente cos votos do Grupo Municipal do BNG e os votos en contra, vamos, e os votos a favor do representante do Grupo Municipal do PP, do Grupo Mixto Ciudadanos e a abstención dos de PSDG-PSOE e María Pontevedra. Agora sí, agora ten a palabra a señora Teso. Moitas grazas, bo día a todos e a todas. Traemos esta moción sobre conciliación e corresponsabilidade coa vontade de que cambie o voto emitido na pasada comisión e de que algún día xa non haxa que falar de igualdade real. Podemos definir a conciliación como a participación equilibrada de mulleres e homes na vida persoal, familiar e no mercado de traballo. Isto supón compartir o traballo existente, organizando e flexibilizando os usos do tempo sobre a base da igualdade, compartir o poder, compartir as responsabilidades públicas e propiciar a presenza de mulleres nos ámbitos de decisión política e económica. Non se circunscribe, por tanto, ao ámbito privado e necesita a implicación de todos os axentes sociais, administracións públicas, empresas, sindicatos e tecido asociativo. A corresponsabilidade social vai máis aló da conciliación. A corresponsabilidade social significa aumentar a implicación das persoas na repartición das responsabilidades domésticas e familiares, especialmente os homes, para estenderse a outros axentes sociais e instancias públicas e privadas. A falta de corresponsabilidade e as dificultades para conciliar a vida persoal, familiar e laboral contribúen a soster a discriminación laboral e salarial das mulleres e constitúen unha das súas principais barreiras para o seu desenvolvemento profesional. No caso das sociedades, supoñen unha importante perda de talento que lastra a competitividade empresarial e dificulta o progreso económico. O traballar por e para a conciliación require dunha reflexión sobre o mercado laboral, o modelo educativo, de cidade, de urbanismo, de servizos e incorporar a perspectiva de xénero de forma transversal nas políticas que se desenvolvan. O ámbito local, pola súa proximidade á vida da cidadanía, é un marco idóneo para a promoción e xestión de recursos e servizos para a conciliación. Ademais, debemos ter en conta e non perder de vista o labor que os concellos veñen realizando respecto da consecución de igualdade de oportunidades entre mulleres e homes. Esta experiencia en materia de igualdade facilita a interacción coa cidadanía, a identificación das necesidades do propio concello respecto á conciliación e, sobre todo, a promoción da participación cidadá. Polo tanto, elevamos ao Pleno para o seu debate e aprobación a seguinte proposta de acordo. Instar á Xunta de Galicia, en coordinación e coa colaboración da FEGAMP, a promover un pacto pola conciliación e a corresponsabilidade no ámbito da vida laboral, familiar e persoal nos concellos galegos. Grazas, señora Teso. É que hai moitas pedidas, estou vendo a orden. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. Compartimos a necesidade de traballar en prol da conciliación e a corresponsabilidade, pero con medidas concretas, dotadas de orzamento e con persoal técnico. Resulta incongruente e paradóxico que vostedes se insten a sí mesmos a promover un pacto local de conciliación e corresponsabilidade cando son os que a nivel Goberno de España e Parlamento Galego recortan en materia de violencias machistas e de igualdade. Señoras e señores do PP, deixen de facer brindis ao sol. Díganlle ao señor Feijóo e ao señor Rajoy que non fagan políticas para mulleres, para a familia, senón políticas de igualdade. E se non saben o que é, asesórense. Parece curioso que sitúen en primeiro plano a loita das políticas sociais e de igualdade nos concellos, dando preferencia ao ámbito local. Cando foron vostedes mesmos os que restaron competencias e recursos nestas materias, aprobando a Lei 27 de 2013 de racionalización da administración local, máis coñecida como a Lei de recortes do PP. Non damos crédito. E xa para finalizar, esta paradoxa queda ilustrada nos datos dos presupostos xerais do Estado, en canto aos recortes feitos polo seu partido. Para vítimas de violencia de xénero, se recortou a partida dende o ano 2011 ao 2015 o 22%, case 7 millóns de euros. Na partida de igualdade, dende o 2009 ao 2015, un 45%, case 17 millóns de euros. Nos imos votar en contra, porque non nos fiamos. Grazas. Grazas, señora Moreira. Señora Castro, ten a palabra. Nos imos absternos tamén
Co texto da moción estamos de acordo, creemos que todo pacto pola conciliación e corresponsabilidade é bo, pero non deixa ser unha mera declaración de intencións. Entendemos que o que realmente se necesitan son medidas concretas que faciliten a vida familiar e persoal de mulleres e homes, como a equiparación gradual do permiso de paternidade ou de maternidade, ou a facilitación de horarios sensibles ás necesidades de pais e nais. Isto só conseguese realmente con modificacións legislativas. Grazas, señora Castro. Señora Fouces, ten a palabra. Bo día, moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, grandes palabras, grandes frases, pero valeiras, non? Eu, se me permiten, voulle facer un relatorio dun pequeno caso práctico para que podamos ilustrar un pouco que significa o que para o Partido Popular en principio pode parecer a conciliación. Hai unha traballadora chamada Nelly, que é unha traballadora que é unha conductora dun autobús, que tivo unha filla con moitos problemas de saúde, hai moi pouco tempo, e que a súa empresa ten un magnífico plan de igualdade. Grazas a ese plan de igualdade foi quen de ganar unha concesión da Xunta de Transporte, importante concesión. Cando Nelly pediulle á empresa que conciliar por o problema de saúde que tiña da súa nena recén nacida, a empresa veulle decir que fora para casa a coidar a súa filla, que tiña bastante traballo na casa. Aquí teñen unha magnífica oportunidade para que o Partido Popular demostre que significa para eles a conciliación. É unha concesión da Xunta de Galiza e que, ademais, que está vinculada á execución do Plan de Igualdade. Ata a data, todas as mobilizacións de apoio que recibiu Nelly, ao Partido Popular nin está, nin en principio se lle espera. Sería moi interesante para todos e para todas comprobar que, efectivamente, a preocupación da conciliación por parte do Partido Popular chega a límites prácticos, non exclusivamente a unha redacción dunha moción. Unha moción, pois, como digo, pois de palabras baleiras, ocas, demagogas, e, ademais, o gran aporte desta moción é a banalización das palabras, é sobar as palabras que se utilizan no combate feminista para as conquistas que conseguiron que vostede máis eu estuveramos aquí sentadas. Esta forma de tratar as palabras, de sobarlas desta maneira, o que consiguen é baleirarlas de contido e que perdan a súa utilidade, a verdadeira utilidade para as que se están a utilizar ou as que se deben utilizar. Ademais, están desobedecendo un mandato de Feijóo, por si non o saben, porque o señor Feijóo, nos actos do 8 de marzo, ven decir que ligar a igualdade á política é unha falta de respeto ás mulleres. Entón, teñan cuidado, poden tirarlle das orellas porque realmente están utilizando o campo político, que é o pleno municipal, para facer propostas supostamente de igualdade. Esta moción, a verdade é que atufa a ese feminismo sen etiquetas do que fala o señor Feijóo, a Rede Madre, atufa os colexios do Opus Dei que segregan a nenos e nenas por cuestión de sexo e sostidos con fondos públicos, atufa a reforma do aborto, apesta a unha tentativa de desviar a atención dos verdadeiros problemas que realmente temos no ámbito da igualdade. Ademais, son vostedes tan irrelevantes incluso para os seus que hai 10 días xa anunciaron no Partido Popular, o señor Feijóo, no portal da Secretaría Xeral de Igualdade pódese ver unha nota de prensa do 7 de marzo do 2017, donde di que avanzando en igualdade con motivo do Día Internacional da Muller, Feijóo anunciou a posta en marcha nesta legislatura do primeiro Plan Galego de Conciliación e Corresponsabilidade, co obxectivo de repartir as tarefas e a responsabilidade de as mulleres que os homes gocen e exerzan os mesmos dereitos e responsabilidades. Se ben, recoñeceu que aínda queda moito por facer
o titular do Goberno galego asegurou que o éxito da Galiza libre e democrática ten moito que ver coa visibilidade da muller en todos os campos da actividade. Sobre este punto, suliñou que Ana Bujaldón, Noelia Martínez Morato, Maruxa San Martín, un sinfín de nomes, lembran que Galiza ten nome de muller, como as vacas, que a Galicia moderna tamén é obra de mulleres. Quero con isto decir que todo isto que vostedes instan a Xunta que faga resulta que xa está anunciado pola propia Xunta que o vai facer. Todos sabemos, vostede, nós, todos e todas as que estamos aquí, sabemos que solamente vai quedar en isto, en bonitos titulares, que este primeiro plan de corresponsabilidade e conciliación vai estar colgado nun web onde podemos ver todas as estrategias que queiran levar, pero que de aí non vai pasar. Pero aínda así, é patético que vostedes teñan que vir aquí ao Pleno a instar a Xunta a facer algo que en principio lle corresponde e, ademais, que xa o ten anunciado. Creo que están ustedes fora de tempo. E, ademais, na quintesencia do mamporrerismo xunteiro, porque xa acabamos sempre metendo os concellos en algo que en un sarao que non estamos nin capacitados, nin con recursos, nin con competencias, nin con nada, os concellos teremos que facer o que a legislación estatal e que a legislación autonómica vai mandando e vai ordenando e nos iremos adaptándonos e tamén facendo o que estamos a facer, evidentemente, desde as mesas de negociación sindical e desde a legislación que pertencemos. Pero creo que precisamente non somos os concellos os que temos os deberes sin facer, pero, claro, aquí hai que falar dos concellos porque, senón, a cousa xa non queda ben. Dense a valer un pouco, por favor, polo ben de Pontevedra e non veñan aquí a facer unhas peticións que xa están resesas. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Fouza. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, a señora da Marea de Podemos entendo que, claro, non se fían vostedes, nin de vos mesmos non se van fiar dos demais. Punto pelota. E a señora Fouces diríalle que ten vostede unha desfachatez incrible, co exemplo que puxo, porque se vamos poñer exemplos, témolos moi preto no Concello de Pontevedra precisamente na súa concellería. O equipo de inclusión social, señora Fouces, botou vostede fora a 3 traballadoras, unha delas embarazada. E aquí non pasa nada, é igualdade. No CIM tamén tuvo un problema cunha das traballadoras, un problema de saúde, pero claro, non era importante. E ten 2 traballadoras sociais tamén, as que ao final tiveron que facer unha reducción de xornada, pero castigounas así nun sitio máis lonxe para que fagan o favor de traballar de outra maneira. Vamos a falar de exemplos, por favor, cun pouquiño de... Vale? Fagan o favor. Moitas grazas. Fouces ten a palabra brevemente. Por respeto a este pleno, non lle vou contestar o que está vostede a decir porque é absolutamente vergoñento. Absolutamente vergoñento o que está vostede a decir. E eu non vou entrar en ese lameira que pretenden organizar ao respecto de eso nada. Son vostedes unos descarados e, además, utilizan absolutamente informacións terxiversadas para vir aquí a decir tonterías que... Saben en que teñen vostedes que traballar en conciliación? Saben vostedes ao Partido Popular en que deberían... En deixar de gastar miles de horas chorras en mocións estúpidas que estamos negociando hasta as 1.500 aquí neste pleno, solo polo lucimento personal de persoas que non sei se non lles escoitan no grupo político pertencen ou nas súas casas, e que temos que estar aquí dando conta estas tantas, debatendo cuestións absolutamente irrelevantes que se poden despachar con preguntas en comisión. Aquí temos os casos dos nosos compañeiros, por exemplo, o noso compañeiro vicepresidente da Deputación, o noso compañeiro Vicente García Legísimas, que habitualmente teñen que salir deste pleno a conciliar, a facer as súas tarefas de conciliación, porque estamos aquí eternamente enganchados en
un montón de chorradas que temos que estar aquí debatendo por parte que están sendo vostedes unhos campeóns de traer un montón de cousas aquí que podemos despachar tranquilamente en comisión sin ter que estar aquí hasta as 5 da tarde debatendo determinadas mocións. Eso sí que sería conciliar, ter un pouquiño de sentido común a hora de presentar as mocións e a hora de pasar o tempo aquí debatendo. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Fouce. Sométese o punto a votación a proposición do Grupo Municipal do Partido Popular. Votos en contra. 12, 14, abstencións, 3 votos a favor, 7, rexeítase por maioría dos concelleiros, 6, que faltaba un, no, 6 e 7. Raimundo, tú as contas levalas moi ben, pero isto levo mellor eu. María Rei. Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE en relación á revisión da retribución á empresa concesionaria polo Servicio de Agua e Saneamento. O señor secretario ten a palabra para ler o dictamen da comisión. A Comisión de Economía e Facenda deste mes ditaminou favorablemente a presente proposición cos votos en contra do Grupo Municipal de BNG e a abstención de María Pontevedras, logo dunha segunda votación a que decidiu o voto de calidade da presidencia. Moitas gracias, señor presidente. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias de novo, señor alcalde. Bueno, en xaneiro de 1996 iniciouse o proceso de privatización ou para contratar a xestión indirecta do servicio de abastecemento de agua e saneamento, en aquel momento tamén depuración, mediante a aprobación no pleno de un prego de prescripcións e cláusulas administrativas, que se resolveu en novembro dese mismo ano, axudicándolle a actual empresa adxudicataria. A oferta gañadora plantexaba a realización, entre outras cousas, plantexaba a realización dunhas inversións por un importe lixeiramente superior aos 15 millóns de euros, daquela ainda estaban en pesetas, eran 2.500 millóns de pesetas, un poquinho máis, pero estas inversións non eran a fondo perdido, senón que se trataba de que a empresa asumía a realización das mesmas e adiantaba os cartos. E, a cambio, na retribución pola prestación do servicio, se establecía unha parte adicada á amortización desa inversión. Dito de outra forma, as melloras non as pagou a empresa, adiantou os cartos, senón que as pagaron todos os cidadáns ao longo dos últimos 20 anos. Máis alá de isto, que xa foi denunciado no ano 96 polo Grupo Socialista en aquel momento, asinouse un contrato administrativo con data 28 de febreiro do ano 97, no que se formaliza a xestión dos servicios á empresa indicada e ali, ao igual que na oferta aceptada, establecese un precio, unha retribución polo servicio de abastecemento de agua e se desglosa en dous conceptos, unha parte polo que é o suministro e outra parte pola que é a amortización. E o mesmo co tema do saneamento. Vou a evitar falar de cifras, porque creo que o importante non son tanto as cifras, senón o concepto da moción. A tenor do que establece o contrato administrativo, o período de amortización, evidentemente, esténdese ao longo da vida do contrato, que son 20 anos, de vida ordinaria da concesión. É dicir, de 28 de febreiro do 97 ao 28 de febreiro do 2017. Dito de outro xeito, no momento do vencemento da concesión, é dicir, o 28 de febreiro do 2017, as melloras están totalmente amortizadas, polo que, en consecuencia, non se pode seguir repercutindo na retribución a parte atribuída á amortización, porque isto suporía un enriquecimento inxusto para a empresa consentido polo Goberno municipal. E a nosa preocupación xurde cando comprobamos que nos diferentes pasos que se van dando con motivo da finalización do tempo de concesión, o Goberno municipal esquece esta cuestión. En agosto do 16 acórdase denunciar o contrato e nada se di nesa resolución desta situación que se ia producir a partir de febreiro do 17. En decembro acórdase unha revisión de precios e non se fai ningunha previsión de cara ao segundo semestre e seguintes do 17, a pesares de que en ese momento xa o concelleiro responsable era consciente
de que non ia dar tempo a ter un prego de cláusulas terminado, licitado e adxudicado o 28 de febreiro do 2017. E, en cambio, nesa modificación de precios non se fai ningunha mención ao que ten que pasar a partir dese segundo semestre. Tamén, en decembro, o Grupo de Goberno do BNG, coa colaboración de María Pontevedra, aproba un orzamento no que se contempla como retribución á empresa a mesma cantidade que se contemplaba no ano 16, euro arriba, euro abaixo, sen ter en conta a reducción a partir do segundo semestre de ano 17, que en términos anuais pode supoñer unha cantidad do entorno do 1.000.000 de euros, sendo moi prudentes. E, por último, cando se acorda a prórroga do contrato ante a imposibilidade de licitar e adxudicar a nova concesión en tempo e forma, nesa resolución de prórroga non se fai a alusión á necesaria adecuación da retribución, polo que, a efectos normativos, a que está vixente é aprobada na Xunta de Goberno Local de decembro, donde non se contempla ou donde se siga a contemplar a parte da amortización. Nun cálculo moi prudente, e tendo en conta o consumo do ano 16, estamos a falar de que, de non corrixirse esta situación, se lle estaría pagando unha sobreremuneración á empresa de máis de 190.000 euros cada bimestre. E tendo en conta que o concelleiro responsable fixo unhas declaracións indicando que esperaba ter resolto o concurso despois do verán, estamos a falar de que a cantidade total podería estar por enriba dos 500.000 euros. E a nos isto nos parece moi grave, tanto polo que pode significar de enriquecimento injusto da empresa como pola deixadez por parte do Goberno. Deixadez e consentimento. E falamos de consentimento porque esta situación foille trasladada na reunión que os socialistas tivemos co Goberno para negociar os orzamentos, que seguro que os presentes nesa reunión lembran, porque cando queren exhiben unha moi boa memoria para saber o que pasou nesa reunión. E o certo é que, ademais do recurso fácil á descalificación, o Goberno empeza a pensar na situación cando é denunciada polo Partido Socialista. Ata entón, e a pesares de que é a súa obriga, non adoptara ningunha decisión e que nin pensara no tema. Agora parece, según comentou o responsable, que están a estudar o asunto, que por outra parte non ten moito que estudiar. Se hai unha débeda e hai un prazo de amortización, acabado o prazo de amortización, a débeda está amortizada. Non se pode ir máis alá do prazo fixado, porque é o prazo que está establecido no contrato administrativo e nos propios termos da concesión. Miren, todo o que rodea o tema do abastecemento de auga é cando menos curioso, porque un goberno que se di de esquerdas e que leva no seu programa a remunicipalización se nega siquera a estudala. Unha concesión que se prorroga porque, a pesares de coñecer a data límite, o goberno non fixo ningún movimento para elaborar o prego de cláusulas con tempo suficiente para non ter que prorrogala. Moi curioso. Unha retribución que se revisa 2 meses antes de expirar o contrato. Unha partida orzamentaria para o ano 17 que contempla a amortización que xa non corresponde. E son moitas curiosidades. Son moitas curiosidades. E as curiosidades, como as casualidades, non existen ou existen pouco. Existen pouco. O innegable é que a situación era coñecida e non se fixo nada ata que se puxo enriba da mesa polo Partido Socialista, señor alcalde. De momento, e se non se toman medidas, o goberno pretende que os cidadáns sigan a pagar unha hipoteca que xa está amortizada. Pero iso ten ademais outras derivadas. A primeira é que a persona que está dirixindo e coordinando o proceso para a nova adxudicación é o mesmo concelleiro que consinte que a actual empresa poida ser retribuída en exceso. E non parece moi estético. Como mínimo, non parece moi estético. Porque pode dar lugar a certas interpretacións. Non é o meu caso, evidentemente, pero pode dar lugar a certas interpretacións. Porque a pregunta que algúns poden facerse é se realmente vai actuar con obxectividade quen consinte que unha empresa poida ser sobre-retribuída. A segunda derivada é a ineficacia que ven demostrando
o concelleiro responsable. E non só neste tema, Pero no que se refire a este asunto, leva a un cúmulo de torpezas que fan dudar da súa capacidade para xestionar asuntos importantes. Porque a nota de prensa, o anuncio, é relativamente fácil se se ten un bo equipo de comunicación, como o seu caso, pero a xestión do goberno floxea pasado o tema da nota de prensa. Supoño que hai moitos factores que influen. Vostede, señor alcalde, sinalou algún a semana pasada, non? O certo que Pontevedra non pode seguir paralizada porque vostedes vayan maiores. É unha cousa moi respetable, pero que non serve de excusa para levar 18 meses sen facer gran cousa. Así que, por hixiene democrática, nos instamos, señor alcalde, a que cando menos lle retire ao concelleiro de Facenda as competencias que lle corresponden na tramitación e impulso da nova concesión, porque quen amosa semellante nivel de descoñecemento non pode, baixo ningún concepto, dirixir o proceso de nova adxudicación, porque, sen dúda, sembraría dúbidas. Na súa man está facelo ou non facelo, señor alcalde. En todo caso, nós presentamos unha moción e nos ceñimos ao texto de moción e instamos o apoio á nosa proposta de resolución. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández González. Señora Rey, ten a palabra. Gracias. Yo no entiendo que esta moción venga a pleno y no lo entiendo porque doy por supuesto que todos los que estamos aquí sentados defendemos los intereses de los pontevedreses y las pontevedresas por encima de todo. No deberíamos debatir si en la prórroga del contrato de agua hay que excluir la parte destinada a amortización. Deberíamos darlo por supuesto. La amortización supone entre un 30 y un 40% del coste de servicio y entiendo que todos estamos de acuerdo con lo expuesto, porque de otra manera, ¿a qué intereses obedecemos? Moitas grazas, señora Rey. Señor Rey Núñez, ten a palabra. Bueno, supoñendo que non vai ser baladío que teñan que dicir os técnicos municipais, o que desde logo non parece sobrar é esta chamada a velar polos intereses de todos ante a empresa que viu prorrogada a xestión do abastecemento de auga e do saneamento desde o día 1º do mes en curso. Marea Pontevedra defende rematar gradual e sucesivamente coa externalización dos servizos básicos tamén deste. Pero a decisión sobre iso deixa a lei en mans do Grupo de Goberno e para o Bloque Nacionalista Galego de Pontevedra é sabido que a mellor solución é a de delegar a xestión a través de concesións administrativas a empresas privadas. É o que se pretende volver a facer coa auga. Só que o atraso na presentación dos novos pregos obriga a optar pola prórroga provisional e tamén forzosa dun contrato que rematou o 28 de febreiro, é dicir, hai 20 días. Nese contexto parece razoable adoptar as medidas oportunas para, se así o informan os técnicos municipais e durante o tempo que vai ata a nova adxudicación, minorar os pagamentos a Viacua na parte destinada a amortizacións dos investimentos. En consecuencia, imos votar a favor. Grazas, señor Rey. Señor Abal González, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde, e bos días a todas e a todas. Ben, o señor Fernández aquí hoxe pideu ao alcalde a retirada de competencias do concelleiro de Economía e Facenda, o señor Raimundo González, e previamente nunha rolda de prensa pediu a súa dimisión. Nós entendemos que hai que deixarlle falar primeiro ao señor González, deixar que se explique. Nós para iso ofrecémoslle ao Partido Socialista a presidencia que ostentamos da Comisión de Economía e Facenda, no que a través dos artículos 139 e 140 do Reglamento Orgánico do Pleno podemos citar e facer comparecer o conselleiro de Facenda, podemos que comparezcan os técnicos de intervención para as explicacións oportunas, pero primeiro creo que toda persona ten dereito a explicarse, por lo menos no ámbito político. E gustaríame que na súa intervención, señor Fernández, dedicase uns intres a responder a este grupo, explicarnos por que só denuncia o contrato de auga, non denuncia tamén o do liso, como este grupo ven denunciando durante anos. Durante anos vimos denunciando o contrato da auga e tamén o contrato do liso. En este sentido, nos damoslle a benvida a esta repentina preocupación por estes contratos. Chócanos sobremaneira
que non denuncien o contrato do liso cando vostedes que formaban parte do anterior goberno nunha xunta de goberno levantáronse ante a última prórroga do contrato do liso, levantáronse e non votaron a favor. E nos gustaría aquí no pleno que nos explicasen o porqué desa ausencia e porqué se levantaron. A este grupo axudaríalle bastante a formular a súa posición. Por o momento, nada máis. Moitas grazas, señor Abal. Señor González Carballo, ten a palabra. Señor alcalde, si me dá, porque aí houve un concelleiro que pide que non me dé a palabra. Non sei se podo. Vale, moitas gracias. Ben, eu é que non sei se hai nerviosismo polo das primarias ou non o hai. Porque, claro, aquí veñen todos. Xa estuve en Ponte Caldelas Sánchez, tamén tuveron aquí o ex-Lendakari, non? Entón, pois non sei se hai certo nerviosismo con este das primarias e por eso o deixan traducir, non? En todo caso, o meu agradecimento ao señor César Abal, porque, efectivamente, conclúo con el de que este tema, quen lanzou este tema dos contratos foi o Partido Popular e raudo e veloz el Partido Socialista se sumou á causa. Entón, é dicir, aí empezou o Partido Popular co tema do contrato do lixo e incluso veu aquí a pleno, que eu saiba, e vostedes, pois, entran tamén na cuestión, en todo caso, pois, felicitar ao Partido Popular porque marcou unha liña de actuación e ten quen lla siga. Por tanto, pois, noraboa por ese labor, non? Non polo fondo da cuestión, Dios me libre, non? De todas maneiras, podemos falar así un pouquiño de historia, non? E, entonces, hai un contrato que, curiosamente, se pregunta ao Partido Popular por el a final do pleno, que é o contrato sobre as xestións das piscinas de Campolongo, non? Nese contrato, recórdolles que a empresa concesionaria fixo un investimento para un período de 10 anos de 525.750 euros por un período de 10 anos, que xa acabaron. Daquela eran pesetas, é dicir, non eran euros, pero era eso, non? A ese contrato se lle fixeron varias prórrogas e, por exemplo, sendo concelleiro o señor Fernández, pois se lle fixo unha prórroga de 1 de xullo do 2011 ao 30 de xuño do 2012. Unha segunda prórroga, que era a terceira da cuestión, pero, bueno, unha segunda prórroga por parte del, do 1 de xullo do 2012 ao 30 de xuño do 2013. Unha terceira prórroga do 1 de xullo do 2013 ao 30 de xuño do 2014. E unha cuarta prórroga, duración do mandato, de 1 de xullo do 2014 a 30 de xuño do 2015. Todas elas, permítome recordarlle aos concelleiros presentes, por resolución presidencial, dando conta con posterioridade á Xunta Rectora, pero foron por resolución presidencial. En ninguna delas, en ninguna destas prórrogas, se fai mención a que a empresa xa amortizara os investimentos. En consecuencia, non se lle incrementou o canon á empresa, nin tampouco se lle reduciron as tarifas aos usuarios, que sería o que correspondería, seguindo a mesma línea argumental, non? É dicir, investimentos xa amortizados, por tanto, ou incremento o canon ou disminuyen as tarifas aos usuarios. Non sucedeu tal cousa. E por que o fixo? Pois eu entendo perfectamente por que o fixo, porque foi o que lle dixeron os técnicos municipais. E, por tanto, iso é o que prorrogou. É dicir, o que determinaron os técnicos municipais. E nós vamos a facer exactamente o mesmo, o que digan os técnicos municipais. Así o fixemos cando foi a Xunta de Goberno e así o seguiremos facendo. En definitiva, nós non podemos facer outra cousa diferente ao que estimen os técnicos do Concello. E, desde logo, non somos quenes para decir unha cousa ou outra. Será o que digan
esos técnicos. E a cuestión xa se lle plantexou no seu día, siguen traballando na cuestión, por tanto, eso é o que imos a facer. Por tanto, creo que non há lugar a esta proposición ou a esta proposta de resolución e vamos a votar en contra da mesma. Muchas gracias, señor González Carballo. Señor Fernández, don Agustín, ten a palabra. Bueno, a verdade é que cando non hai argumentos, non hai argumentos. Entón, se utiliza, pois, a técnica esta do calamar, de embarullar, a ver si así cola, porque, evidentemente, en principio, non son capaces vostedes de desmentir ninguna das afirmacións que fai o Partido Socialista de que vostedes están consintindo, se non se toman medidas, están consintindo de que a empresa teña un sobrecoste. E para eso, aparte das referencias a políticas, cuestións internas de un partido político, fai vostede referencia a un contrato e unha concesión que non ten nada que ver, pero que non se asemexa para nada coa do agua. Sabe por qué? Porque, mire, por parte do Concello non hai ningunha retribución á empresa das piscinas. Non se lle paga á empresa das piscinas. Se lle cobra. A empresa das piscinas paga un canon ao Concello. O Concello lle paga unha retribución á empresa de abastecemento de agua. Por lo tanto, é radicalmente diferente. É dicir, nós non estamos pagándolle ás piscinas para que a empresa abra e funcione. Non, non. As piscinas nos paga a nós un canon do entorno dos 30.000 euros. En cambio, nós lle pagamos 5,8, creo recordar, ou 5,3 millóns de euros á empresa de abastecemento de agua. Cuestión totalmente diferente. E, por outra parte, na tarifa que se lle cobra aos usuarios das piscinas non vai repercutir a amortización. Por lo tanto, non é o mismo, porque vostede sí que esconde que nas revisións de precios, unha das variables que se utilizan na revisión de precios para retribuir á empresa vai como variable, unha das cuestións, vai á amortización. Por lo tanto, intenta vostede mezclar dous conceptos absolutamente diferentes, pero diferentes totalmente. Unha cousa é cobrar e outra cousa é pagar. E xa me preocupa que o Concelleiro de Facenda non sepa distinguir. E me preocupa que, ademais, o único argumento que sea vostede capaz de expoñer aquí é ese, como aquel outro argumento que dixo vostede nunha rolda de prensa de que vamos a mellorar moito o próximo servicio de abastecemento de agua porque vamos a cobrar ou vamos a pagar por agua facturada. Xa se está facendo. A empresa xa se lle retribuye por agua facturada. O que non fai o Concello é cobrar os ciudadanos por agua facturada, sino por mínimo. Pero no contrato administrativo xa ven que se lle paga a empresa por agua facturada. Por lo tanto, entendo eu que o que vostede quixo decir é que ese concepto que se lle aplica á empresa de que se lle paga por metros cúbicos facturados vaise aplicar tamén na ordenanza. Pero esos son conceptos distintos. Eso xa o pode facer vostede agora, Só ten que modificar a ordenanza. Non ten nada que ver co contrato administrativo da agua. Son cousas totalmente diferentes. Se mañán o goberno do BNG quere que os ciudadanos de Pontevedra paguen por agua facturada, só ten que modificar a ordenanza e contará co apoio do Partido Socialista. Mañán. Pero non confunda vostede as cousas. Eso non ten nada que ver con sacar adiante un plego de cláusulas administrativas ou de privatizar a agua. Porque o asunto todo este, parte dunha decisión política que vostedes toman e que é manter a privatización do servizo da agua e que non explicaron por qué. Vostedes que no seu programa marco como partido levan a remunicipalización de servicios, non son capaces de explicar por que queren vostedes seguir mantendo a privatización do servicio de agua en Pontevedra. Non presentaron vostedes un estudio de costes, non presentaron vostedes un estudio económico, non presentaron vostedes un estudio de viabilidade que demostren que en Valladolid, en Madrid, en Barcelona ou en Coruña son parvos e están perdendo cartos porque está municipalizada. Entón, como vostedes en Valladolid acaban de iniciar o proceso de remunicipalización, acaban de iniciar o proceso de remunicipalización. Tomaron un acordo e acaban de iniciar o proceso de remunicipalización. Por tanto, debe ser que son máis parvos que nós, ou que nós somos máis listos que eles. E entón, aquí, de momento,
Eu non vin ningún documento onde se aconselle que é mellor privatizar que remunicipalizar. E ese é o problema. Ese é o problema. A raíz do problema é que vostedes están empeñados en manter a privatización do servicio de agua e non explican por qué. E ademais de eso, tampouco explican por qué nun proceso de amortización establecido claramente, delimitado claramente nun contrato administrativo, e vostede, que é licenciado en Dereito, sabe o que significa eso, por que se ten que prolongar máis no tempo? E por que non admiten, oi, pois sí, pois estamos estudiando, a ver como pode ser, tal, pero que non fixeron nada. Non fixeron nada. Entendes? Entón, claro, a situación, vir aquí agora a espurruñar así, e a botar tinta de calamar, pero non explicar, por favor, no, pero, por favor, un poquinho de educación non me viña mal, verdad? Un poquinho de educación non me viña mal. Home, vai a falar o máis indicado. Sempre vai a falar o máis indicado. É que suele pasar. Suele falar o máis indicado. O que fai unhas intervencións breves, concisas e centradas en el tema. É que suele pasar, non? Pero, en todo caso, claro, se o que se trata de aquí é de seguir enturbiando para que non se fale do asunto, me parece unha táctica bastante miserable. Bastante miserable. Entón, aquí o que ocurre é que hai un proceso que se inicia tarde, como é o proceso de denuncia da prórroga, que non se toma ningunha medida anterior, que non se fai un estudio de costes cando se ten que facer, que non se fai un estudio económico-financiero e que non se lle indica aos técnicos que estudien o que teñen que estudiar, que é que vai a pasar a partir do 28 de febreiro de 2017. Entón, chegamos que estamos en marzo de 2017 e non sabemos que vai a pasar coa retribución da agua do segundo bimestre do ano. E iso que nos preguntamos, que se tomen as medidas oportunas, non decimos outra cosa, que se tomen as medidas oportunas para solventar esa situación. E vostedes fan desto unha cousa que parece de outro mundo. E o noso que decimos é, home, non se pode ser tan incapaz. Porque estamos xogando con 5 millóns de euros de todos os ciudadanos. 5 millóns de euros anuais, dos cuales 1 millón se vai para amortización, sendo prudente. 1 millón se vai para amortización. Por tanto, con independencia de que vostedes queran mezclar as cousas, que me parece moi ben que as queran mezclar, hombre, céntrense en gobernar e céntrense en facer as cousas. E, sobre todo, insisto, se vostedes queren modificar a ordenanza fiscal para que os cidadáns paguen pola agua facturada, pola agua consumida, conten co Partido Socialista. Moitas grazas, señor Fernández. Ten a palabra o señor Abal. Moitas grazas, señor alcalde. A verdade é que a intervención do señor González Carballo deixanos moi preocupados a este Grupo Popular. Leva vostede 30 anos ou máis de concelleiro e debe estar o tomas a cachondeo as intervencións. Este é un asunto moi serio que plantesa hoxe aquí o concelleiro socialista Fernández, e vostede sae coas piscinas de Campolongo, que, por certo, as cifras que deu vostede das prórrogas non están mal, deronllas mal, porque hai dúas que era hasta 30 de decembro de final de ano, e vamos pola octava e vai ser a novena. Vostede dixo as anuales, pero deronllas mal. Di que vai facer o que din os técnicos, señor González Carballo. Sabe os que dixeron os técnicos nas piscinas de Campolongo, nas prórrogas? Dixeronlle que non se podía prorrogar. Dixolle intervención, dixolle contratación, dixolle o secretario. Fai vostede caso aos técnicos, pero ese é o argumento, señor González Carballo. Sabe o que lle dixeron no contrato de mantemento de sardíns? Os técnicos. Valle facer caso. Como pode vostede? Es que de verdade. Mire, vostede, cando se firmaron estes contratos, estaba na oposición, e vostede votou en contra, e vostede os denunciou. Fala valores, están nas actas do pleno, fala valores, estaban en contra, e, bueno, decían unha serie de cousas que co tempo, pois, que deberon mudar de opinión, e agora defenden o contrario do que defendían. Pero vostede é un concelleiro dun área importante, entendemos que os contratos máis importantes dun concello, vostede os coñece. Os estudia e os coñece. Cando toma parte do cargo, os coñece. E xa os coñecía antes porque xa os denunciou e tiña unha posición formada. Xa os coñecía, sabía cando remataban as concesións.
Sabía, incluso no mes de agosto deste ano, vostede dixo que iban a estar en tempo e forma os contratos. En agosto dixo. Vostede o sabía, coñecía as amortizacións, porque as coñecía. Sabía cando finalizaban. E vostede non fixo ben o seu traballo. Por culpa de non facer vostede ben o seu traballo e non ter en tempo e forma os novos contratos, o Concello de Pontevedra está perdendo moitos cartos. Os pontevedreses están perdendo moitísimos cartos. O técnico que lle vai dicir agora, señor González, que deixe de prestar o servicio. Buscarán a fórmula para que se siga prestando, pero o que fixo mal o traballo é vostede, que non lle dixo aos técnicos comenzade xa a elaborar o novo prego. Vostede é responsable agora mesmo de millóns de euros que está pagando de máis o Concello de Pontevedra. Desde o ano 2011, o contrato de liso, e agora asúmese o da auga, señor González Carballo. E tomouse a cachondeo a súa intervención, e a mí non me parece tomar ese cachondeo os cartos de todos os pontevedreses. E lamento que o señor Fernández tampouco me quixera aquí falar do contrato de liso. Non sei por qué. Cando fixeron a rolda pública, el co seu compañeiro Antón Louro decían que o contrato de liso teña puntos de oscuridade. E aí quedou a cousa. Pois nós queremos poñer luz a todos esos puntos de oscuridade. E queremos que isto se fale en comisión e que vostede se tome en serio este asunto, señor González Carballo. Nada máis. Gracias, señor Abal. Señor González Carballo, ten a palabra. É tanto que o tomo. Se está vendo reunións, se lle poden confirmar os técnicos municipais desde o mes de setembro ou outubro do ano pasado. E máis de unha, e máis de dúas, e máis de tres, e máis de cinco. E algúns levan votado horas e horas, digo, algún dos técnicos municipais. E cando me refiro ao que digan os técnicos municipais, me digo a cuestións tan fundamentais como o prezo. Por tanto, si depende e si ten os informes pertinentes e si vai a depender do que interpreten do contrato os técnicos municipais, non a ocurrencia de un concelleiro que tivo unha mañán calquera. Ben, e en todo caso, mire, hai un parecido, e perdóneme o atrevimento. Claro que hai un parecido. Na piscina hai agua. Na piscina hai agua. Home, hasta ahora, inda que estamos pola denominación de orixe, entendes, non é de viño, é de auga. Por tanto, hai moita similitude. Ben, e tamén vou facer unha promesa, non sei tal. Agardo ter o contrato da auga antes de 4 anos. Agardo telo adxudicado. Por tanto, pois, mire, insisto no que dixen antes, aquí ocurrencias, axustas e, por tanto, o que estiveron vendo, o que están vendo e o que continuarán vendo os técnicos municipais a respeito do precio dos contratos é exactamente o que se vai a facer. Moitas grazas, señor González Carballo. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Sí, para rematar con isto, porque, claro, bueno, o nivel argumentativo do concelleiro de Facenda é bastante escaso, non? Pero tildar de ocurrencia a unha proposta feita polo Partido Socialista e que non foi capaz de rebatir en ningún dos seus termos, salvo para decir que nas piscinas tamén hai agua, pois, home, a min me parece que roza o esperpento. Como roza o esperpento enganar aos vecinos de Ponte Sampaio dicindo que non se pode facer un campo de erva sintética porque non o consinte Costas, cando hai unha autorización dende marzo. Como me parece tamén que roza o esperpento ser a persoa encargada de xestionar un orzamento que queda no 55% do investimento sin xestionar. Tamén roza o esperpento estar 18 meses para licitar, que non adxudicar, licitar 2 campos de erva sintética que todavía están sin licitar 18 meses despois. Eso sí que roza o esperpento e eso sí que roza a ocurrencia, como, por exemplo, levar dende agosto para sacar adiante unha ordenanza de telefonía móvil aprobada por este pleno e non ser capaz de sacarla adiante, co que eso lle supón tamén aos contribuintes de Pontevedra que están vendo como se está beneficiando as empresas privadas ás que non se lle cobra o que se tiña que cobrar. Por lo tanto, de ocurrencias, de ineficacias, de incapacidades podemos falar moito. Podemos falar moito, non? En todo caso, dende o respeto. Dende o respeto.
E cando se ven a un pleno, eu espero de verdade que vostede prepare mellor os temas de xestión na súa área que preparou este asunto no pleno. Espero, de verdade, porque senón mal vamos. E me gustaría que en algún momento, en toda esa argumentación que supoño que virá no expediente administrativo, xustifique por que temos que seguir privatizando a auga. Me gustaría que estuvera tamén dentro do que é a exposición de motivos da nova adxudicación. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señora Fernández. Vamos a someter o punto a votación. Proposta do Partido Socialista, votos en contra, 12. Abstencións, ningunha, votos a favor, 12, 11. En faltas. Que non sabía que faltaba Aurora. Pensei que eran 12. Pois xa está. Pois rexeítase por maioría. Pasamos ao punto seguinte. Proposición do Grupo Municipal Marea Pontevedra solicitando a adhesión á rede Eu Sumo. Señor secretario, ten a palabra para ler o ditamen da comisión. A Comisión de Economía e Facenda determinou favorablemente por unanimidade a proposición do grupo. Moitas grazas, señor secretario. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Ben, necesitamos unha economía que se integre e respete as persoas e o territorio onde se desenvolve, que sobre todo xere riqueza desde unha maior xustiza redistributiva. A economía social e solidaria é xa hoxe unha alternativa real e viable na produción de tecido económico e cidadán destas características, por canto o papel do capital se subordina ao interese da comunidade. A Xunta de Galicia, a través da Consellería de Traballo e Benestar, impulsou en 2012 a rede Eu Sumo, coas administracións públicas, é dicir, tamén os concellos, como entidades colaboradoras. Xestionada agora desde a Consellería de Economía, Emprego e Industria, a súa liña de axudas declara como entidades beneficiarias os concellos agrupados nun mínimo de 4 da mesma zona. O obxectivo é incentivar a súa participación no labor de promoción do cooperativismo, subvencionando tanto os gastos da creación e mantemento de oficinas de fomento cooperativo e da economía social, como a realización de actividades dirixidas ao seu ámbito territorial. Isto debería redundar con claridade no estímulo do autoemprego e do emprendemento colectivo e máis no apoio á xeración de novos proxectos de economía social. Aínda que o prazo de adhesión rematou o 15 deste mes de marzo, é dicir, a semana pasada, como estrategia pensando para 2018, Marea Pontevedra propón que este pleno inste a Xunta de Goberno local a solicitar a adhesión á rede Eu Sumo e a SEMADE a que se dirixe aos concellos máis próximos, como Poio, Barro, Vilaboa, Marín ou Bueu, co obxectivo de sumarmos o mínimo de 4 necesarios para contar de xeito conxunto con personal técnico subvencionado pola Xunta de Galicia. Representaría aprofundar nun camiño no que se inserirá a redacción dun estudo sobre a economía social no Concello e dimanando del un plan de fomento do cooperativismo. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rei. Algúnha intervención, a parte da intervención de señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Simplemente pido a palabra para anunciar o noso voto a favor desta iniciativa e por felicitarnos das boas palabras que o Grupo de Marea Podemos ten referido sobre unha iniciativa da Consellería de Economía e Emprego. Parece que non todo se fai mal desde a Xunta de Galicia, polo tanto, creo que é positivo que vostedes ensalcen e poñan en valor unha iniciativa dun goberno do Partido Popular. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Señora Gulías, ten a palabra. De novo, bo día a todos e a todas. Simplemente anunciar o voto favorável á moción. Xa na comisión esgrimimos argumentos polo que facíamos. Dende sempre este Concello leva colaborando con sinerxia coa rede Eu Sumo a través de actividades previas na Semana do Emprendemento, como xa se dixo, a través da cesión de locais para organización de cursos de formación a este respecto. Hai varias accións municipais ao respecto non só da economía social entendida, non só como forma xurídica, senón nun concepto máis amplo.
e dentro das posibilidades do Concello parece boa idea unirnos ou solicitar este técnico ou técnica, porque, como tamén ben sabedes, pois o servizo non conta con demasiado persoal e sempre que os informes técnicos digan que é pertinente, pois así o faremos. Moitas grazas, señora Golías. Se non hai ningún outra intervención, sometemos o punto de votación. Votos en contra, ningún. Abstencións, ninguna. Votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes no pleno. Punto número 9. Proposición do Grupo Mixto Ciudadanos sobre actuacións de mellora no contorno do centro Rexurdir. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servicios ditaminou desfavorablemente a presente proposición cos votos a favor dos grupos municipais do PP, do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, a representante do Grupo Mixto Ciudadanos, en contra do representante do Grupo do BNG e a abstención de María Pontevedra. Moitas grazas, señor secretario. Señora Rey, ten a palabra. Gracias. El día 21 de febrero entregamos esta moción para el estudio previo por parte de los grupos en la que decíamos y argumentábamos en la exposición de motivos que la existencia del Centro Rexurdir está más que justificada en un mundo repleto de desigualdades y exponíamos que estamos a favor de su puesta en marcha. También exponíamos que se generó cierta intranquilidad en los vecinos de la zona, intranquilidad que nos fue transmitida por ellos mismos. Hacían especial hincapié en la seguridad de los escolares. Por todo ello, desde Ciudadanos y para alejar los fantasmas de esa inseguridad y garantizar la convivencia armoniosa, solicitamos la mejora y ampliación del sistema de alumbrado para la eliminación de todo punto de oscuridad que se anunció días después en la prensa que se iba a llevar a cabo, lo cual agradecemos. El inicio de obras de limpieza y o adecentamiento para hacer del lugar un espacio diáfano. Sabemos que algo también está tramitado, pero no nos parece suficiente. Y una mayor presencia policial en horas de mayor concurrencia y menor visibilidad, como ya lo hemos solicitado en otras ocasiones para distintas zonas. Gracias, señora Rey. Señor Moreira, ¿hay alguna intervención anterior? Señora Moreira. Moitas grazas. O Grupo de Marea Pontevedra síntese partícipe nesta moción nos puntos da proposta do acordo. Considera que a mellora e a ampliación do sistema de alumeado é adecuada para evitar zonas mortas de visibilidade. Tamén pensa que as obras de limpeza e adecentamento poden facer a zona da Rúa Cruceiro e adxacentes un espazo urbano máis salubre. Consideramos ase mesmo que a presenza policial pode coaxuvar no horario punto e mellor desenvolvemento da vida social na contorna dos colexios Froebel e Doroteas. Ata este punto, Marea Pontevedra concorda. Infelizmente, na exposición de motivos da moción de Cidadáns, propón uns argumentos baseados en contra de evidencias e na potencialidade duns problemas de malestar e inseguridade, culpando e focalizando sobre Rexurdir e as persoas coas que traballa. Esta entidade que na actualidade ten na sede na Rúa Cruz Vermella leva lustros desenvolvendo a súa acción de axuda a persoas sen fogar e en situación de exclusión social. Nos anos que temos coñecemento, os episodios de suciedade na zona ou de inseguridade para o barrio son insignificantes ou nulos. Tanto é así que nestes intres Rexurdir está coas portas abertas e non hai sinal de inquedanza veciñal. Nos parece inaceptable que se ligue o primeiro parágrafo que está preñado de interrogacións retóricas sobre a vivenda digna e a dignidade persoal coa inseguridade, ao malestar e a intranquilidade. A seguridade é un ben persoal que depende de máis factores que a presenza ou non de forzas policiais. En todo caso, a policía pode esforzarse nas súas funcións constitucionais, pero non pode ser o único instrumento para dar respostas á exclusión social. Para isto, cumpren políticas sociais integrais e inclusivas. Lamentamos que novamente se ligue un centro de axuda a persoas en situación de pobreza e sen fogar
coa suciedade, desorde social ou inseguridade. Por iso, anunciamos o noso voto en contra. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Desde aquí, desde o Grupo Municipal do Partido Popular, dende logo, sabemos que esta asociación fai un traballo encomiable e pensamos que é moi necesario apoiala e darlle todo o que realmente necesita para estar situada onde en principio van ter ese centro, pero iso non quita que o goberno municipal tiña que ter feito mellor as cousas cos veciños, que non as fixo como é habitual, e que para a tranquilidade dos veciños creemos que se deben establecer os mecanismos necesarios para garantir a salubridade da zona, que agora mesmo non está garantida, non está aí rexurdir, e que a zona non está garantida a salubridade, nin a seguridade, hai que facer as cousas ben, e así evitaremos os problemas que hai agora e os que poidera haber. E anunciar o noso voto a favor, por suposto. Señora Teso, señora Fouces, ten a palabra. Está? Sí, bo día outra vez. Isto sigue outra vez a voltas, volve outra vez ao tema, ao pleno. Xa quedou claro noutras ocasións que o PP trouxo este tema aquí, que no fondo non se está de acordo coa apertura deste centro. Agora tócalle a vostede facer o recado que lle mandan facer e, agora trae unha vez máis a moción que xa está falada e debatida sobradamente. As actuacións de obras no Concello responden a unha planificación seria e rigorosa e, ademais, que veñen reflectidas nos orzamentos municipais. Que nos orzamentos municipais, tal como foron aprobados neste pleno, os que están neste momento en vigor, xa se recollen actuacións en todas as zonas que se consideren oportunas. Non teñen que ver con peticións aquí, alá, o arbitrio que poida ir xurdindo ao longo do ano, sino que teñen que ver con as planificacións. Si non fora así, pois probablemente, se houberan levado a cabo os orzamentos que vostedes traían aquí a este pleno, pois probablemente este tipo de cuestións non se podían acometer porque non estaban nin planificadas nin previstas. Toda esta zona está sendo obxecto dunha actuación nestes últimos anos, como podemos constatar o que se ten feito en Alfonso XIII, na Rúa da Barca, en Xofre de Tenorio, en San Guillerme, no Campo do Boi, en Pilar Bértola, en Cornelis de Holanda. É dicir, toda a zona está sendo obxecto, como digo, das actuacións que se consideran pertinentes e oportunas. E o cruceiro iralle tocando cando lle toque. Agora lle toca dentro do marco dunha planificación e non hai máis problema. Tanto é así que, como digo, si temos orzamento e temos planificación o suficientemente clara e contundente para poder acometelo. A verdade desta moción, unha vez máis, outra vez, estas palabras e esas grandes cousas que a veces se meten nas mocións, a verdade é que vostedes concordan completamente ca postura do Partido Popular. Primeiro foron eles, emparapetados, os que protestaron, e agora son vostedes. Aparecen agora aquí tamén con unha especie de cortina de fume, de reformas no barrio, pero realmente o que están vostedes poñendo enriba da mesa é que este tipo de recursos non lles gustan, lles afean e non lles gustan. Entón, non nos veñan contando milongas e digan a verdade, non lles gusta este tipo de proxectos. E deben saber, ademais, que este proxecto vai se levar a cabo, vai se poñer en marcha co apoio do Concello e co apoio de outras institucións probablemente, e que tamén xa anunciaron o seu apoio, como, por certo, é a Xunta e dúas consellerías en concreto. Facer isto, atender con dignidade as persoas que así o necesitan, é o que garante a seguridade que a vostede tanto lle preocupa. E fomentar a cohesión social é o que fai que Pontevedra sexa ese lugar pacífico e seguro que vostede menciona. Distinguido non o sei. Eu non sei se na moción vostede fala de distinguida Pontevedra, non sei realmente a que se está a referir con eso, non me atrevo a decir
tanto, pero, bueno, xa non lo aclarará si ten a ben. Pode darlle mil voltas, pode decir o que lle pareza, pode decir que é unha cuestión de luces e de policía, pero non, a cuestión é máis de fondo, é unha cuestión que ten que ver con, bueno, pois, cos criterios que se teñen. E, repito, as planificacións das obras de Pontevedra veñen nos orzamentos e en base a eso é como se propoñen. Moitas grazas, señora Carmen Fouces. Señora Rey, ten a palabra. Sí, gracias, señora Moreira. El discurso le ha quedado muy bonito, pero yo le recomiendo que nuevamente se lea la moción e intente entenderla, que no cuesta demasiado. Y en cuanto a la señora Fouces, yo no soy la que le da vueltas a las cosas. Usted personalmente sí que me gana en experiencia y en utilizar esas tácticas de mezclar churras con merinas o confundir el tocino con la velocidad. Es por todos y todas ya conocidos que usted cuelga su eslogan o su titular, tenga que ver o no con la moción presentada, sobre todo si no le interesa el contenido. Yo creo que se me entiende bastante bien cuando hablo. Yo sí me ciño a las mociones. Yo no doy lecciones de historia, ni de moralidad, ni adoctrinamiento, y mucho menos incito al odio como suele hacer usted. Nosotros únicamente pedimos, porque así lo han pedido y lo han solicitado los vecinos con los que usted se reunió y a los que no les habló de ninguna de estas cosas que solicitamos en la moción porque no estaba previsto, pedimos iluminación, saneamiento y presencia policial. Nada más. Gracias. Moitas grazas, señora Rey. Señora Moreira, quere intervir? Moitas grazas. O que estuvo expoñendo a María Rey na súa exposición de motivos está moi ben, pero non segue a moción directamente. No segundo parágrafo da exposición de motivos dice: ahora bien, non podemos olvidar a intranquilidade, quizás a inseguridade da zona circundante. Non defenden a posición estratégica da zona, converte o punto en encontro constante. Especial hincapé se ha feito na seguridade dos escolares. O dereito á seguridade, sendo uno dos constitucionalmente reconocidos, ha de ser garantido debendo ser empleado todo. Fomos o que leímos simplemente. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señora Rey, de novo, me pide a palabra. Dígame. Señora Moreira, la tengo que enseñar a leer, pero la moción pone, ahora bien, no podemos olvidar la intranquilidad, quizá inseguridad, que pueda generar a los vecinos de la zona circundante. Claro, está muy claro. Señora Fouces, ten a palabra. Acabou xa, porque ten que rematar ela. Temos o asunto a votación. Votos en contra da moción. 14. Abstencións. Ningunha. Votos a favor. 4, 5, 9. 9 en contra, rexéitase por maioría. Pasamos ao seguinte punto, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular instando a Xunta de Goberno a que dea as institucións oportunas para a adhesión da cidade ao manifesto en favor do Plan Estratégico Estatal da Bicicleta. Señor secretario, ten a palabra. A sesión da Comisión de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servizos ditaminou favorablemente a proposta. A favor votaron o representante do Grupo Municipal do PP, do Grupo Municipal do PSOE e o representante do Grupo Mixto Ciudadanos, e abstivéronse os restantes membros. Moitas gracias, señor secretario. Señor Abal González, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Moi brevemente, esta é unha moción froito das reunións que periódicamente mantemos con colectivos, neste caso co colectivo de pedaladas. Simplemente lembrar que na sesión plenaria do 18 de xaneiro neste pleno acordouse modificar a ordenanza para que se inclúa a bicicleta como medio de transporte e que se teña en conta en todos os proxectos de reforma de viais a implantación de carris bici, que están incumplindo os 2 puntos nos 4
nos 4 anuncios, nas 4 obras previstas no Concello de Pontevedra no casco urbán, nos gustaría, xa o transmitiu o noso presidente en rolda de prensa, que inclúan ao estudio, que non é necesariamente que se teña que facer, pero que inclúan o estudio a esas asistencias técnicas da posibilidade de implantar carrís bici. E logo tamén, en sesión plenaria do 28 de setembro de 2016, por unanimidade, acordóse que Pontevedra se adherís á rede estatal, á rede de cidades pola bicicleta. Esta rede de cidades pola bicicleta promove e apoia o manifesto a favor do Plan Estratégico da Bicicleta. Un manifesto cuyo principal objetivo é facer da bicicleta un medio de transporte seguro, cómodo e atractivo, que comulgue cunha política de transporte sostible. Piden aunar esforzos a nivel estatal, normalizar o uso da bicicleta e apoiar o cambio dende a regulación. Por lo tanto, instamos a Xunta de Goberno a que se adhira, como se adhiriron o resto das cidades que forman parte da rede da bicicleta, que se adhira a este manifesto. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señor Abal. Señor Puentes, ten a palabra. Sí, moitas gracias. Nos imos votar a favor, como xa fixemos na comisión, e como facemos habitualmente con todo tipo de iniciativas que promovan o uso da bicicleta na nosa cidade. O que sí nos gustaría é facer unha emenda de adición a esta moción para que se poda incluir na proposta de acordo o texto concreto do manifesto e, bueno, sería simplemente engadir un punto 1 que dixera o Concello de Pontevedra amosa o seu apoio ao manifesto a favor do Plan Estratégico Estatal da Bicicleta, que di o seguinte: a bicicleta rexurdiu nas nosas rúas para conseguir cidades menos contaminadas, máis amables, saudables, sostibles e seguras. Este manifesto defende a bicicleta como un modo de transporte prioritario e pide transformar as cidades en completamente ciclables. Primeiro, a bicicleta mellora a saúde das persoas, combate a contaminación acústica e atmosférica e mellora a condición física de quen a utiliza. Segundo, a bicicleta necesita unha homoxenización da normativa urbana e interurbana referida á súa utilización. Terceiro, a bicicleta combate o cambio climático e unha opción de transportes en emisións indicada especialmente en núcleos urbanos. Cuarto, a bicicleta favorece o crecemento económico, é motor de emprego con notable incidencia local. Quinto, a bicicleta e a intermodalidade propician a transformación das cidades, axudan á mellora do entorno urbano e favorecen o seu desenvolvemento sostible. Sexto, a bicicleta posee un importante potencial turístico que comeza xa a despuntar en toda Europa e ao que España debe sumarse. Sétimo, a bicicleta é un modo de transporte óptimo para acudir ao traballo e á escola, mellorando as relacións sociais e a productividade. Oitavo, a bicicleta precisa infraestructuras coherentes coa realidade urbana, o reequilibrio dos espazos públicos e a demanda social. Noveno, a bicicleta necesita difusión das súas vantaxes e o compromiso dos medios de comunicación. E, por último, 10, a bicicleta necesita un plan estratégico estatal. Trataríase de incluir isto como punto 1 e, polo tanto, o que está como proposta de acordo quedaría como punto 2 desa moción. En todo caso, imos votar a favor da moción, pero sí que nos gustaría que se aceptase a emenda e se pudese incluir isto. Moitas grazas, señor Puentes. Señora da Silva, ten a palabra. Vai. Foi. Grazas, señor alcalde. O Concello de Pontevedra, que se adheriu á rede de cidades pola bicicleta o ano pasado por unha iniciativa, ademais, do BNG, e vamos a apoiar esta moción, pero, a ver, primeira cuestión, a emenda que presenta o PSOE, nos con ela non temos ningún problema, pero que é o texto do manifesto, tal cual. Entón, se aquí pon adherirse ao manifesto, pois nos adherimos ao manifesto tal como é. En todo caso, poñelo como anexo, texto do manifesto. Porque realmente non aporta nada sobre o que se está dicindo aquí, porque xa se di adherirse ao manifesto. Simplemente, eu o que quería manifestar é que este manifesto a favor do Plano Estratégico da Bicicleta realmente, e alégrome que o Partido Popular traia esta iniciativa a pleno, ya que é unha chamada de atención sobre a falta de elaboración do plan. Inda recentemente, con posterioridade á presentación desta moción, foi a última reunión co director xeral da DST o 9 de marzo de 2017 dos promotores desta iniciativa, que son varias plataformas de usuarios da bicicleta, Rede Cidades pola Bicicleta, Bici e varias máis, porque eran conscientes de que até ese momento todo o proceso de elaboración do plan estaba parado. Leva moitos anos a voltas e o que se trata con este manifesto é de facerlle unha chamada de atención ao Goberno do Estado
para que o equipo de traballo que está traballando no plan realmente lle dé para adiante, porque non hai traballo sobre ningún capítulo, só se falou sobre o método. Por eso, outro día na comisión nos anunciábamos que, haberá que coñecer o plan, pero que o problema é que o plan non existe aínda, porque aínda non está elaborado. Polo tanto, nos a favor de que se faga esta adhesión ao manifesto, estamos adheridos a unha das redes que o promove, pero, realmente, en materia de seguranza viaria, as actuacións dos últimos anos da DST non fan ser demasiado optimistas. Nos temos asistido, como o Concello de Pontevedra, convidados a distintos congresos organizados pola DST e en materia de seguranza viaria, houve unha parálise bastante importante nos últimos anos. De feito, están, e non yo atribuyo directamente, pero algo está pasando porque as cifras de sinistralidade están aumentando. Entón, creo que sí que desde a DST se debe tomar nota destas cousas, tomar medidas e, ademais, é que o Goberno quen as pode impulsar e os da plataforma o que están agardando é que haxa un xesto, ademais da DST, que haxa un xesto por parte do Ministerio do Interior ou por parte da Presidencia do Goberno do Estado de que efectivamente apoia estas propostas. O feito de que sexa o Partido Popular que trae aquí iniciativa, parece que dá a entender que igual, si consiguen ter algunha influencia, pois que sí que se dé para adiante por parte do Goberno do Estado. Moitas grazas, señora da Silva. Se non hai máis intervencións, non sei se o tema que decías tú, pero eu entendo que está incluído. Pero a túa modificación ten que ser admitida polo... que se meta como texto anexo. Ao final, que se aprobe todo, pero co texto non temos inconveniente ningún. Por lo tanto, votamos, non? Votos a favor en contra, da moción, ningún. Abstencións ningunha, votos a favor, apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Punto número 13. Proposición do Grupo Municipal do PSD-PSOE en relación ao estado de abandono e inseguridade no que se atopa o barrio de Mollabao. Señor secretario, ten a palabra. Cando lle dea. Moitas grazas. O presente asunto foi dictaminado na Comisión de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servizos de 14 de febreiro. Favorablemente, a favor os representantes do PSD-PSOE, a representante María Pontevedra e o representante do Partido Popular, e abstivéronse os 4 representantes do BNG. Moitas grazas, señor secretario. Señor Puentes, ten a palabra. Moitas gracias de novo. Esta moción que trae o Grupo Socialista hoxe ao Pleno xurde despois de ter celebrado e acudido a unha asamblea convocada polos veciños e veciñas do barrio, ter escoitadas as súas demandas e, polo tanto, cumplindo cun dos mandatos que entendo que temos os representantes neste Pleno, que é de trasladar as demandas veciñais ao Pleno, ao órgano de representación de todos e de todas elas. Polo tanto, nós o que pedimos é basicamente que se acometan unha serie de actuacións no barrio de Mollabao, porque, ao igual que eles, entendemos que se atopan nunha situación de deterioro, de abandono, de deixadez realmente importante, non? Sobre todo se o comparamos co estado no que outras zonas da cidade está e cos investimentos que se fan noutras zonas da cidade en reiteradas ocasións, ademais, fronte a un nulo investimento nesta área. Polo tanto, nós o que pedimos é que a Corporación Municipal de Pontevedra inste ao alcalde e ao Goberno Municipal a, en primeiro lugar, elaborar un plan de actuación integral sobre os espazos públicos do barrio de Mollabao. En segundo lugar, que se mellore a limpeza e a salubridade da zona, colocando máis colectores e que se proceda á limpeza de maleza que invade as beirarrúas, ademais de instar aos propietarios de fincas e inmobles particulares a mantelos nas condicións de limpeza, salubridade e seguridade que exixe a lei.
Terceiro, acondicionar e mellorar, reparando os múltiples desperfectos que presentan os espazos deportivos situados baixa a ponte da Autoestrada do Atlántico. Cuarto, estudar co Ministerio de Fomento a adopción de diversas solucións técnicas, reducción de velocidade, pantallas acústicas, novas xuntas de dilatación, etc., que permitan reducir o ruído provocado polo paso de vehículos a gran velocidade sobre esa ponte da AP9. Quinto, habilitar no aparcamento situado fronte ao Centro de Saúde de Mollabao un número mínimo de prazas de estacionamento identificadas como de servizos, é dicir, cun tempo máximo de aparcamento de 15 minutos, a fin de que podan servir para deixar aos doentes, especialmente aqueles con mobilidade reducida, e acompañalos ata a sala de espera da consulta correspondente. En definitiva, que se poda alo menos deixar cunha certa comodidade e facilidade a quen acuda ao centro de saúde. Sexto, destinar o antigo depósito do guindastre municipal a ampliar o número de prazas de aparcamento disponibles no barrio, creando así, ademais, un novo aparcadoiro disuasorio próximo ao centro da cidade. Séptimo, mellorar a seguridade no barrio, incrementando a presenza da policía local, tanto para actuar de modo disuasorio como para especificamente controlar o tráfico á hora da entrada e saída dos nenos e nenas do Colexio Salvador Moreno, algo especialmente necesario neste treito da Rúa Rosalía de Castro, no que o tráfico calmado dista moito de ser aínda unha realidade. Oitavo, instar a Xunta de Galicia a cesión deste vial ao Concello nos treitos que entre ambos gobernos se acorden ou na súa totalidade, pero en todo caso, como mínimo, entre as interseccións coas rúas Manuel del Palacio en Campolongo e Camelias en Pontemuíños. Nos treitos obxecto desta cesión, o goberno galego deberá amañar previamente as eivas que a estrada poda ter na actualidade. Noveno, mellorar a mobilidade peonil e ciclista en toda a PO 546, instalando como mínimo pasos sobrelevados que reduzan a velocidade máxima real a 30 km/h e diminuindo o ancho da calzada para ensanchar as beirarrúas e crear novos espazos que permitan a mobilidade sostible en condicións de seguridade entre a Rúa Manuel del Palacio e Estribela. E, por último, independentemente do trámite de cesión ao Concello de Pontevedra, solicitar da Xunta de Galicia autorización para que este Concello poda acometer de xeito inmediato obras urxentes de calmado de tráfico na PO 546. En definitiva, ademais de obras de competencia municipal, o que pretendemos é que efectivamente esa vontade que de boca, polo menos, todos os grupos din defender se concrete na realidade e que as pelotas que se intercambian mutuamente entre a Xunta de Galicia e o Concello de Pontevedra a raíz ou non da cesión de cantos metros de estrada se ceden ou cantos metros non se ceden, non sexan a excusa perfecta para que ninguna administración nin a outra acometan as obras que de xustiza se deben acometer nesta zona. Este é o espírito da moción e espero que sexa aprobada pola maioría de grupos da corporación. Moitas grazas, señor Puentes. Señora Rey, ten a palabra. Gracias. Pues efectivamente yo creo que hacía falta abrir el melón de Mollabao y poner las cartas encima de la mesa. Lo que nos falta saber es cómo se va a conseguir. Las propuestas del Partido Socialista están consensuadas con las vecinas y vecinos, con lo cual poco más que decir, salvo que vamos a apoyar la moción. Hay que sentarse y trabajar porque titulares como da maleza o cascallo abandono en Mollabao o una finca de terror en Mollabao llena de basuras y ranas cantoras, vecinas que hablan de su barrio con palabras como tercermundista o lamentable, no es admisible. Esperemos que esta moción sea el inicio de un trabajo serio y responsable y, efectivamente, no de una guerra política para echar balones fuera. Moitas grazas, señora Rey. Señora Moreira, ten a palabra. Moi breve. Solo para mostrar o apoio a esta moción. Sabemos que Mollabao se topa así por falta de un proxecto para este barrio e tamén pola falta de xestión do goberno municipal nesta zona. Non nos vale que algunhas zonas pertezan a outras administracións, porque cando lle interesa así negocian con elas. Moitas grazas. Gracias, señora Moreira. Señor Martín González, ten a palabra. Muy buenos días. Gracias, señor alcalde, y a todos los asistentes al Pleno. Quería comenzar mi intervención haciendo mención a la intervención de la señora Carmen Fouces, la cual me ha parecido desafortunada. No es propio de usted responder como ha respondido, ni lo que ha dicho, ni cómo lo ha dicho. Usted tiene formación y está preparada para hacerlo de otra manera. Yo creo que si usted se escucha, posteriormente cuando acabe el Pleno, reconocerá lo que digo y posiblemente nos pedirá perdón por lo que ha dicho. Dos cosas. No son los partidos políticos los que concilian las personas y no solo lo hacen las del BNG. Y pediría respeto para los compañeros del Pleno, compañeros suyos que somos de corporación, porque las mociones podrán tener más o menos entidad, pero en ningún caso son chorras. ¿De acuerdo?
Nada más, señor alcalde. Ahora quiero comenzar con la moción de hoy. Una moción importante, para nada chorra. Una moción que viene ya del cansancio de los vecinos de Mollabao. Una moción que surge en el tiempo en el que el señor alcalde pasea las postales del centro de Pontevedra de los vecinos de Primera por Grenoble y los vecinos de Mollabao, cansados de lo que están sufriendo, deciden reunirse, no forman ninguna asociación y ellos mismos espontáneamente llaman a los grupos políticos para manifestarnos sus quejas, sus demandas y el estado en el que se encuentra el barrio. Acudimos llamados a esa reunión, diversos grupos políticos. Ustedes, con 12 concejales, no había ninguno. Tampoco había ninguno de Marea. Bueno, Marea realmente en las parroquias, no sé si se conocen el nombre de parroquia, las Mareas, pero bueno, porque no se las ve nunca por ninguna. Exactamente. Bueno, solo digo que no hacen acto de presencia en las parroquias, no es ninguna falta de respeto. En cualquier caso, acudimos a esta llamada y los vecinos, bueno, pues nos muestran y nos enseñan lo que viven a día. Una vía que efectivamente se dan casos de alta velocidad, se necesitan, y lo reconocemos, medidas reductoras de velocidad. Bueno, pues gracias por el aplauso, señor Barán. Se necesitan porque lo hemos visto. Hay un colegio, hay un centro de día, hay un centro de salud. Y aparte, los vecinos que conviven diariamente nos lo manifiestan y nos lo creemos. Es un barrio marginal, degradado. Así lo recoge la prensa estos días, mientras el alcalde estaba de viaje enseñando las postales del centro de Pontevedra. Hay problemas de doble fila. Hay problemas en los equipamientos deportivos, abandonados. Un centro de skate que había bajo la autopista, abandonado. Ruinas quedan. Maleza, hierba que coloniza las aceras. Fincas que no realizan su labor de limpiar. Viviendas en estado de ruina. Contenedores en un estado deplorable. Escasos. Incluso hay desagües de la propia autopista, que yo aquí no vengo a culparles ahora de esto, estoy diciendo los problemas que tienen las personas del barrio de Vallabao. Desagües de la autopista que caen sobre las vías. Cierres públicos y privados en mal estado. Incluso hay un parking disuasorio en un estado lamentable, en el que conviven caravanas. Incluso hay allí un vertedero ilegal. E incluso también hay un vertedero ilegal que tiene una valla y un candado. Eso está en el parking de Mollabao. Con esto vengo a decir, señor alcalde, que usted no trata igual a todos los vecinos de Pontevedra. No los trata por igual. El discurso de BNG estos años es que el botón rojo es culpa de la Xunta. Todo aquello que no hacen, todo aquello que la gente le echa en cara, es culpa de la Xunta de Galicia. Claro, obvian que ustedes estuvieron 4 años gobernando en la Xunta de Galicia junto con el PSOE. Eso también lo omiten. Pero mira, le voy a decir una cosa, señor alcalde y señores concejales de BNG. Mollabao no es solo simplemente un trozo de carretera y un trozo que hay bajo la autopista. Mollabao tiene más calles. Y para que la gente las conozca, que ustedes no las conocen, tiene la calle que es Rosalía de Castro, tiene la calle Simón Bolívar, Benito Viceto, Licenciado Molina, calle Chamusca, Rúa Fontesanta, Rúa Rasado, Rúa da Canda, Rúa Ruibal y Rúa das Covas. Y ante esto no se le puede echar la culpa a la Xunta de Galicia, porque los vecinos de Mollabao no viven debajo del puente, viven en estas calles. Y estas calles son competencia municipal, es competencia suya, señor Lores. Pero claro, no habiendo de 12 concejales ninguno en el barrio y usted estando de viaje, usted hace acto de presencia en la radio, en un medio de comunicación, y nos damos cuenta de que usted conoce los problemas de Mollabao por Facebook. Los conoce por Facebook porque le ponen la intervención de un vecino de Mollabao e usted responde que é unha persoa moi activa nas redes sociais. Porque un alcalde sabe o que hai. E encima dá consejos dicindo que sería máis delicado se viviese en Mollabao
a la hora de poner en conocimiento público una serie de desgracias continuadas. O sea, reconoce que están sufriendo desgracias continuadas y encima le advierte de que sea delicado. E encima tamén reconoce en el medio de comunicación que se foron facendo actuacións e mellorando, pero non podemos chegar a todos os sitios de forma inmediata. Eso lo estamos viendo. Primeiro usted empieza por el centro, continúa por el centro de la ciudad y luego por lo que está tamén en el centro al lado de la ciudad. Mollabao no existe para el alcalde de Pontevedra. Y por último remata usted su intervención diciendo que le pediría un poco de paciencia y de confianza. Claro. Usted, si no me equivoco, lleva desde el año 91 en el Concello de Pontevedra y le está diciendo a los vecinos de Mollabao que tengan paciencia. Antes hacía mención la señora Carmen de Silva que iba a haber la inauguración de no sé qué por el señor Oubiña. Vamos, los vecinos de Mollabao no van a ver nada hecho si sigue ese criterio, vamos, ni mi hija de 5 años. Pero bueno. En relación a lo del vial de la Xunta de Galicia, decirles a todos los asistentes al Pleno, en noviembre del 2015 el Partido Popular presentó una moción solicitando la cesión por parte de la Xunta de Galicia del tramo de la PO 546. En esa moción se aprobó por unanimidad. Es un mandato plenario, por tanto, que salió de este Pleno pidiendo la transferencia del vial de la carretera PO 546. En la Xunta de Galicia, a día de hoy, no tienen constancia de que hayan realizado ningún mandato plenario. Yo hoy mismo, he dejado bajo registro, señor Lores, y le pido a usted que informe por escrito de las peticiones formales que haya realizado desde que es alcalde de esta ciudad hasta la fecha de hoy a la Xunta de Galicia, solicitando la transferencia de la carretera PO 546, ya sea en su totalidad o una parte de la misma. A ver si conseguimos arrancar aquí el compromiso por parte de usted y nos presente en el próximo Pleno las peticiones formales que ha hecho usted a la Xunta de Galicia para cometer reformas en este vial y que le ha valido como excusa para no hacer nada en Mollabao. Decirles que tienen, desde finales del 2016 ya la Consellería se ha manifestado y se ha mostrado dispuesta a transferir al Concello el tramo que hay desde Manuel del Palacio, la Rotonda, hasta Ponte en Muiños. Usted mismo, en esa reunión, ha dicho que sí que é preferible que collamos nós, porque así ordenaríamos o tráfico a noso xeito. Ao mellor poñemos dirección única e facemos distintas alternativas. Isto o dicho vostede o 30 de decembro de 2016. Entonces, a Xunta de Galicia non ten ningún inconveniente en ceder o tramo que vostede quera. Pero bueno, a ver se arrancamos el compromiso y nos enseña, desde que es alcalde, cuántas veces solicitó a la Xunta de Galicia parte del tramo. Y que le ha valido como excusa para decirle a todos los pontevedreses y sobre todo a los vecinos que ahí ustedes no han podido hacer nada. Incluso la señora Fouces, creo que ha ido por allí, por esas tierras de Mollabao, a decir lo mismo, que la culpa era de la Xunta de Galicia. Ya vemos que sí, ¿verdad? Y ahora quería hacerles una pregunta. ¿Los vecinos de Mollabao querrán un programa de humanización? ¿Querrán la recuperación de su espacio público peonil para facilitar los desplazamientos y potenciar a súa función como espazo e encontro nos veciños? O mantemento e conservación das rúas en óptimas condicións de seguridade para os vehículos e transeúntes? Pues mire, les voy a presentar, porque creo que no lo conocen, el Plan Urbe con H. El Plan Urbe con H es un plan que está en vigor, está su tramitación online y es un plan que es la colaboración entre a Xunta de Galicia e as corporacións locais para a realización de obras con cargo ao financiamento extraordinario para o Plan Urbe. É un programa que ten tres tipos: programa de equipamientos públicos, programa de humanización de rúas e programa de urbanización e mellora de espacios públicos. Si usted, señor alcalde, hubiese solicitado la transferencia en parte de lo que la Xunta esté dispuesto a concederle a su ayuntamiento y se acoge usted a este plan, se podrían haber realizado obras en Mollabao hace muchísimo tiempo. Ya no solo el financiamiento del proyecto, sino cofinanciación también.
y con un presupuesto que ustedes se presentaron con superávit y con 10 millones que vienen destinados a la Unión Europea, no tienen desde el día de hoy ningún tipo de excusa para no cometer de forma inmediata obras en Mollabao. Y ya para finalizar y evidentemente mostrar nuestro apoyo a la moción, quería solicitar del Partido Socialista, que fue quien la presentó, simplemente una aclaración que es en el punto 8, que dice que nos treitos do xeito de cesión o Goberno galego deberá amañar previamente as eivas que a estrada pode ter na actualidade. Hago esta aclaración simplemente por una cosa, que es una vía de titularidad autonómica, es una vía interurbana y la actuación que precisa es una actuación urbana. La Xunta de Galicia nunca podría actuar en ese vial de forma urbana porque si se obliga a la Xunta de Galicia a actuar tal cual están las condiciones de la vía, una carretera interurbana obligaría a tener 4 metros de calzada por cada sentido, obligaría a tener aceras y obligaría a tener arcén, con lo cual es materialmente imposible hacer obras en ese sentido. Entonces, le pediría por favor al señor Iván Puentes si nos aclara un poco en qué consisten estas eivas para que no sirva luego de excusa al BNG de no solicitar el tramo de la PO 546. Muchísimas gracias. Moitas gracias, señor Martín. Señor Bará, ten a palabra. Sí, moi bo día. Despois de escoitar as intervencións quedoume a dúbida se era unha moción do PSOE ou era do PP. En todo caso, pareceme que é unha iniciativa confusa e contradictoria. E non é confusa porque se estean confundidos os señores do PSOE, senón que é intencionadamente confusa, porque o que pretende, basicamente, o obxectivo desta iniciativa, e quedou claro tamén por as demais intervencións con ese panorama que presentaron do barrio, o obxectivo principal é responsabilizar ao Concello por unha situación que é fundamentalmente responsabilidade da Xunta e do Goberno do Estado, tanto de Fomento como de Costas. Porque falan de abandono, inseguridade e deixadez, pero como lle demostraremos, o 99% das cuestións que teñen que ver con abandono e deixadez nos espazos públicos corresponden a responsabilidades da Xunta e do Goberno do Estado. Despois hai outras cuestións que teñen que ver con propiedade privada. Pero, bueno, vayamos por partes. Primeiro, falan vostedes dos ruídos da ponte da AP9 e falan de estudar co Ministerio de Fomento a adopción de solucións técnicas para reducir o ruído. É dicir, que estudemos nós co Ministerio de Fomento solucións técnicas para reducir o ruído. Se o propio Ministerio fixo un mapa de ruídos da AP9 e tramitou un plan de acción contra o ruído na AP9 e dixo claramente nunha resposta parlamentaria que é a responsabilidade da Audasa correxir esa situación. Que queren? Que asumamos nós, desde o Concello, correxir unha cuestión que debe resolver o Ministerio de Fomento máis Audasa? Eso teño no fácil. Teñen representación en Madrid, pídanllo ao Ministerio de Fomento, xa non digo nada do Partido Popular, que deben ter liña directa, ás veces incluso coinciden con eles, e ben o poden transmitir. Entón, non hai nada que estudar, porque xa está estudado nun plan do ruído, dun mapa do ruído e dun plan de acción contra o ruído. O que teñen é que resolver a situación, pero non nos piden a nos que estudemos algo que non nos corresponde facer a nós. Segundo, cesión do vial ao Concello entre Manuel del Palacio e Pontemuiños. Efectivamente, o Goberno Municipal está negociando coa Xunta a cesión, pero vostedes mesmos aquí din o Goberno galego deberá amañar previamente as eivas que a estrada poida ter na actualidade. Lóxicamente, que poida ter non, que ten. Que poida ter non, que ten. E abundantes. Polo tanto, o lóxico é que antes de recibir o vial acordemos que cuestións debe antes arranxar a Xunta de Galiza. Polo tanto, non é mandar un papel para aquí e mandar outro papel para cá, tomen o vial e para vostedes. Non. Hai cousas aquí moito máis complexas, porque hai primeiro que decidir que parte do vial recibimos, ata onde recibimos. A Xunta, ao mellor, quere nos transmitir todo o vial ata Estribela. Tenemos que acordar que parte recibimos e en que condicións. Non sei se vostedes aquí están facendo de abogados da Xunta de Galiza para que nos recibamos o vial tal como está. Ben, porque despois vostedes din autorización para que o Concello poida acometer de xeito inmediato obras urxentes de calmado de tráfico na PO 546. Bueno, isto é unha noticia novidosa. E, xa lle dixen antes, benvidos, señores do Partido Popular e do PSOE, a esta nova política de mellora da seguridade, de calmado do tráfico, porque mesmo despois de toda a campaña que fixeron a este respecto,
falan de mellorar a mobilidade peonil e ciclista en toda a POZ 556, fíxense, con pasos sobre elevados que reducen a velocidade máxima a 30 km por hora. Benvidos, polo tanto, a esta cuestión. Diminuindo o ancho da calzada para ensanchar beirarrúas e crear novos espazos que permitan a mobilidade sostible e condicións de seguridade entre Manuel Palacio e Estribela. O que non di vostedes aquí é quen ten que facer isto. Supónse que se están dirixindo á Xunta de Galiza, pero non o poñen na moción. É dicir, está claro que mellorar a mobilidade peonil e ciclista en toda a POZ 556 é responsabilidade da Xunta de Galiza. Non o din. Vostedes, as súas intervencións estiveron dedicadas exclusivamente a atacar, a denunciar a posición do Concello a respecto do barrio. En ningún momento se referiron á Xunta de Galiza. Pois ben, todo isto depende da Xunta de Galiza. E terá que facelo a Xunta de Galiza. En todo caso, teremos que ponernos de acordo en que parte do vial, na zona de Mollabao, na zona urbana, porque agora é unha estrada, e por iso o perigo, por iso a inseguridade, por iso todas as carencias que ten, é porque a Xunta de Galiza ativo así nese estado de abandono, porque en todo o tempo que leva con propiedade nesta rúa ben puido facer algo. Non digo eu que a urbanizase, pero ben puido facer algún paso de peón seguro, ben puido facer algunha ampliación de beirarrúa, ben puido facer algunha medida de limitación de velocidade, por exemplo, que nos lle pedimos, por certo, que nos lle pedimos en varias ocasións, e consta por escrito, 2012, 2013, e se temos tempo despois, digo yo o que nos responderon. Pero o Concello pediulle en numerosas ocasións a Xunta de Galiza autorización para facer obras no tramo urbano de Mollabao para correxir esas carencias en canto a accesibilidade e, sobre todo, en canto a seguranza viaria, porque houve aí varios atropelos, porque, efectivamente, é unha zona escolar, unha zona residencial, unha zona onde hai centro de saúde, unha zona onde hai centro de maiores, polo tanto, que precisa de actuacións urxentes. Pero tiñas que ter feito xa, fai moito tempo, a Xunta de Galiza, en todo caso, darnos autorización ao Concello para facelo. E todas esas medidas que propoñen vostedes aí son exclusivamente responsabilidade da Xunta de Galiza. Terceiro, destinar o antigo depósito de Guindastre a ampliar o número de prazas de estacionamento dos pioneiros no barrio. Isto é un disparate. Isto é un disparate. Sí, unha ocurrencia non, é un disparate. As ocurrencias non teñen as causas que teñen para o erario público. Isto é un disparate porque isto é unha propiedade privada que teríamos que expropiar, é unha propiedade privada, máis afectada polo proxecto de urbanización do B3, onde hai un vial que atravesa esa parcela. Que nos están dicindo? Que merquemos unha parcela sobre a que hai neste momento un proxecto de urbanización para facer un vial que atravesa? É un disparate. Por lo tanto, non ten sentido ningún, porque ademais, teño que decirle que precisamente ese barrio non ten graves carencias en canto a disponibilidade de zonas de estacionamento. E despois falolle da parcela de Mollabao, dos circos, para entendernos. Cuarto, plan de actuación integral dos espacios públicos do barrio de Mollabao. Pois ben, teño que dicir que no que ten que ver cos espacios públicos que dependen do Concello, tanto viais como zonas verdes, non hai grandes problemas. Pode haber que mellorar algunhas cuestións na conservación de algúns espacios públicos como zonas verdes, pero non é o gran problema do barrio. O gran problema do barrio son os espacios públicos que dependen de outras administracións. Son os espacios públicos que dependen de outras administracións, fundamentalmente a Estrada PO 546 e outros espacios públicos que dependen de costas, porque vostede, señor Martín, falaba da parcela do estacionamento de Mollabao que ten un cacho ali cun cadeado e convertidos, e resulta que esa parcela é de costas. A que está agardando costas para tomar medidas para corrixir esa situación? A que está agardando? Por que permite eso? E teño que dicirle tamén que o Concello, nos últimos anos, fixo un importante investimento no barrio de Mollabao de máis de 3 millóns de euros en distintas obras. Para empezar, o paseo da Avenida de Marín, por certo, que contou coa oposición do Partido Popular, que dicía que era unha auténtica barbaridade facer un carril único de saída, que aquilo ia ser un caos, que ia haber atascos, que ia haber accidentes de coches, que non podían pasar os coches. Vostedes opuxéronse a esa obra, que foi unha transformación importante do barrio de Mollabao. Responsabilidade do Concello, porque sí, aí recibimos o vial do Ministerio do Fomento, entón, con fondos municipais, urbanizámoslo dentro dun acordo global que tivemos co Ministerio de Fomento, pero que, ademais, con esa obra, fixéronse melloras, fíxese, urbanizouse a rúa Simón Bolívar. Vostede parece que o obvia, non? Pois, con ese proxecto, urbanizouse a rúa Simón Bolívar e tamén se urbanizou a rúa Licenciado Molina. E, aparte, tamén se fixo
unha obra de mellora de Benito Viceto e tamén se fixo unha obra de mellora da Colonia Pina. Non sei se vostede coñece a Colonia Pina, se van por ali, pero a realidade é que se mellorou. Mire, mellorouse tanto e quedaron tan contentos os veciños que ata fan unha festa agora anual para celebrar esa mellora do espazo. Iso é Mollabao. E iso é Mollabao responsabilidade do Concello. Igual que no caso das zonas verdes, que se lle presta atención como a todas as zonas verdes do Concello. O principal problema que ten, a parte dos espazos públicos, que son de outras administracións, de Costas e da Xunta de Galiza, é o dos terreos de propiedade privada abandonados, efectivamente. Ese é un problema que dá mala imaxe no barrio e que hai que correxir con actuacións de disciplina urbanística e os responsables deste Departamento do Concello teñen a orde de correxir esa situación ou intentar correxilo, porque non sempre é fácil. E hai tamén unha cuestión pendente que ten que ver cos terreos coñecidos como terreos de Malvar, no que o Concello leva 2 anos intentando conseguir eses terreos con todo tipo de obstáculos, con todo tipo de atrancos, con todo tipo de dificultades que non son achacables a este Concello porque se está intentando e persistindo e negociando pero depende de que Costas e a propietaria do terreo de 5.000 metros resolvan os problemas que hai con respecto ao deslinde. En todo caso, iso o que levou é a un retraso considerable para recuperar e para a creación aí dun gran parque de 14.000 metros cuadrados que temos a firme intención de crear nesa zona, mercando a parcela privada e negociando con Costas a cesión dos 9.000 metros que están baixo o dominio de Costas. Polo tanto, o Concello está cumprindo os seus deberes. Non decimos que estea todo feito en Mollabao, porque efectivamente hai moitos outros barrios que teñen aínda tamén carencias como Mollabao, pero a principal responsabilidade da situación de Mollabao é, como dixen, de outras administracións. Polo tanto, cambien a posición das súas escopetas e disparen para outro lado. Grazas, señor Bará. Señor Puentes, ten a palabra. Sí, moitas gracias. En primeiro lugar, para respostarlle ao concelleiro do Partido Popular sobre a aclaración que solicitaba, vamos a ver, nos pedimos que efectivamente a estrada se ceda ao Concello solventando as eivas que poida ter neste momento, facendo algo que é o habitual e o normal, o que polo menos eu sempre vin neste tipo de convenios, que efectivamente a estrada hoxe de titularidade autonómica, a responsable de manter esa estrada en boas condicións é a Xunta de Galicia e, polo tanto, o normal é que cando esa estrada se lle ceda ao Concello, se lle ceda en condicións, que o firme non teña baches, que as pluviais na parte que as haxa funcionen. Trátase diso, de que a rúa, tal como está, se ceda en condicións ao Concello, para que o Concello, ainda encima de ter que empezar a manter a rúa a partir de agora, non teña que asumir obras de mantemento que teria que ter feitas a Xunta de Galicia hasta o día de hoxe. Non se pide que a Xunta faga todas as obras de urbanización da zona, que algunhas efectivamente por normativa como os lombos non os podería facer, nin nada parecido. Simplemente que a rúa na situación na que está, cos servicios que ten neste momento, se ceda en condicións axeitadas e sin que o Concello teña que gastar ali un euro máis que o que supoña de mellora a partir de agora de novas infraestructuras. Simplemente é iso. E despois, hombre, eu estou acostumbrado, en fin, a que o mundo viva nun sitio e o señor Bará viva en los mundos de Bará e, en fin, e faga isto que acaba de facer, non? Pero que nos fale de que a moción é confusa despois de escoitar a súa intervención na que o que pretende é confundir todo e confundirnos a todos, bueno, pois ten mérito, en todo caso a min non me cola. A súa intervención foi un exemplo do que leva facendo o goberno municipal na zona de Mollabao durante este tempo. Escurrindo o bulto, como a estrada non é miña, que o faga a Xunta de Galicia. Por outra banda, digo tamén que se a Xunta me cedera a estrada eu podería darlle a Mollabao os mesmos servicios que o resto da cidade, pero como a estrada non é miña, non o fago. Pero que non fan nada tampouco porque a estrada sexa súa. Non moven un papel, non o piden formalmente. Que xestións, se preguntaba antes, que xestións fixeron para conquerir realmente a titularidade desa estrada para o Concello? Eu creo que ningunha. E máis, vostedes din, insisto, que o día, e recoñecen que o día que a Xunta lle ceda esa estrada, acometerán estas obras. Pois, se de verdade o creen, pidan esa cesión desa estrada. Dice
que, en fin, que non se pode facer co Ministerio de Fomento isto que pedimos, en fin, nun dos puntos, no punto 4, que é o de estudar co Ministerio de Fomento a adopción de diversas solucións técnicas. Pero vostede lee aquí, en algún sitio, que nos pidamos que o Concello ten que pagar a mellora acústica da ponte de autoestrada? Non, o sea, lea, por favor, e di estudar co Ministerio de Fomento. O Concello non pode estudar co Ministerio de Fomento, non pode falar, non pode dialogar, non pode incitar, non pode sentarse, non pode, en fin, falar co propietario desa infraestructura para que se poda acometer esa insonorización acústica. É o que lles pedimos, non lles estamos pedindo ningunha outra cousa. Por certo, nos insta que en Madrid movamos ficha. O Grupo Parlamentario Socialista en Madrid ten xa trasladado este acordo e tamén xa lle comunico, se queda máis satisfeito, que nos próximos días registrará unha iniciativa no Congreso dos Deputados para pedir, entre outras cousas, isto mismo. Dice que xa está pedido a Fomento. Bueno, pois tamén eu lle incito a que me diga, me enseñe papéis, que nos demostre cantas peticións, cantas reunións, cantas, en fin, non sei, solicitudes fixo vostede ao Ministerio de Fomento oficiais para que isto sexa así, non? Fálase tamén, en fin, de que señamos benvidos aos lomos. Eu sei que a vostede non lle interesa enterarse e por moito que eu lle explique aquí, como vostede non se quere enterar, en fin, e quere retorcer o argumento, o seguirá retorcendo e non valerá de nada, pero en todo caso vou facer o esforzo porque son un utópico. Nos, en ningún momento, desde que estamos nesta corporación municipal, nos opuxemos ás medidas de calmado de tráfico, nin nos opuxemos a que se construíran lombos en ningún sitio, nada, simplemente lle pedimos, home, se o ten a ben, que haxa algún sitio para que os feridos podan chegar ao Hospital de Montecelo sin ir botando e sin ir padecendo dores nas ambulancias. Fale con calquera deles, poderá relatar a súa experiencia cando un ten algún problema físico e ten que acudir ao Hospital de Montecelo. Pero se lee a moción aquela novamente, se lee as nosas intervencións públicas, o que falamos nas comisións, verá sempre que non decimos que fagan autopistas, simplemente que se adopten outras medidas exclusivamente neses accesos a Montecelo, outras medidas de calmado de tráfico diferentes aos lombos, pero non sei eu de onde sacou que nós estamos en contra do calmado de tráfico, da zona 30, non atopará unha declaración sola, nin unha sola nosa, nese sentido. Claro, fala vostede quen ten que facer estas obras de mellora en Mollabao. Pois é facilísimo. Se vostedes están pola labor, o único que lles pedimos é que pidan, esta vez sí de verdade, que lle pidan á Xunta de Galicia a cesión do vial e unha vez que o vial sexa seu, que as faga o Concello. En que treito? É que eu non quero entrar nesa discusión de que treito ten que cederse ao Concello, porque é o que está utilizando a Xunta e vostedes para non facer nada ninguna das dúas administracións. A nós nos parece razonable que sexa hasta Pontemuíños, nos parece razonable, porque entendemos que a zona, bueno, que podería calificarse de urbana, de extensión do centro da cidade, como vostedes lle queiran chamar. Agora, póñanse de acordo nun treito, recíbano, como dixeron xa públicamente en varias ocasións que están dispostos a recibilo e fagan as obras, simplemente é así de fácil e tampouco é nada novidoso, porque, home, igual estou eu equivocado, pero eu creo que no que era a antiga Estrada Nacional 550 na zona do Burgo, entre Pasarón e a Ponte do Burgo, aquelo era unha estrada de titularidade estatal do Ministerio de Fomento, se lle cedeu ao Concello, o Concello urbanizou a zona sin ningún tipo de problema. Recibiron cartos? Pois perfecto, negocien coa Xunta que tamén lle transfiran cartos se queren. A estrada de Compostela entre a Ponte de Santiago e a rotonda de Pasarón, as escasas obras que ali fixeron desde que foi cedido ao Concello, tamén se fixeron por parte do Concello, os pasos sobre elevados, romper aquelas medianas que están aínda a medio facer. E claro, que me diga que o do guindastre é unha ocurrencia, hombre, a min dame un disparate, perdón, dame a risa, sinceramente, non? Dame a risa porque, claro, que se me diga que é un disparate pretender ubicar coches nunha parcela que xa tiña coches ubicados, hombre, pode ser un disparate. Eu entendo que para vostedes, por exemplo, é moito máis asumible que ao pé da Ponte das Tirantes, onde está previsto un hotel, hoxe haxa un aparcamento de autocaravanas. Eso non é un disparate. Agora, pretender aparcar coches onde se aparcaban coches é un disparate. Pode ser un disparate. En todo caso, eu, en fin, non o vexo así. Supoño que poden expropiar, que poden alugar, como fixeron no seu momento, cando aquelo estaba destinado a guindastre, para o depósito do guindastre, ou que poden incluso negociar. Expropiar tampouco é nada alleo, pretenderono, é certo que sin ningún éxito, na finca de Malvar e no Burgo.
aprobamos aquí, tivemos que aprobar a todo trapo e a toda prisa un día non pleno unha expropiación porque era urxentísimo comprar unhas fincas no Burgo e hoxe non sabemos nin como están esas fincas, non están nin compradas, nin está iniciado o proceso de expropiación. Por lo tanto, hombre, que me fale vostede de ocurrencias, aquí trátase de ter vontade ou non tela. E eu, sinceramente, da súa intervención, o que estou empezando a deducir é que non hai vontade de facer estas obras. Simplemente, entendo que é máis prioritario para vostede invertir a mellor noutras zonas da cidade? Non o sei. Pero se tivera vontade, simplemente non vería nesta moción un ataque ao goberno municipal, porque se fala por igual do goberno municipal que da Xunta de Galicia, cun espírito que é que simplemente se fagan as obras, nada máis. E se vostede estivese convencido, o demostraría iniciando xa contactos inmediatos coa Xunta de Galicia para conseguir a cesión dese vial e poder facer as obras e non ter ningún tipo de disculpa nin nada que achacar a Xunta de Galicia para que os veciños, insisto, non podan vivir nas condicións que viven outros veciños e veciñas de Pontevedra que teñen os mesmos dereitos. Nada máis. Moitas grazas, señor Iván Puentes. Señor Martín, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Ya para finalizar, señor Barán, en la calle Simón Bolívar, lo que le puedo decir que hay ahora es hierbas de medio metro, bolsas de basura en las aceras, bancos destrozados y una hilera de estacas rotas, discontinuas y podridas. Esa es la inversión de lo que usted me hablaba ahora hace un rato aquí, en la calle Simón Bolívar. Insisto, hace tiempo, son ustedes 12 concejales y conocen por Facebook los problemas de Mollabao. En este mes, quien le habla ha ido 4 veces. Claro, dirá, es la oportunidad. Los vecinos es cuando nos demandan. A ustedes están cansados de mandarles. Nunca están. Y otra cosa, la Xunta ya, por responderle al señor Iván Puentes, ya se ha pronunciado. La Xunta ya ha manifestado que acepta transferir el tramo urbano de la Pío 46 en el trayecto que va desde la rotonda de Manuel de Palacio hasta Montemuiños. Esto lo conoce el señor alcalde porque se lo manifestaron a él personalmente en la reunión que tuvo con representantes de la Xunta. Lo que pasa es que quieren vender que es culpa de la Xunta y que la Xunta no quiere, o que hay que hacer todo el vial, cosa que ya le digo ahora, la Xunta no creo que ceda el vial. Pero bueno, la parte que les corresponde a ustedes para arreglar y poner a bien a los vecinos de Mollabao sí que se la va a ceder. El tramo urbano de Mollabao sí que se lo va a ceder. Y el señor Bará nos hace aquí un comentario de texto de cómo tomarnos el pelo a la oposición. O sea, le hemos nombrado aquí todas las calles de Mollabao y se va por los cerros de Úbeda volviendo a incidir en el tema del debajo de la autopista, la carretera de la Xunta, pero Mollabao que no es eso, señor Bará. Mollabao es muchísimo más. Y Costas fue la primera en pronunciarse y mostrar su apoyo cuando el señor Mosquera, un mes antes de la campaña electoral de las municipales, anunció el parque de 14.000 metros en Mollabao. Cuando se acabó la concesión, se mostró Costas favorable a ceder incluso terrenos al concello para hacer ese parque. Entonces ya hay colaboración desde hace más de 2 años en ese sentido. Y ahora sí remato diciendo que esta moción, señores del BNG, señor Lores, es una moción de los vecinos. En cuestión de tiempo la ha presentado el Partido Socialista y la defendemos todos como propia. Y muy orgullosos de hacerlo. No me da ningún celo reconocer o envidia que lo haya hecho el Partido Socialista. La defendemos como nuestra, porque es una moción que nace de los vecinos de Mollabao. Muchísimas gracias. Al señor Martín, non hai máis intervencións. Para, ten a palabra. Sí, en primeiro lugar, para aclararlles, por se lles preocupa, que estes concelleiros que levan temas de barrios e de obras fixeron numerosas visitas a Mollabao, falaron coa veciñanza de Mollabao. Eu, personalmente, levei as obras cando se fixeron da Avenida de Marín e tamén de toda a urbanización desas obras, porque a vostede non lle interesa falar diso. E o compañeiro Demetrio tamén no que lle toca na súa responsabilidade. Carme Fouces, é dicir, que hai varios concelleiros que levan tempo traballando en melloras nese barrio. O que non podemos é arranxar o vial principal que atravesa o barrio, que é o principal problema que ten o barrio xunto coas parcelas de Costas, que son responsabilidade de outras administracións.
Pero, efectivamente, fixeronse melloras en Simón Bolívar, urbanizouse, vostede non o quere ver, pero urbanizouse. Que hai unhas estacas ali? Efectivamente, hai unhas estacas, pero a rúa urbanizouse. Urbanizouse Licenciado Molina, urbanizouse Benito Viceto, urbanizouse e mellorouse a Rúa da Canda ou a Rúa da Chamusca, tamén se arranxaron. Polo tanto, o Concello leva moito tempo facendo ali melloras e obras. Lévanse facendo moitos investimentos. O principal problema son os espazos públicos. Non lle citei tampouco o tema dos terreos, por exemplo, que dependen da Renfe e da DIF. A vostede non lle preocupa o estado de abandono no que están eses terreos, coa cantidad de maleza que teñen alrededor. E a parcela da finca de Malvar está pendente dunha opción de compra que manifestou públicamente este Concello por un deslinde entre costas e a propiedade privada. Que nos queren botar a culpa a nos tamén desa cuestión? O Concello ten o máximo interese en adquirir esa parcela porque anunciou públicamente que quere crear aí un gran parque urbano que sería unha transformación moi positiva para esa zona, pero non puidemos executar ese acordo aínda, tendo os cartos disponibles, por un problema entre costas e a propiedade privada. Xestións coa Xunta de Galiza. Xa lle dixemos, no ano 2012-2013 plantexámoslle medidas de calmado do tráfico na rúa e non nos permitiron facelas. Curiosamente, no anterior mandato, a Xunta sí que fixo medidas de calmado do tráfico, por exemplo, no Concello de Ponte Caldelas. Ali podíanse facer, e en Mollabao non se podían facer. Non sei por que curiosa coincidencia se dan estas cuestións. Efectivamente, agora estamos negociando a transferencia do vial e a parte do vial que se pode transferir e agardemos ter un acordo ao respecto, pero nese acordo ten que ir a responsabilidade de cada parte. Se vostedes queren que nos lo transfiran tal como está, alá vostedes, pero nós defendemos os intereses municipais, os intereses públicos. E, polo tanto, negociaremos en que condicións e baixo que características recibimos o vial, con que compromisos polas distintas partes. Aclaro tamén unha cuestión, porque vostede falou do Plan Urbe, e o Plan Urbe é un plan de axudas do Goberno da Xunta para pequenos concellos, non é para as grandes cidades. Se non lea a letra e os acordos que toma o Consello da Xunta. E as mocións que se acordan neste pleno transmítenselle á Xunta de Galiza e normalmente responden a esas comunicacións. Por lo tanto, os acordos que tomou este pleno con respecto a este vial foronlle trasladados á Xunta de Galiza. Efectivamente, a parcela do Guindastre está afectada por un vial de acceso á urbanización B3. Por lo tanto, non ten sentido mercala para despois quedar afectada por un vial. Ni mercala non ala porque vaise tramitar próximamente o proxecto de urbanización desa unidade. Por lo tanto, eu creo que queda claro a intención desta iniciativa do Partido Socialista e do Partido Popular e tamén queda claro de quen é a responsabilidade respecto da situación destas zonas públicas que é fundamentalmente da Xunta de Galicia, do Ministerio de Fomento de Costas e da DIF. Por lo tanto, nós seguiremos dirixíndonos a eles e presionando e xestionando para que se corrixan todas estas deficiencias e para recepcionar a parte do vial que entendemos que ten que ser un vial urbano e urbanizado con todas as características dunha zona urbana. Señor Puentes, ten a palabra. Sí, para pechar, simplemente. Curiosamente, nos acabamos de enterar que se vai a facer xa ese vial que atravesa a antiga parcela do Guindastre Municipal. Eu pido que, por Dios, quede rexistrado que hoxe, 20 de marzo de 2017, o concelleiro Luís Bará anuncia que se vai proceder á construción dese vial. Veremos canto pasa hasta que estea feito. En todo caso, se é así, eu felicítome e felicitos de que sexa así, e non hai ningún problema en cambiar este punto da moción e simplemente dicir que se busque no entorno da zona da Ponte ou no entorno de Mollabao que se busque un lugar no que poder incrementar o número de plazas de aparcamento disponibles. Non me vou empeñar eu, nin desde logo quero que de semellante tropelía como facer ali poñer coches onde xa estaban impida que se urbanice a zona e que se construa ese novo vial. Debatida a moción, sométese á votación. Votos en contra da moción. 11. Abstencións. Ninguna. Votos a favor. Non sei cantos. 3, 2, 5, 10. 11 tamén. No. 11. Son 11 tamén, sí. 3, 2, 5, 10, 11, sí. Ben, pois se hai empate,
se ten que volver a votar. Por lo tanto, volvese a someter a votación, votos en contra 11, abstencións ningunha, votos a favor 11, pois xa está. Vale. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 14. Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para confeccionar un censo de instalacións deportivas municipais do Concello. Creo que quere intervir para facer un comentario. Señor Abeigón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Queríamos posponer esta moción para la siguiente sesión. Hacemos moito, señor Abeigón, e pasamos ao punto número 15. Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE en relación ás deficiencias de diversas necesidades nas rúas Luís Otero, Xoán Manuel Pinto, Fernández Conchón, Avenida Compostela e Plaza de Pasarón. Señor Puentes, ten a palabra. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Esta moción, bueno, o espírito é similar á de Mollabao e o que pretende tamén é facerse eco de diversas demandas dos veciños e veciñas e, bueno, pois que o Concello as teña en conta a hora de planificar os investimentos na zona. É certo que sin o inconveniente de Mollabao de titularidades nin de cuestións de outras administracións que se mesturen polo medio, non? E o que se piden son, pois, 5 cousas concretas. Primeiro, algo que xa reiteramos na Comisión de Mobilidade en varias ocasións, que se incremente o espacio destinado a parque infantil na Praza de Pasarón. Queda pequeno prácticamente todas as tardes, hai amplitude, hai campo ao redor para poder facer máis grande este espacio infantil que nuclea unha zona habitada importante e, polo tanto, pois que igual que se está facendo con outros que inicialmente se empezou a facer, que era en Barcelos e en algún outra cidade, pois que se amplíe esta superficie de parque infantil e que, ademais, se reparen ou se sustitúan, aproveitando esa ampliación, pois os xogos que hai actualmente porque están ou deteriorados ou incluso moitos deles rotos e inutilizados. Que na rúa Luís Otero se sinale un novo paso de peóns á altura do parque infantil tamén para que os nenos e nenas podan cruzar con seguridade nesta zona, posto que a rúa só ten un paso de peóns ao inicio na rotonda coa Avenida de Compostela e outro ao final na Avenida da Coruña. Que se planifique e execute unha acción integral de mellora e humanización das beirarrúas das dúas marxes da rúa Xoán Manuel Pintos e da marxe esquerda en dirección a Santiago da Avenida de Compostela, entre a Ponte sobre o Lérez e a Rotonda de Pasarón, porque efectivamente este treito desa estrada está xa cedido ao Concello e tanto na frontal do Pabillón dos Deportes como nesta marxe esquerda da rúa de Compostela, da Avenida de Compostela, pois as beirarrúas están nunha situación lamentable, non? Hai fochancas, están rotas, están mal conservadas en definitiva. E tamén no entorno do pabillón, que todo o que é a rúa Fernández Cochón, tanto no entorno do pabillón como na saída xa máis estreita hacia a igrexa do Burgo, pois que se limpe regularmente e que, bueno, pois que se manteña en condicións, cousa que non pasa habitualmente. O mesmo que a pasarela peonil que tamén conecta a rúa Leonardo Enríquez con Celso Emilio Ferreiro, que está, bueno, pois en unha situación de deterioro importante. E por último, reclamar de xeito oficial, posto que tampouco máis aló das conversas que se mantiveron no entorno no contexto da M4 non se reclamou de xeito oficial, reclamar xa oficialmente con papeles e por rexistro do Ministerio de Fomento a cesión integral ao Concello de Pontevedra da totalidade da Avenida de Compostela entre a Rotonda de Pasarón e a de Médico Ballina, a fin tamén de poder calmar o tráfico na zona, humanizar a rúa e integrar o entorno de Pasarón e do barrio do Burgo co campus universitario e co resto da cidade. Entendemos que isto non ten problema, posto que o Concello se ten manifestado en múltiples ocasións a favor de recepcionar esta avenida e poder actuar en ela. E ese é o contido da moción, basicamente. Moitas grazas, señor Abal, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Bien, vamos a apoyar esta moción. Creo que, y además, creemos que se acerca el momento de que el Ministerio de Fomento por fin acceda a ceder el vial de Médico Ballina. Y bueno, simplemente señalar que la calle que más en peor estado se encuentra de toda la zona del Burgo no viene incorporada a este pleno, que casualmente fue la primera petición del Consejo Parroquial de la Parroquia de Lérez, como los concejales del BNG
se pasan por el forro los acuerdos de los consejos parroquiales y así les empieza a ir, no le hacen caso, tendremos que incorporar nosotros una moción con esta calle. Y no puedo dejar de decirle al señor Bará, de su intervención anterior, sacar pecho de gastarse 3 millones de euros en la avenida de Marín, porque yo cuando le digo a la gente que en ese tramo, en un tramo de 300 metros, el BNG ha gastado 3 millones de euros, no me creen. Y usted lo ha dicho aquí, me alegro de que lo diga, como para un carril, para eliminar solo un carril y ponerle más acera, se han dejado 3 millones de euros. Brillante gestión, la de su área, la del señor Mosquera, y que, por cierto, este grupo fue el que alertó de que se terminaba el plazo para recuperar el aval, que si no, no hubiéramos recuperado ni siquiera el aval, señor Bará, y usted mintió, dijo, no va a costar nada a los pontevedreses que se recupera. Costó muchísimo más, el aval no dio para cubrir. Le recuerdo lo que dijimos del kiosco, que no hacía falta, el kiosco está cerrado. Señor Bará, 3 millones de euros en el Borbollabao, vamos, hacemos ahí la mejor zona de Pontevedra con 3 millones de euros. Y usted viene aquí y saca pecho de esa gestión. Es increíble. Mire, este grupo no estaba en contra. Usted no puede invertir 3 millones de euros y que termine en la nada ese paseo. Ahora va a tener continuidad, señor Bará. Y eso es como hay que gestionar las cosas. Cuando se empieza una obra, tiene un final y se gestiona. Pero no debe permitir que se marche de rositas con una situación. 3 millones de euros. Gracias por recordárselo a todos los pontevedreses. Nada más. Moitas gracias, señor Aval. Señor Bará, ten a palabra. Alégrome que me recorde que este goberno municipal fixo unha gran obra no Paseo da Avenida Marín, disfrutada por miles e miles, con grande prazer, de pontevedreses que aplaudiron e que aplauden e que a disfrutan todos os días. E que, ademais, permitiu arranxar outras moitas rúas na contorna, como se lle dixen antes. Pero vostede opuxéronse a esa obra e, lóxicamente, siguen na mesma, non? Por lo tanto, en fin, que cada pau aguanta a súa vela. Bueno, fala vostede tamén de Lérez. Mire, non estamos na parroquia de Lérez, estamos falando da parroquia do Burgo. Non sei se coñece o deslinde, pero estamos falando da parroquia do Burgo. Se quere presentar algo da parroquia de Lérez, pois ten todo o dereito a presentalo. Avenida Compostela, señor Puentes, non sei se me está atendendo, cando o Concello negociou a transferencia da Avenida Compostela, o Ministerio de Fomento mandou un escrito, pode vostede miralo na documentación que está no expediente, dicindo expresamente que só cedía o tramo da Avenida Compostela ata a rotonda que dá acceso ao campus de Pasarón. Dío claramente nese escrito, polas razóns que aparecen ali explicadas. Por lo tanto, o Concello xa xestionou esa cesión e xa tivo a negativa do Ministerio de Fomento. Por lo tanto, é que non sabemos si que hai un escrito do Ministerio de Fomento respondendo a esta cuestión. Pero, bueno, non hai ningún problema por volver a pedir outra vez, a pedir a todas as veces, pero non foi por falta de interese deste Concello, porque este Concello pediu toda a Avenida Compostela. E fixo obras ali onde somos nosos titulares. A vostede non lle gustarán, pero fixéronse obras. Con respecto ás outras cuestións, efectivamente, no tema do parque infantil hai que facer melloras e reparacións e todas estas cuestións. No tema de Luis Otero hai que buscar cal é a mellor solución, que ao mellor non son pasos de peóns, pero hai que buscar solucións para a permeabilidade entre o Estadio Pasarón e a Praza de Pasarón, o Parque de Pasarón, e despois tamén coincidimos en que hai que facer melloras, sobre todo no que ten que ver coa accesibilidade. Non teñen que ser grandes obras, pero sí na accesibilidade no entorno do pabillón dos deportes. Como esta moción fai referencia fundamentalmente a cuestións que son de competencia municipal e compartimos en grande medida que hai que facelas, imos votar a favor, o cal non nos priva de decir que lamentamos que vostedes, no seu día, non aprobaran un orzamento que permitiría facer este tipo de obras, non propuxeran nas súas emendas do orzamento facer este tipo de obras, e que, polo contrario, o que fixeron foi emendas para reducir os investimentos neste tipo de obras. Moitas grazas. Grazas, señor Bará. Señor Aval, ten a palabra. Sí, si quere, se non quere. Puentes, señor Puentes. Vale. É que estaba aquí, anotado. Hablo yo e cerra Iván? No, perdón. Señor, poña outra vez. Estaban os dous anotados aquí. Eu non me invento. Si, só dicir, eu lamento ter que falar hasta cando vamos a votar o mismo e por fin estamos de acordo en algo, non? Pero, en fin,
simplemente por aclarar que nós, unha vez máis, non pedimos reducir a partida de investimentos do orzamento, simplemente non estábamos de acordo en que se destinasen, os 2 millóns e pico de euros que se destinaban aos campos de fútbol e pedíamos reordenar unha partida nada máis. En todo caso, nós estaríamos encantados de negociar o orzamento e de pactar o orzamento se tivesen a ben negociar e aceptar algunha das propostas que se fixeron, pero non foi o caso, esperemos que seña para o futuro. Ben, sometemos o asunto a votación, votos... Anda. Ahora, despois de que xa falou el? Como que é así? Ai, porque presentaste vos a moción. Non, pero é a segunda que... E a segunda. Bueno, por eso eu lle quería dar a él. Vale. Ustedes perdonen, pero eu pensei que estábamos na segunda quenda. Pensei que remataba él. Non hai ánimo ningún de... Ten a palabra o señor Abal. Gracias, señor alcalde. Señor Bará, ¿puede aprovechar y contar aquí cómo le fue con su proyecto estrella del Parque Médico Ballina a los vecinos? ¿Puede contarnos el resultado de ese proyecto, del engaño que les llevaba? ¿Puede decirnos aquí que a los vecinos no les sirve que el Consejo Parroquial, que están representados también los vecinos del Burgo, puede jugar a distraer, pero lo que no puede usted hacer aquí es mentir, señor Bará? Usted lo que no puede hacer aquí es decir que los 3 millones de euros usted arregló más calles y no arregló ni siquiera el frente. Si vienen desde el Parque Indisuasorio y la acera está rota, está a caer, y metieron 3 millones de euros. No la empresa era Hidrocivil, señor Bará. Y gracias a este grupo, a los 2 meses estaba todo destrozado y todas las piedras levantadas y la gente no podía caminar. Y fue este grupo el que lo denunció. Ahora, señor Bará, porque usted hace afirmaciones que luego van quedando y van causando pozo, este grupo... Debería usted saber que fue uno de los más involucrados en recuperar la fachada marítima de la ciudad. Ustedes quieren la fachada marítima de aparcadero de coches. ¿Dónde? Aparcamos coches en frente del estadio municipal, aparcamos coches, lo utilizan de aparcadero de coches. Nosotros lo queremos para disfrutar de la ciudadanía y lo hemos retirado muchísimas veces. Queremos hacer del Lérez la calle principal de Pontevedra. Y nuestro portavoz en el programa me gustaría que viera el proyecto que tiene para esa zona y cómo realmente crea un gran bulevar, señor Bará. Cómo lo hace muchísimo más grande, y no la chapuza que usted tiene allí con una isla en el medio que no va absolutamente nadie. Y no le permito esas mentiras, señor Bará. 3 millones de euros, una obra que usted la vende como la quiere vender. Y mire, también hablaba de Malvar, que también cuenta mentiras, de la parcela de Malvar. Es un problema de registro, es un problema entre Costas y la empresa. Ustedes anunciaron la compra, dieron una reprensa anunciando la compra, que era un precio buenísimo, era una oportunidad maravillosa. Pero no habían hecho gestión ninguna, señor Bará. Había un problema en el registro, el señor Lejísima sabe bien de lo que hablo. Pero usted, que anda por ahí elecciones nacionales, elecciones autonómicas, no se entera de nada, le llaman el desaparecido, vamos a 2 por hora en cada obra que se hace y con retrasos. Y nada más. Muchas gracias. Gracias, señor Abal. Señor Bará, brevemente, porque eu creo que o tema está máis que discutido. Eu só quería recomendarlle ao señor Moreira que lle dé a voz ao señor César Abal, que lle dera nas próximas veces que se trate Mollabao, porque non lle debeu convencer moito as argumentacións do señor Martín, que volve a intervir sobre esa cuestión. E con respecto ao tema do orzamento, está aquí. A partida de 1,7 millóns obras urbanas, reducila en 400.000 euros. Non digo máis. Algúna outra intervención, señor Puentes? Agradecese que non. Sométese o asunto a votación. Votos en contra da proposta, ningún. Abstencións, ninguna. Votos a favor, apróbanse por unanimidade. Ben, pasamos a cuestión de control e seguimento do Goberno local. Punto número 16, dación de conta da liquidación do orzamento do Concello correspondente ao exercicio 2016. Señor González Carballo, ten a palabra. Aí vai. Cada hora declino da intervención. Pois eu creo que debía intervir, Pois casi. Sí, porque eu creo que é conveniente, non? É conveniente saber onde se sacan os cartos para facer tantas obras. Vamos a darlle a palabra, pois nada máis, ou quere intervir alguén? O señor Abal quere intervir, pois vamos a dar a palabra ao señor Abal.
Así lo obligamos a hablar al señor Raimundo, que dio una rueda de prensa que vamos, dejó asustado a toda la ciudadanía. Informar, que es un dato que tiene que dar el consejero de Economía y Facenda, que el superávit en el informe de liquidación definitivo supera ya los 5,5 millones de euros. La cifra exacta es 5.580.490,63 euros. Informar que el préstamo que no podía esperar para inversiones en el ejercicio del año anterior de 2,6 millones de euros, 1,4 acabaron por entero en el remanente. Y bueno, para ser breves, simplemente este dato, nada más. Moitas grazas, señor Abal. Está dado conta. Pasamos ao seguinte punto, que é dación de conta o decreto da Alcaldía acordando a realización de emerxencia sobre a reparación de danos ocasionados nas instalacións eléctricas municipais polos temporais de vento e chuvia dos anos 3 a 4 de febreiro. Coñecemento, resolucións e decretos. Non hai ninguna intervención. Preguntas. Hai unha pregunta do Grupo Municipal do Partido Popular á Conselleira Delegada de Deportes sobre licitación das piscinas de Campolongo. Quen vai a intervir? Señor Abal, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. A ver si con esta pregunta conseguimos que la consellera de Deportes, Anxo Ribeiro, hasta el día de hoy consellera de Deportes, hasta donde sabemos este grupo, da la cara y da explicaciones sobre lo que está aconteciendo con las piscinas, el complejo deportivo de Campolongo. El otro día pedimos una comparecencia pública de su persona, otra vez nuevamente la callada por respuesta. Nos responde Raimundo con la famosa excusa de la nueva ley de indexación, que se daría para largo para hablar, pero no es excusa, señor Raimundo. Mire, señor Ansos, la última vez que intervino en pleno para hablar de la piscina de Campolongo fue en abril de 2016 y usted me dijo aquí que el pliego ya estaba listo y que no era necesario un informe técnico, que el pliego ya estaba listo, lo dijo en abril de 2016. Y yo le dije que no me podía fiar de su palabra, fíjese en el acta, le dije no me fío de su palabra, señora Ansos. Y le dije, para el próximo año mucho me temo que tampoco estará y tampoco va a estar. Su gestión desde que asumió la Consellería de Deportes está dejando mucho que desear y no voy a profundizar en el área, que para eso tenemos un concejal que lo hace magníficamente. Mira, señor Ansos, nosotros le tendimos la mano cuando entró al área de la Consellería de Deportes. Le presentamos nada más llegar una serie de sugerencias para que las tuviera en cuenta. Nos dijo que nos daría respuesta en el mes de septiembre. Nunca nos las respondió. Más adelante le volvimos a tender la mano y dijimos, hagamos borrón y cuenta nueva, hagamos un informe técnico que había ya está obsoleto, es del año 2011, y sentemos las bases para hacer un buen proyecto. Nos tendió, no quiso recoger la mano que le tendimos. Y presentó unas alegaciones que nos vimos obligados a... Nos presentó un plan de viabilidad que tuvimos que alegar, que nos vimos obligados a alegar, y que no hay ni comunicación formal ni informal alguna, señor Ansos. Yo no sé qué miedo nos tiene a este grupo, sobre todo cuando le tendimos la mano, insisto, para que licitara únicamente el complejo deportivo de Campolongo, que es lo que este grupo vino defendiendo, y no tenemos noticia alguna. La situación a día de hoy va a ser de otra nueva prórroga, la 9ª, y usted debe comparecer porque ha hecho un nuevo incumplimiento. El pliego, si estuviese... Un segundo. Si estuviese el pliego del contrato publicada la licitación en tiempo y forma, fíjese, debería publicar la licitación antes de que acabase el año, que es como usted afirmaba, daba igual las leyes que dice Raimundo, la ley de indexación que entró en vigor el 6 de febrero. Esa es una excusa barata, sobre todo cuando un medio ya está hablando de que están reformulando el proyecto. No tienen ni idea de lo que quieren hacer, no quiere hablar con la oposición, no quiere escucharnos dar sugerencias, señora Ansos. Y le pido, por favor, que hoy aquí, a nuestras preguntas, nos diga cuándo va a estar rematado ese pliego, cuándo va a dar respuesta a este grupo y cuándo vamos a poder tener por fin un proyecto para las piscinas de Campolongo. Nada más. Muchas gracias, Señora Ribeiro, quere usted intervir? Ten a palabra, señora Ribeiro. Pois moi bo día a todos e todas. A respecto desta pregunta,
Simplemente eu o que quería, bueno, por unha banda, comentar que ata agora se estivo traballando en sacar adiante o mellor prego posible para esta concesión, para que este gran centro deportivo que temos na cidade siga sendo ou recupere esa fortaleza que debe ter. É certo tamén o que se lle comentou, é dicir, que a nova legislación nos vai a facer ou nos está facendo, porque xa se levan un tempo, estudando de novo cuestións que afectan profundamente a nova concesión. Entón, estamos xusto en ese momento de traballo, momento de novos traballos, momento de reunións técnicas, pero con ese fin, sempre con ese fin, conseguir que as piscinas de Campolongo sexan outra vez ese gran centro deportivo para toda a cidadanía de Pontevedra. E iso que lle podo decir en este momento, que están traballando. E iso non o dubiden nunca. Están traballando. Desde logo, os ritmos nos gustaría a veces que fosen máis rápidos, pero desde logo nunca se deixou de man ese tema. E iso que lle teño que decir. Moitas grazas, señora Ribeiro. Hai tamén, creo que... Bueno, máis preguntas? Outra pregunta? Non sei, me da igual. Ela? No, a ver, vamos a ver. Máis preguntas. A ver, levanta a mano. Dous. Como xa estaba el, deixámoslo el. Señora Val, veña. A Val. Aquí non teño a señora Val, teño a señora Beigón. Pero xa despois. Señora Val, ten a palabra. Como iba a cerrar tan rápido, le dimos todos a la vez, a la piedra palabra. Quería hacer una pregunta al concejal Raimundo, que fue el que respondió en el último pleno. Si sigue evolucionando favorablemente el pacto que ustedes alcanzaron para incorporar la renta social este año, 400.000 euros para los vecinos de Pontevedra. Si sigue evolucionando favorablemente, nada más. Señor González Carballo. Atentamente, agardo que a modificación de crédito que corresponde coa renta social e con outras cuestións veña ao próximo pleno. Por tanto, non só evoluciona, sino que está a piques de vir a este pleno. Señor González Carballo, señora Teso, ten a palabra. Señor alcalde. A miña pregunta vai dirixida ao Concelleiro do Rural e ao Concelleiro de Mobilidade. Hai uns días arranxaron as rúas Travesía da Roibal e Rúa da Aldeia Nova e deixaron varias vivendas da Travesía da Roibal sin servizos. Este tramo da Travesía da Roibal afecta ao menos a 5 vivendas e as fochancas existentes non permiten o paso dos automóveis, xa que como o camiño estreito produce que estes automóveis se danen. Actualmente, o servizo de taxi que antes pasaba, ou o de butano, negase a entrar na rúa por mor das fochancas e as posibles ralladuras que se producen. Polo tanto, os veciños solicitan que se arranxe a rúa e que o concelleiro teña ben recibilos. Ao parecer, hai xa 5 solicitudes para que se reciba estes veciños. A pregunta é a seguinte: cando teñen vostedes pensado cumprir co que lles solicitan os veciños e cal é a razón de que se arranxen as rúas colindantes e este anaco de 100 metros quede illado? Moitas grazas. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Sí, non sei moi ben se se refire vostede a Roibal ou a Aldea Nova, pero nesa zona do Concello de Pontevedra o que nos queda por facer é unha das cousas que nos queda por facer é un camiño que está parte desa obra que se fixo a final de ano, que está previsto rematar, en canto se nos dea permiso por parte da parte privada para retirar os postes que agora mesmo están no medio. Supoño que se refire vostede a iso. Ese permiso está pedido, en canto teñamos contestación, acometeremos a obra. Xa se explicou ali aos veciños. Moitas grazas. Acabadas as preguntas, pasamos aos rogos. Rogo, algún rogo? Señor Rei, ten a palabra.
Señora Rey. Sí, gracias. Yo tengo varios. Primero es una petición de los vecinos de la calle Javier Puig para que se habilite un aparcamiento de motocicletas en esa calle. Por otro lado, también sabemos que hay diversas peticiones para que se instalen papeleras en distintas zonas, como son en la Parda, por ejemplo, en el puente de la Barca. La última vez que se hizo una dotación de papeleras fue en julio del 2013 y por eso traemos este ruego para que se cubran las necesidades y se atiendan estas demandas. Y a mayores, en la calle Mariscal Pardo de Cela se encuentra instalado un vallado de seguridad para la realización de la construcción de un edificio y cuya licencia se concedió en el año 2008 a la entidad mercantil Promolar. Sin embargo, nos encontramos que a día de hoy esas obras no se han llevado a cabo y las vallas que se instalaron por motivos de seguridad siguen allí, ocupando la acera e impidiendo que el tránsito de los peatones por esa calle sea el adecuado. Somos conocedores de que en el año 2013 se procedió a la declaración de caducidad de la licencia que se concedió en su momento. Por tanto, entendemos que se debería de proceder a la retirada o retranqueamiento de la valla y facilitar así el tránsito a los viandantes. En esa misma zona, además, nos encontramos con unas escaleras que dan acceso a la calle Eduardo Pondal, las cuales se encuentran en condiciones deficientes de seguridad y limpieza y cuya valla no cumple con las medidas de seguridad necesarias. Y por todo ello también hacemos este ruego para que se lleve a cabo un estudio de la zona, a reconsiderar la situación de la misma y a decentarla para que se garantice la seguridad y el correcto tránsito de los ciudadanos. Señora Rey, tomamos nota de todas as peticións, outra cosa que sean executables algúnas, pero vamos. Ten a palabra a señora Beigón. Gracias de nuevo, señor alcalde. Son dos ruegos. El primero, señor alcalde, nos consta que la agrupación de comunidades de propietarios de la calle Lepanto y centros comerciales, cita en la calle Lepanto, le han hecho llegar un escrito en el que les ponen: 1. Que la vía pública mencionada carece de aceras con dimensiones adecuadas para la circulación de personas con movilidad reducida, así como para los coches de bebés. Además del alumbrado y el pavimento, que este no es el más adecuado para la seguridad de los viandantes y vehículos. 2. Que no se ha realizado ningún tipo de mejora desde hace más de 20 años, como se han hecho en otras calles colindantes, siendo de igual o menor carga impositiva. Les recuerdan que ya se lo han comunicado verbalmente por parte de algunos vecinos, que la última actualización del cambio de luminaria ha dejado menor aportación lumínica, lo cual crea un riesgo para la seguridad, por lo que le solicitan que se dé acuerdo o que se acuerde dar a trámite el trámite oportuno al citado escrito y que una vez otorgado se proceda a dar solución a las anomalías que presenta dicha calle con el fin de asegurar la movilidad de viandantes así como de vehículos que utilizan dicha calle. El segundo, en el pleno del mes pasado le hice un ruego que hacía referencia a un ruego del mes anterior, que estaba respaldado por escritos de varias comunidades de vecinos de la calle Castelao, concretamente de los portales 1, 3, 5 y 6, en el que reclamaban exactamente que por favor les diese la orden oportuna para reponer los contenedores de basura que se habían retirado en la citada calle, ya que por su falta provoca que los vecinos de la zona tengan que ir buscando por las calles colindantes un contenedor que no esté lleno para depositar sus bolsas. Dado que a día de hoy no se han repuesto, el ruego que le hago hoy es para que por favor se atienda al ruego del mes pasado. Gracias. Señora Beigón. Señor Rey, ten a palabra. En un minuto, o Salón do Libro fai nesta edición 18 anos, que son a súa maioría de idade, e gañou por dereito propio un lugar no calendario de citas culturais de Galicia, cousa da que nos congratulamos todos. O que queremos rogarlle ao Goberno do Concello é que, tras este salón pechar as súas portas, presente o balance de visitas e, ademais, as contas que o fixeron posible, algo agora moi difícil de seguir a causa da dispersión de conceptos e procedencias. Hai gastos que se asumen desde o orzamento propio do Pazo da Cultura, mas tamén hai partidas imputadas ao orzamento xeral do Concello en distintos capítulos. Máis difícil de seguir aínda é o gasto en publicidade e promoción. Somos conscientes da importancia de divulgar actividades, pero iso ten que levarse baixo control e o seu peso económico ten que subordinarse ao do propio evento promocionado. Ou dito con outras palabras, non pode ser máis caro o colar ca o can. Xa que logo rogamos que este ano se presenten as cifras o seu remate, sumando todos os conceptos,
e que o ano que ven se agrupen nun orzamento inicial que nos permita saber os recursos destinados ao salón. Non se pode retrucar con que sempre xorden imprevistos. 18 edicións deberán valer para poder prever, grosso modo, cales son os gastos e os ingresos e para que nós e o resto dos pontevedreses poidamos coñecelos con antelación. Moitas gracias. Grazas. En todo caso, decirlle ao señor Rei que o Salón do Libro se vai facer igual. Custe o que custe. Custe o que custe. Nada máis que eso. Era para garantizarlle de que se vai facer igual o Salón do Libro porque, efectivamente, é algo do que nos enorgullecemos. Vale. Algúnha outra pregunta? Nin rogo, pois entón, se non hai nada máis, moitas grazas e bo día a todos e a todas. Se vale 100.000, pois vai ser igual. Se vale 200,